Faltan 2 ou 3 minutos, pero se lles parece ben, estamos todos, podemos empezar o pleno xa, non? Non ten ningún sentido esperar. Estamos todos. Bueno, pois moi bo día, unha vez xa celebrada a sesión do Ourense. Vamos a iniciar o desenvolvemento do pleno correspondente ao mes de maio, o pleno ordinario desta Diputación. E para elo vamos a abordar o orden do día conforme está establecido. Así que empezamos no primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior correspondente á ordinaria do 25 de abril, que todos ustedes lles foi remitida. Como sempre, se non hai ninguna alegación, dámola por aprobada. Non hai ninguna. Queda aprobada a acta da sesión anterior correspondente ao 25 de abril. Na segundo punto do orden do día, proponse a adhesión da Diputación Provincial de Ourense á rede de entidades locais e gandeiro-cárnica. Para a súa defensa ou para a súa proposición ten a palabra Xosé Manuel Pérez Blecua. Xosé Miguel, joder, me cambiaron aquí. Bueno, o noso compañeiro Chemi. Bueno, bons días a todos e a todas e a xente que nos sigue a través do streaming. A Xunta de Goberno da FEMP aprobou a creación da rede de entidades locais ganadero-cárnicas e todos os concellos recibiche desde a FEGAMP a información para adherir tanto os vosos concellos como se queren adherir ás deputacións. Por ser moi rápido, o mes que ven convocarase a Asamblea Constituinte, vai ser en Segovia, onde se establecerán as liñas de traballo, as prioridades estratégicas da rede. Entonces, nos propoñemos que esta Diputación entre para formar parte desta rede, porque temos que seguir tecendo redes. Das entidades xa adheridas, de momento en Galicia só están 2. Cando mandou o correo FEGAMP, xa a día de hoxe xa adheriron algún concello máis. Na Coruña, Aranga e o meu concello de San Xoán de Río. Nos o que fixemos e o que vai facer a Diputación de Ourense se hoxe sale adiante entrar nesta rede, unha vez adherido, dende a FEM, dende esta rede, se nos envía unha enquisa na que nos en San Xoán de Río, como o que máis temos son gandeiros cárnicos de vacas, pois ya pasamos aos gandeiros. Neste caso, unha vez que se aprobe isto, se falará con todas as entidades que teñen representación na provincia de Ourense para este tema e se lles contesta con cuáles son as nosas inquedanzas e para que debe servir esta rede. Entón, nada, simplemente vamos a votar isto e xa vos manteremos a todos informados e se alguén ten especial interese en ver os puntos que se van a facer, pois ou pode despois falar comigo ou pode no seu respectivo concello sumarse a esta rede que, repito, enviou a FEGAMP a todos os concellos e traballar xuntos para seguir tecendo redes, neste caso no sector ganadero-cárnico, que non é só bovino, sino que incluye todos os sectores, o porcino, a apícola, o ovino e cualquera que teñamos aquí na provincia de Ourense. Pois moitas gracias. Vamos ao turno de intervención dos grupos. Primeiro de BNG. Bueno, moi bo día. A ver, ao respecto desto temos algunhas dúbidas que non sei se serán solventables hoxe ou o mellor para máis adiante, non? Esta rede de entidades por a configuración delas mesmas, a ver, suscítanos, xa digo, algunhas dúbidas porque, a ver, o modelo das entidades que forman parte desta asociación, deste foro, non se corresponden co modelo de explotacións gandeiras que hai no seu concello, por exemplo. Entón, gustaríanos saber un pouco máis a que modelo vai corresponder, porque é certo que na provincia de Ourense
conviven os dous modelos, non? Convive un modelo de explotacións, por decirlo así, máis intensivas, que se corresponden cos cebadoiros, pero o que ocupa territorio, o que debería ser unha aposta importante, non digo que o outro non o sexa, non? Sobre todo nas zonas de montaña, é un modelo de gandeiría de carne máis extensiva, tanto no ovino como no vacún. No resto, en porcino ou avícola, xa o modelo de explotación é o que é, non? E non sabemos, en realidade, tendo en conta que para nós, para o noso territorio, esa parte fundamental, esa parte que defenda o noso modelo, un modelo propio que temos neste país, que contido, que posibilidades ten dentro deste foro, non? Non sei se en realidade, tendo en conta que hai eses dous modelos, si houbo algunha interlocución coa empresa máis importante, que aparte, estou falando de Coren, que aparte de ter a parte produtora tamén ten os matadoiro, que tamén é outro factor moi importante na cadea, non? Non sei se houve algunha interlocución, se se comentou ao respecto de se interesa entrar ou non en este foro. Tampouco sei se se falou con, bueno, ca entidade que agrupa a produción de carne máis extensiva, que podemos homologala con ternera gallega. Non sei se houve algunha interlocución con eles para saber que opinan deste modelo, non? Nin tan xiquera con asociacións do sector, como a VICA, ou a propia GACA, Asociación de Cooperativas Agrarias. Quero dicir que tomar a decisión sin telo falado previamente co sector, bueno, pois non sei se é o mellor o máis correcto. Non creo tamén que haxa tantas presas como para ter que facelo de inmediato. Se iso xa se valorou, se falou por parte do sector, pois non hai ningún inconveniente. Bueno, pois nós non llo veríamos, por lo tanto, gustaríanos saber se houve algún tipo de contacto con estas entidades. Despois, de deputacións, por o que eu vexo, está única e exclusivamente a Deputación de Ávila, que é quen preside, non? Esta entidade, non hai máis deputacións. Estou lanzando máis que nada preguntas para saber, en realidade, para que pode servir este foro, non? Porque, en realidade, de momento, o que hai con este documento que está publicado e que sirve de constitución, bueno, é unha declaración de intencións máis que outra cousa, non? Bueno, a partir de aí, nos pensamos que o sector da carne, sobre todo, a parte que fai máis territorio e máis cohesión social, que son as explotacións gandeiras en extensivo, que é o noso modelo, efectivamente merece unha defensa a ultranza por parte deste organismo. Hai que ter en conta que está nunha seria transformación moi importante. Na provincia de Ourense desapareceron un 40% nos últimos 10 anos de explotacións de gandeiras, pero, curiosamente, non descenderon o número de cabezas. Iso que quere dicir que o número de explotacións baixaron, aumentaron as cabezas, por lo tanto, as explotacións cada vez son máis grandes. Pero enfrentanse a retos no mercado que eu non sei se se van ter en conta tamén en este foro, como pode ser o recente acordo de Mercosur, que está pendiente de ratificación pola Unión Europea e que supón a importación de toneladas e toneladas de carne do continente americano, non? Entón, bueno, temos as nosas dúbidas, e salvo que se nos aclaren, o que diremos en todo caso que polo momento a nosa posición será absternos. Moi ben, moitas gracias. PSOE. Bos días a todas e a todos. Eu, aínda que coincido bastante cas dúbidas que ten o compañeiro do BNG, adianto que nós sí que imos a votar a favor da adhesión á rede de entidades locais gandeiro-cárnicas que promove a Federación Española de Municipios e Provincias, xa que consideramos que o sector cárnico é un sector fundamental para a nosa provincia por a súa contribución ao mundo rural, o mantemento do tecido económico, a fixación de población e a cohesión territorial, así como o mantemento e o cuidado dos nosos montes, sobre todo, aí tamén destaco o compañeiro nas producións extensivas, que creo que son as que requiren un apoio maior por a labor ambiental que realizan e, sobre todo, tamén por a labor antiincendios que realizan no noso territorio. Concordamos que a filosofía e cos obxectivos desta nova rede de difusión, de intercambio de información, de promoción do sector e de colaboración entre organismos públicos e privados. Eso sí, nos gustaría que esta iniciativa involucre tamén as empresas e as cooperativas da nosa provincia para que teña unha repercusión real e non quede só en papel mollado. Non son poucas as iniciativas de este tipo que se levan promovendo en tempos pasados e que non acadaron o impulso para o sector que se presentía por esa falta de implicación e de concreción de propostas. Sí que é certo que son propostas que están todavía moi no aire, eu espero tamén que se concreten.
e confiamos en que este non sexa o caso dos fracasos anteriores. Dende logo aplaudimos calquera iniciativa que pretende impulsar un sector estratégico para o desarrollo socioeconómico da nosa provincia. Moitas gracias e esperemos contar con máis información e, sobre todo, con unha colaboración directa cas entidades do sector, tanto con empresas como con cooperativas. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de intervención. Pois, Puca, acabas de decir todos os motivos para estar nesta rede, que é traballar todos xuntos e tecer redes para todo este tipo de inquedanzas. Obviamente, o gando polo que debemos apostar nos cárnico na nosa provincia é o extensivo, porque tamén o que prevé os incendios e o que xera a paisaxe que temos. Polo tanto, cuantas máis entidades haxa da provincia de Ourense, máis forza teremos a hora da constitución desta rede. Por outro lado, non se pode poñer o carro diante das vacas, polo tanto, para que vamos a falar con todas as organizacións se hoxe aquí ainda non está aprobado isto. No momento en que se aprobe, pois se falará con todas as organizacións para, no momento en que se cree esta rede, ver as demandas que ten a provincia. Polo tanto, primeiro, voten a favor, e unha vez votado a favor, chamo a vostede, chamo tamén as de Democracia Ourensana, chamo a Marina e nos poñemos de acordo en quen falar, de que falar e para que facelo. Eu xa o fixe no meu concello porque xa o aprobei. Falabas de deputacións que só había unha, isto foi no momento mandalo a FEGAMP, eu creo que xa fai mes e medio, 2 meses. Xa hai 3 ou 4 diputacións que eu sei que xa entraron e o tema é que se quere poñer en marcha o mes que ven. E isto como todo, depende. Ainda non está creada a rede e unha vez que se crea a rede veremos se interesa ou non interesa estar. Este simplemente é un apoio para que a Diputación de Ourense forme parte desta rede e poda opinar para que vai traballar esta rede. Se obviamente vamos a Diputación de Ourense e 15 ou 20 concellos da provincia, pois teremos máis peso na rede, e se fan o mismo 3 diputacións de Castela e León e 50 concellos ou o mesmo de Andalucía, pois terá máis peso as súas demandas. Por eso vos pido que votedes a favor e unha vez que se diga que queremos participar na rede, poñamos a traballar. Pero, repito, non se pode poñer o carro diante das vacas. Entonces, todas as inquedanzas túas son para trasladar nesta rede. Estou totalmente de acordo en todas as túas palabras. Pero, repito o mismo. Primeiro, temos que decir se queremos estar ou non e unha vez que queremos estar, empezar a traballar nelo. Moi ben. Segundo turno de Onada, Benega. Claro, pero é que, a ver, aí sí que temos unha diferencia de concepto, como decía Manquiña, non? Diante do carro poden ir bois ou vacas, outras cosas. Entón, a nosa perspectiva é, antes de meternos nun sitio, a ver se merece a pena ou non. Entón, nós, como posición política, de organización política, podemos pensar que sí, pero sería conveniente coñecer a opinión das entidades do sector. Por un lado, a parte produtora, coa dualidade de extensivo e máis intensivo, e mesmo tamén da outra parte, que é o tema dos matadoiros. Unha vez coñecida a súa opinión ao respecto disto, porque imaginémonos agora que digan, no, a nós, como modelo de Galicia, non nos interesa formar parte. Entón, que facemos? Acordamos salir e despois vimos o mes que ven e acordamos marcharnos, porque o sector nos dice que non. Por iso pensamos que sería lóxico antes telo falado co sector, antes de tomar unha decisión, e en función do que o sector opine, tomar a decisión en base ao que opina a nosa xente, e non ao revés. Por tanto, o de poñer o carro antes dos bois, ao mellor é que é o que estamos facendo hoxe, non? E pois, por outro lado, tampouco se nos aclara. Imagino que esa non sería o problema, non? Canto vai ser o custe de todo isto, non? Cal vai ser a cantidade económica que ten que aportar a Diputación? Non sei se vamos ter que aportar unha cantidade económica ou non. Imaginamos que sí. En todas as cousas que se participan, foros, sempre habrá que aportar algo, non? Tampouco se nos aclara canto é. Por lo tanto, a nosa posición é nós non imos impedir, non imos votar en contra, pero, evidentemente, sin ter claro o que opina o sector con anterioridade, preferimos agardar a saber o que opina o sector e despois, en todo caso, valorarémolo. Moitas gracias. PSOE, Marina. Nada, eu, en todo caso, como parte do sector, que son, neste caso, parte do sector implicado,
sí que vou a dar un voto de confianza, sí que vamos a dar un voto de confianza, porque considero que calquer iniciativa deste tipo que vaya a fomentar o sector e que vaya a intentar darlle máis promoción, é interesante polo menos intentalo. Sí que é certo que volvo a recalcar o mesmo, que houve moitas iniciativas pasadas no mesmo sentido que ao final non chegaron a bo porto, precisamente porque non houve esa implicación do sector. Entón, creo que é importante que demos un voto de confianza e que intentemos que esta vez sí se implica todo o sector, porque nos estaba dicindo antes o compañeiro do PP, creo que esa é a vosa intención, non? Que vades a intentar implicar a todo o sector, que vades a falar cas cooperativas, e tamén me parece moi importante precisamente eso, que se trate de impulsar, sobre todo, o sector cárnico desta provincia, que é o mayoritario, que somos a xente que producen extensivo e que realmente fai ese cuidado medioambiental que tanta falta nos fai nos nosos montes. Entón, creo que un voto de confianza, de decir, temos que facer algo, non sabemos exactamente por onde hai que empezar, pero sí que creo que temos que intentar facer algo, porque que sí que non nos vale de nada o non ter ningún tipo de iniciativas ou non facer ninguna iniciativa que fomente un sector que está bastante paralizado e que está perdendo, de feito, moitas ganaderías. Falábamos de casi un 40% das ganaderías que non están tendo relevo xeneracional na nosa provincia, co cual algo temos que facer, algunha salida temos que buscar. E sexa desde aquí, sexa esta iniciativa correcta ou sexa outra, creo que non nos podemos pôr en contra de intentar fomentar este sector. Entón, por aí nos vamos a dar un voto de confianza e vamos a votar a favor. Bueno, pois moitas gracias. Al turno de peche, unha cousa? Sí, simplemente darlle as gracias a Marina por este apoio e as cuotas se definirán no vindeiro mes. A primeira proposta que mandaron por escrito era unha cuota simbólica para concellos de menos de 2.500 habitantes de 100 euros ao ano. O sea, non é... Eu creo que con esas cifras entendo que non vai ser unha chiringuitada e o asunto é estar ali. E unha vez que ali se definan, hai estatutos e hai ademais, pois veremos se interesa estar ou non. Isto é, quen queira estar ou non. E, finalmente, antes da votación, alégrome de non pensar como a vostede, señor Puga. Empecemos xa. Bueno, vamos a centrarnos no que estamos. O que debatimos aquí, efectivamente, no turno de peche, o que debatimos aquí é, bueno, unha posibilidade, unha iniciativa, efectivamente, que entendemos que é boa, entendemos que, como decía Marina, pues, debería ser efectiva e intentaremos, porque iso, que non sea un órgano máis que quede sin ningún tipo de funcionamento e loitemos con todas as armas. Efectivamente, tampouco parece que a cuota sea algo prohibitivo ou que sea unha mala inversión, e vamos a aproveitar todas as posibilidades para que unha provincia como a nosa, que ten no sector cárnico, o sea, no sector gandeiro e concretamente no de carne, un sector importante, estratégico, a ver se con esta iniciativa se mellora un poquinho. Creo que tampouco riscos e esperemos que se sean oportunidades. Bueno, pues vamos a votar. A favor? Vale. Abstención do bloque. Moi ben, moitas gracias, queda aprobado. Vamos co seguinte punto do orden do día. Bueno, aquí hai 3 puntos que vamos a tratar, xa fixemos en comisión, vamos a tratar conxuntamente, que é a aprobación das ordenanzas, a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da Escola de Artes e Oficios no punto 3, no punto 4 da Escola de Danza da Diputación e no punto 5 da Escola Provincial de Gaitas da Diputación Provincial. Bueno, debate conxunto porque teñen todas a mesma naturaleza e votación por separada, ainda que creo que serán todas similares. Así, para defensa desta iniciativa ten a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Pois, como ben decía o presidente, xa tratamos na comisión, trátase de traer aquí a este
pleno pois a modificación das ordenanzas das 3 escolas, a de artes, a de danza e a de gaitas, e simplemente coa modificación que xa comentamos na comisión que se vai a proceder á modificación da ordenanza en sí para proceder ao réxime de autoliquidación para que cada usuario pois poda facelo por si mesmo. Xa se deu formación, obviamente, aos traballadores das escolas para que poidan axudar e se hai algunha cuestión que respostar aos propios usuarios, e tamén dende a propia Deputación o Servicio de Tesourería non terá ningún problema en axudar se hai alguén que non sabe facelo, pero creemos que, bueno, pois unha forma máis áxil e de tratando de eliminar o diñeiro físico e todo bueno, pois creemos que é unha forma máis o día no que estamos hoxe, por suposto, prestando toda a axuda a quen teña dúbidas para facelo. Así que, bueno, o que tratamos na comisión e non hai moito máis que decir. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención dos grupos. Deo, no. Benega. Bueno, non, nada especial, porque efectivamente o que interpretamos nós tamén é que isto que pretende axilizar bueno, os procedementos todos. Só teño unha dúbida. Nunha comisión hai como 3 meses eu fixera un comentario que nos chegara por parte de algúns alumnos da Escola de Artes e Oficios ao respecto de que tiñan que facer o pago e despois traer o xustificante do ingreso. Eu entendo que con isto tamén se queda solventado o tema, por tanto, esa parte xa nos queda correxida. Sí, vale, bueno, pois o noso voto será favorable. Moitas gracias. Soy. Vale, Susana. Gracias, presidente. Bos días a todos e todos. O noso grupo tamén vai a votar a favor, non pode ser de outra forma, xa que o único que se cambia é a forma de pago e trátase de axilizar e ser máis eficientes nestes servicios. Moitas gracias a todos. Moi ben. Segundo turno non hai turno. Alguén? Sí. Espera un momento que vou estar o tempo. Muchas gracias y buenos días. Solo por una duda. Yo siempre... Hay una cosa que se llaman comisiones informativas. No sé, me imagino que los que no trabajan en la Diputación no saben lo que son, pero son comisiones en donde se tratan todos estos temas. Por eso a mí me fascina, y lo digo totalmente en serio, me fascina la capacidad de volver aquí y muchas veces decir lo que ya se ha dicho o los acuerdos que ya se han quedado. Yo creo que sería mucho más rápido los plenos y mucho más activos si todas estas cosas más o menos técnicas ya se hubieran decidido en las comisiones informativas. Gracias. Moi ben. Atendida a sugerencia de organización e desenvolvemento dos plenos. Algunha intervención máis? Non. Pois entonces vamos a votación. Bueno, votamos separadamente ou conxuntamente? Son as tres igual, non? Van votar todo o mundo igual? Ou votamos separadamente? Porque é o mismo, é a autoliquidación en todas. Eu digo por non levantar... Vale. Se votamos o mismo todos, pois venga, a ver, a todas. A favor? Vale, pois... Non hai problema, entonces non hai problema. Quedan aprobadas o punto 3, o 4 e o 5, vale? Bueno, pois pasamos ao punto 6, que tamén é outro bastante de tramitación administrativa, e é a aprobación da cesión dun treito da estrada U0301 San Clodio U211 Cenlle ou 0303, punto kilométrico 0001 103 a favor do Concello de Leiro. Para o seu plantexamento ten a palabra por nosa portavoz Patricia Torres. Bo día, gracias, presidente. Bueno, neste caso, como xa falamos nas comisións, é unha petición por parte do Concello de Leiro, do tramo urbano que corresponde co lugar de San Clodio. Entendemos que para unha actuación que van a levar a cabo eles e, por tanto, necesitan que neste caso sexa da súa titularidade. Entendo que é un tema de autonomía municipal e que, por tanto, totalmente entendible que se faga esta cesión ao Concello de Leiro como así o solicitan. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Turno de intervencións de non, BNG,
Eu non iba a intervir, pero por levar ya contrario a Rafa. Porque ademais a intervención xa saben cal vai ser, efectivamente, que estamos de acordo coa autonomía municipal. E é certo, home, que algo de debate convén sempre, fixar as posicións no pleno non está mal, e polo tanto, como nos pagan por facelo, pois tampouco é co que estamos aí, non? Sin máis, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Bueno, claramente hai unha discrepancia en tanta forma de desenvolver os plenos. Venga, o PSOE non intervén. Bueno, pois entonces creo que non hai ninguna cousa máis, non? Votamos. Venga, a favor da cesión. Venga, gracias. Vamos co seguinte punto do orden do día, que é o punto 7º. Aprobación do expediente número 5/2025 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra Marta. No, perdón, hai que ratificar a inclusión, efectivamente, que era urxencia o tema dos tractores e ratificar a inclusión, vale. En primeiro lugar, inclusión, perdón. Que sí, vale, vale. Ratificamos a inclusión no orden do día e feita por unanimidade pasamos ao debate e por lo tanto ten a palabra Marta Novoa. Gracias, presidente. Bueno, pois isto é traer a modificación do orzamento nesa parte, non, nese 1,5 millón de euros para activar non ese convenio que se fixo dende esta Deputación que se asinou coa Consellería de Medio Rural no ánimo de axudar os concellos da nosa provincia para que poidan ter medios para mellorar e as súas actuacións. Unha das actuacións principais, non, que teñen os concellos e que estamos sufrindo estes días co que medra a herba, non, co que choveu e co que quenta o sol na nosa provincia e que temos que afrontar esa limpeza, non, das nosas estradas e das nosas zonas. Entón, no ánimo de esa colaboración que fai esta Deputación, trata de dotar unha vez máis a eses concellos que estaban na lista de agarda dos tractores ou rozadoras ou trituradoras, o que cada concello solicitou. Paso a decirvos os concellos que irían nesta modificación, que son a Mancomunidade de Santa Águeda, o Concello de Carballeda de Avia, Allariz, Padrenda, Chandresa de Queixa, Vilar de Santos, Poua de Tribes, o Carballiño, Vilar de Bos, Carballeda de Valdeorras, Verín e Xunqueira de Ambía, todos eles con 100.000 euros para a axuda ou a compra directa xa da súa maquinaria. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións. Deo? No, sí. Vale. Solamente para decir que 100.000 euros van para uno de mis pueblos, Vilar de Bos. Un saludo para todos mis convecinos. Gracias. Vale. Quedan saludados. Vamos allá. Venega. Nada, estamos de acordo coa modificación. Entendemos que canto máis axilidade se poda facer para, si se pode xa que estes concellos teñan a disposición esta maquinaria este ano, pois millor, porque sabemos que ten un proceso administrativo e agora mesmo, ademais, a entrega de maquinaria tarda moito máis do desexable, porque non a teñen en estocase, sino que a van facendo a medida que van conseguindo as licitacións, pero, por suposto, vamos a votar a favor, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. PSOE, Álvaro Vila. Sí, perdón. Bo día a todos. Nos manifestamos ao respecto cando se fixo esta modificación anteriormente e o único que manifestamos agora a maiores é que, eses poucos concellos que quedan todavía sin acadar ese tractor, que siga manteñendo o programa para que, que non quede ningún concello atrás sistemáticamente no reparto de tractores, nada máis. Algúna intervención máis? Non. Bueno, pois nada, en atención ao que usted plantea, tamén o planteamos da presidencia, xa é o noso compromiso
que está aberta a lista de solicitudes, evidentemente, e ata que en principio se agote iremos incorporando o crédito necesario no marco deste convenio para que todos aqueles concellos, obviamente, que non acadaron o trator, pois lo consigan. Bueno, eu quero recordar que o convenio no que se enmarca esta acción é moito máis amplio, é un convenio de 4 millóns de euros que non solamente leva os tratores, 4 millóns de euros en onde a Xunta de Galicia pon a maior parte do diñeiro, e que incluiu pois ese programa de brigadas nas 4 mancomunidades importantes, as 4 brigadas nas mancomunidades, ese programa de dotación de maquinaria tamén para a prevención de lumes tamén, fundamentalmente nesas 4 mancomunidades que son collidas como programa piloto en Galicia, e tamén un programa de formación e un programa de cofinanciación de compra de maquinaria para a Diputación, concretamente 2 motoniveladoras que serán empregadas tamén na extinción de lumes ou na prevención da loita contra o lume e ademais para o propio servizo da Diputación, co cual, bueno, creo que é un programa bastante amplio, un programa que non ten ninguna Diputación. É un programa do que creo que podemos presumir porque supón que a Ourense reciba fondos nunha materia na que é tan necesaria. E, por suposto, o compromiso de todos é que, efectivamente, se atendan as peticións. Eu creo que están agora mesmo, con este terceiro, están 36 xa atendidas. Agora temos aberta hasta os que entran cada ano, que son 10, non? 12, 10, bueno. Os que entran, 11. Bueno, pois eso, que hasta que se agote ahora non vamos a quedar mal por 2 ou 3 ou 4 ou 5. Vale. Bueno, por dito isto, votamos, vale? Venga, a favor. Unanimidade. Vamos co punto 8, que é a aprobación do orzamento do Consorcio Provincial de Ourense para a prestación de servicio de contra incendio e salvamento e a súa integración no orzamento xeral da Diputación. Falamos da aprobación inicial. Hai que ratificar tamén, porque foi aprobado outro día, ratificar a inclusión no orden do día, a urgencia. A favor, unanimidade en incorporalo e entonces entramos no debate. Para isto ten a palabra o diputado con competencias, que é Plácido Álvarez. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Moi brevemente, dado que estes asuntos, como todos saben, xa foron suficientemente debatidos, durante casi 2 anos falamos de RPT, do convenio, de todo eso, que van íntimamente enlazados co que hoxe traemos aquí, que é os presupostos. E, ya digo, vou a ser breve porque me dá a impresión que queda moito debate todavía e bueno, alguén ten presa para ir a outros actos, aunque as presas son boas, pero as suficientes solo, non? Como se dice por aí. E, dito eso, tal e como consta na proposta da presidencia, ao estar este consorcio provincial, e digo isto por enfocar o asunto do que nos trae aquí, ao estar o consorcio provincial adscrito á Deputación Provincial de Ourense, según o artigo 25 dos seus estatutos, de conformidade co establecido no artigo 120 da Lei 40/2015 de réxime xurídico do sector público, en relación cos propios estatutos, o seu orzamento debe formar parte do orzamento da Deputación e incluirase na súa conta xeral. En consecuencia, ao integrarse o orzamento do consorcio no orzamento da Deputación, a súa tramitación e aprobación debe levarse a cabo pola propia Deputación Provincial, que é o que estamos facendo no día de hoxe e agora mesmo. Polo exposto que traemos aquí, a aprobación inicial do orzamento por un importe de 5.615.595 euros, co detalle por capítulos de ingresos e gastos que obra no seu poder e que non lles vou a detallar, e logo se publicará no Boletín Oficial da Provincia, como é preceptivo, durante 15 días hábiles. De non haber reclamacións, entenderase definitivamente aprobado, e de haber algunha reclamación terá que resolvelas este pleno no plazo dun mes. Ben, pois dito isto, permítame que faga unhas cuantas aportacións aclaratorias a todo isto. Tanto o convenio como a RPT, despois, como dixen antes, de moitísimas reunións, diría eu, cos representantes sindicais das 4 provincias e tamén das 4 deputacións, resultaron aprobados no seu conxunto.
por suposto que son documentos vivos, non o olvidemos, que admitirán no futuro os axustes e modificacións que as necesidades do servicio así o reclamen. E que debo destacar máis? Pois o meu modo de ver o seguinte. Neste presuposto abres unha partida que eu considero moi importante, que significa un salto cualitativo e tamén cuantitativo para incorporar 17 novos efectivos con carácter fixo ao Consorcio de Bombeiros nos 4 parques. A licitación de contratos que algún grupo da oposición se interesaba por o tema, pois están en trámite varios pregos de condicións tanto técnicas como administrativas e avanzaremos neles en breve. En canto ao capítulo 6 de investimentos, pode ser chocante que aparezca unha partida tan pequena de 40.000 euros no proxecto de presupostos que presentamos aquí, e isto é simplemente porque contamos cun remanente de tesorería acumulado de casi 2,5 millóns de euros e que pretendemos que se destine precisamente a eso, a investimentos para os parques. Coa salvedade, teño que dicilo aquí, se a señora Montero non lo permite, e agora que non me digan do señor Montoro, porque xa pasaron 7 anos, entonces tuveron tempo de arreglalo, que agora o volveron desarreglar. Xa resulta triste explicarlle aos nosos conveciños que non podemos gastar o que é deles. A verdade é que eu non son capaz. Se me ilustran vostedes, intentarei explicarlle por menos aos meus veciños de Muiños e outros que mo comentan. Ter cartos dos veciños e non podelos invertir, a verdade é que debe ser para arreglar os desaguisados que fan outros noutras administracións públicas. Debo destacar tamén que este orzamento que presentamos axustas ao principio de estabilidade orzamentaria, o consorcio non ten débeda de ningún tipo, e algo que considero moi importante é que se está valorando, e vai moi avanzado o tema, a adquisición dunha aplicación informática potente para a xestión integral do consorcio, coa que se pretende, entre outros asuntos, a xestión operativa, a xestión de persoal, control de entradas, cambios horas, etc., a instalación de ferramentas e equipos, estacións de vehículos, os GPS, a axenda, rexistro horario, revisións de vehículos, etc., etc., etc. Creo que é unha ferramenta moi importante que vai a poñer, pois, creo que en Pontevedra se está facendo, van un pouco máis avanzados que a nós, e espero que isto en breve este aprobado e a poñamos en marcha. Nada máis, moitas gracias por a súa atención. Moitas gracias. Deo, no. Bloque. Bernardo. Nada, en principio nosa única cuestión que tiñamos era precisamente o tema de inversións, porque víamos que o que iba eran 40.000 euros para traxes de protección, de autoprotección, e, bueno, nos extrañaba que solamente houbera esta partida. Entendemos que, bueno, e así nos lo trasladan desde os parques, que hai necesidades importantes, algún material que está obsoleto, caducado, así en algúns temas de material de intervención, e despois tamén se nos teñen queixado de que algúns dos propios traxes de intervención están ata con remendos, cual tendo fondos, como vostede decía ahora, non ten moito sentido, non? Temos que intentar, porque é unha profesión que todos sabemos o risco que conleva, que a ser posible non teñan que intervir, pero cando interveñan que teñan todos os medios precisos. Por lo tanto, a nosa postura vai a ser favorable a esta aprobación inicial dos orzamentos. Congratulámonos de que esta tensión que ten habido ao longo destes anos que se teña resolto. A verdade é que eu xa o noto nas últimas intervencións porque hai máis bombeiros, non sei se me explico. Xa antes ás veces estábamos bastante en precario e agora, as dotacións veñen completas as actuacións. E nada, agardamos que efectivamente se materialicen esas intervencións. Eu xa fai aquí uns plenos indiquei que se era posible para algúns dos parques se mirara dun vehículo específico tipo bull pequeno para facer primeiras intervencións en
en cascos históricos, como sinaladamente o de Allariz, que permita esa accesibilidade rápida, porque son características complexas, xa non só en cascos históricos, sino en moitos dos nosos povos, que non permiten que os vehículos accedan directamente hasta o punto de intervención e hai que tirar moita mangueira, e complica bastante o procedimento de actuación. E polo demais, pois nada máis, vamos a votar favorablemente. Nada máis, moitas grazas. Pois moitas gracias. PSOE, Tino. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos e a todos aqueles espectadores que nos siguen por streaming. Bueno, eu vou meter que repetir, Rafa. Decir o que dixen outro día no pleno do consorcio, teño que volver a repetilo aquí. Pero, bueno, serei breve. En todo caso, nos vamos a absternos e vou a explicar por que xa o dixen outro día no pleno do consorcio. No que é o orzamento, pois hai unha partida de 842.285 euros, traballos realizados por outras empresas e profesionales, estudos e traballos técnicos. Esta, según nos explicaron, pois é esa cantidad que se lle está abonando á anterior empresa que era a que gestionaba todo o servicio, e nós xa en anteriores ocasións xa plantexáramos esa necesidade de licitación deste contrato. É un contrato moi grande, con unha cantidade de diñeiro moi grande que se lle está adxudicando a esa empresa sin ningún tipo de licitación. Por lo tanto, se nos explicou, e é certo, entendémolo, que é complexo, porque hai moitas cousas que hai que, a nivel técnico sobre todo, hai que redactar uns pregos bastante complicados, pero aquí a casa ten profesionales sumamente cualificados para perfectamente redactar eses pregos. E logo nos alegramos de que estén eses 17 novos efectivos que esperamos e imaginamos que dentro deste ano xa poidan salir e sacar esas plazas para que poidan ser cubertas. E xa que o señor Plácido mencionou a RPT, pois eu tamén é un tema que na RPT recurrente que sempre plantexei nos diferentes plenos do consorcio, que o da ausencia dese director técnico. Xa se me explicou que na casa probablemente que se vai a cubrir con algún técnico daqui da casa, pero eu tamén pediría que a máxima celeridade para que o consorcio dispoña dese director técnico, porque eu penso que é un cargo importante e é fundamental que, aparte de todo o que son xerencia, administrativos e logo os propias direccións de cada un dos parques, que haxa un coordinador xeral ou que haxa unha persona técnica que poida de algún xeito coordinar todos esos servicios. E xa para rematar, con respecto ao remanente de tesorería, nos laiamos todos, evidentemente, todos nos laiamos, pero eu creo que tamén procede que o Partido Popular leve ao Parlamento unha iniciativa e que ali se discuta. E a partir de aí veremos as posicións de cada un dos distintos grupos con respecto a esa posibilidade de poder gastar ou non gastar o remanente. Todos o queremos gastar, Gracias. Moitas gracias. Segundo turno. Sí, gracias, presidente. Bueno, antes non dixen que o presuposto aprobouse tamén inicialmente despois de pasar por a mesa de negociación no pleno do consorcio. Agora avanzou o señor Aurentino e é bon destacalo así. E por o que dicía o señor Varela, creo que o do vehículo ese o que fai referencia é unha necesidade imperiosa, digámoslo así, porque o das emergencias só sabemos valoralas cando pasa algo. E eu espero que o señor presidente, que a nosa axuda, que para eso estamos no seu equipo de goberno, fagas as xestións oportunas diante da Xunta de Galicia para contar con ese medio importante e reclamado por moita xente, sobre todo por os profesionales que nos atenden nas emergencias. E don Aurentino, creo que xa llo explicaron, aunque eu non puden estar, creo que llo explicaron na mesa de negociación e no pleno do consorcio, o tema deses 800 e pico mil euros que a verdade é que sorprenden así vistos, sin máis explicación, pero tuveron unha explicación, valga a redundancia, no seu momento cando se
se pasou dunha xestión, falando en términos sinxelos, dunha xestión privada a unha xestión pública, dado que non contábamos nesta casa cos medios necesarios para afrontar o desenvolvemento do servizo. Estamos intentando que iso se minore no medida posible, e unha das cousas que xa adiantei eu, que é esa ferramenta informática que nos permita facer cousas, que ya avanzo un pouco que falaba do director técnico, de que o jefe de sección de emerxencias desta casa, pois unha vez aprobada a modificación da RPT que está liderando a miña compañeira Marta Novoa, se lle poñan esas funcións que son necesarias para coordinar todo este servicio, e pouco a pouco supoño que a Diputación irá, e o propio consorcio cos seus medios, irá asumindo funcións que neste momento lle estamos pagando a esa empresa, e que progresivamente, non de golpe, pero progresivamente que vayamos reducindo esa aportación a esa empresa. En canto aos 17 efectivos fixos, era unha reivindicación importante dos sindicatos, e tamén nos o entendíamos así, para evitar cantidade de horas extras que non podemos autorizar máis das que se poden autorizar, digan o que digan, porque a Inspección de Traballo non lo impide, e a propia normativa vixente non se pode andar escondendo trampiñas que non van a ningún lado. Que poidan estar operativos no que queda de ano, eso xa o teño máis en duda, porque saben que os procedementos estos son complexos, e logo de aprobar as bases, publicar as convocatorias, exámenes, e logo hai que facer os cursos correspondentes na EGAP, e, bueno, ojalá seamos capaces de facelo no presente ano. En todo caso, no presuposto, teño entendido, se non me equivoco, que non poden estar os últimos días, pero que van previsto o coste salarial dos 2 últimos meses do ano, non? Se é así, pois está previsto; se non fora así, pois que empecen o 1 de xaneiro, que non estaría mal. E con respecto ao director técnico xa lle avancei o que pensamos, e o do remanente de tesorería estou totalmente de acordo con vostedes. Non sei, collámonos do brazo, que sabe que é unha frase miña, collámonos do brazo e fagamos a forza correspondiente, porque, bromas aparte, que non poidamos gastar o que é dos nosos veciños, vostede que é responsable dun goberno municipal nun concello como a min, é malo de explicar, é moi malo de explicar, porque non pedimos ir a préstamos nin gastar o que non temos, pedimos invertir, que non é o mesmo que gastar, matizando a palabra, o diñeiro que é dos nosos conveciños e conveciñas. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno. De o non, bloque non, PSOE. Tino, algunha cousa? Non, nada. Bueno, pois eu simplemente quería tamén aquí facer unha pequena reflexión sobre este presuposto, sobre todo sobre o tema das emerxencias e do que se fai dende a Diputación. Efectivamente, primeiro, algo desto conocemos, e aquí estamos falando de efectivamente, eu, como di Bernardo, tamén me alegro que tiñamos paz social despois dunhos anos complicados, non? Que eu, en parte, bueno, non me tocou vivir nesa etapa non me tocou vivir, pero máis que ao final como presidente da Diputación, non? Pero na etapa de director xa non me tocou esa etapa. Eu recordo que efectivamente que hai un gran cambio, que foi o cambio de xestión indirecta a xestión directa, que non debía ser menos valorado, porque foi moi complexo, non? Evidentemente foi moi complexo. Despois, creo que administrativamente chegamos aos dous puntos de acordo máis importantes, que son, por unha parte, o convenio e a RPT. Hai moitas institucións que todavía non teñen RPTs ou non teñen RPTs adaptadas, como é o caso agora dos bombeiros, que chegaron pois eso, a ter un convenio agora mesmo e ao mesmo tempo a unha RPT adaptada realmente ás funcións e adaptada ás retribucións que deben percibir.
Creo que tampouco é un mal acordo ni moitísimo menos aumentar o número de efectivos en 17. Creo que tampouco está mal o que se cree unha bolsa de interinos que por fin vamos a ter aquí moi amplísima. Hai, se non recordo máis, 200 e pico peticións para participar na bolsa, o cual acredita evidentemente o interés que ten a xente en participar nesa bolsa, non? E por tanto faremos a máis amplia posible para que nunca teñamos ningún problema a hora de chamar. E por suposto, efectivamente, quedou aclarado por parte do compañeiro Plácido que o tema das inversións pois lo vamos a abordar ca maior amplitude posible, porque non ten ningún sentido que teñamos diñeiro, non teñamos deuda cero e non acometamos inversións absolutamente necesarias nun servicio esencial como é o servicio de emerxencias. Pero eu quería ir un poquinho máis alá e decir que non solamente bombeiros, tamén son GES, e decir que esta Diputación é a única que ten completada, ca apoio da mesma, é a única que ten completada o mapa de GES da súa provincia. Temos 11 GES, se non recordo mal, cando hai provincias que teñen 4 GES. Temos o GES, somos a que máis diñeiro aportamos á financiación dos GES, e este ano, aínda coa aprobación de todos, fixemos esa aprobación de eses 40.000 euros para gastos de funcionamento que son moi necesarios para actualizar o convenio. Pero tamén, remato, que tamén apostamos por protección civil. Somos a provincia, tamén en porcentaxe, que maior número de agrupacións de protección civil ten. Digo un porcentaxe porque temos 72, 73 agrupacións de protección civil de 92 concellos, eso é algo inédito absolutamente, e dende aquí, pois non solamente colaboramos, abrimos tamén unha línea de subvencións para gastos correntes, que é certo que non é moi importante, pero que as agrupacións lle veñen moi ben, darlle 2, 3.000 euros ou 4 para gasto corrente a unha agrupación, efectivamente, pois tamén é importante, e tamén se abriu esa línea que continuamos. E por último tamén colaboramos efectivamente ca súa visibilización cando ca xornada esta a que todos os anos nos invitan e todos os anos vemos que hai unha participación masiva. Eu creo que podemos presumir efectivamente que non hai provincia en España, así abertamente, con toda tal, non hai provincia en España que teña o grado de implantación que ten Ourense en materia de protección civil, e desde logo que celebre un encontro onde hai máis de 500 persoas participando. E creo que con todo este complemento, é dicir, arreglando o tema dos bombeiros, mirando o tema dos XES, apoiándoos e dando este apoio á protección civil, creo que facemos unha provincia segura. Outra cousa é que sempre podamos mellorar, e neso estamos. E neso é compromiso de todos. Pero creo que tamén, cando se fan as cousas, é xusto reconocela e valorala, porque se fan, deixanse aí e logo un olvídase. Non é así. Creo que se leva feito un traballo riguroso. E xa digo, eu que vivín do outro lado, vivín desde a Xunta como director xeral, sempre encontrei na Diputación evidentemente a primeira a colaboración para calquera tipo de convenios, e agora, efectivamente, que me toca vivir deste outro lado, pois seguimos na mesma línea como non pode ser outro xeito. Bueno, pois dito isto, vamos á votación. Votamos a favor? Sí. Espera, vos abstención, non? Vale, entonces votan a favor todos os 3 grupos menos o PSOE, que se abstén, vale? Venga, queda aprobado o punto. Bueno, hasta aquí a parte ordinaria, e agora vamos ca parte xa de debate político. Empezamos por a debate das mocións, e neste caso vamos ca primeira das mocións previstas para o día de hoxe, que era unha iniciativa do Grupo Popular que se fixo conxunta, que se vai a facer conxunta, e vamos a iniciar o seu debate. Neste caso, sí, efectivamente, concedendo ya a palabra a José María Lago por parte do Partido Popular. Bos días a todos. O pasado 12 de maio deronos unha grandísima noticia para as comarcas do Oriente Orensán, para o norte de Portugal e para o sur da provincia de Lugo. O Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible anunciou que melloraría os tempos de viaxe e aumentaría o número de prazas. Grandísima noticia, pero non para nós. Dispoñibles no corredor ferroviario de alta velocidade Galicia-Madrid para viaxar a partir do día 9 de xuño, data na que Renfe poñería en marcha unha nova oferta con máis de trens da serie 106 en circulación, en sustitucións do Salvia que estaban hasta ahora, que xa tiñan uns anos e había que cambialos, é certo.
O certo é que non todas as estacións deste corredor verán melloradas os seus servicios. Pola contra, algunhas delas se ven moi perxudicadas, como é a ourensana, a Gudiña, Porto de Galicia. Vexamos, por exemplo, sentido Madrid-Chamartín, Clara Campoamor. Na actualidade hai 4 trens que recollen viaxeiros e saen da Gudiña, con destino a Madrid. Un Hablo ás 8:28, un Albia ás 13:44, un Albia ás 9:14 e un Ave ás 19:27. A partir do 9 de xuño só sairán 3 trens, un Hablo ás 12:08, un Albia ás 13:42 e un Hablo ás 17:45. Con estes cambios perderánse o primeiro servicio matinal que permitía chegar a Madrid ás 10:34 e aproveitar boa parte da mañá na capital. A partir do 9 de xuño, os viaxeiros que monten a Gudiña non chegarán a Madrid antes das 14:08, sendo imposible aproveitar a mañá para realizar calquer xestión e se quixesen regresar o mesmo día só terían posible 4 horas hábiles na capital, xa que ás 18:06 sai o último tren de volta para Gudiña, sentido a Gudiña, Porto de Galicia. Na actualidade hai 5 trens que saen de Madrid e paran na Gudiña. Son os das 6:15, 13:15, 17:08, 18:25 e as 19:17. A partir do día 9 de xuño, só sairán 3 trens de Madrid, con parada na Gudiña. Un Hablo ás 8:25, un Albia ás 13:20 e un Hablo ás 18:06. Pérdense 2 servicios. Sinalar que a estación Porto de Galicia atende a demanda, ademais dos concillos como desta localidade, dos habitantes das comarcas Monterrey, Viana, Valdeorras e a área dos distritos de Trasosmontes, Próxima Chaves e de Vilarreal. Tamén é moi utilizada por os peregrinos da Vía da Prata que chegan aquí e inician nesta localidade o Camiño de Santiago. Unha Vía da Prata, un Camiño de Santiago que esta Diputación está promocionando e se fixo esa primeira etapa este fin de semana a través do INORDE. Destacar tamén que o número de usuarios desta estación non parou de crecer desde a súa inauguración en decembro do 2021, pois xa foron 107.000 viaxeiros os que subiron ou baixaron nesta terminales. Neles, o ano pasado, foron máis de 40.000, unha media de 111 viaxeiros ao día. Os usuarios do ferrocarril desta estación séntense moi prexudicados por estes horarios e por iso polo que se demanda no seu nome unha pronta rectificación. Os monumentais investimentos realizados con cargo horario público para construir a línea de alta velocidade de Galicia deben servir con racionalidade e solidaridade para que todos os usuarios destas estacións de alta velocidade do seu percorrido vexan satisfeitas as súas necesidades de mobilidade. O Goberno e Renfe deben rectificar estas inxustas decisións que se tomaron por presións de certo alcalde de gran cidade que o que fan é desprezar os habitantes do interior de Galicia, xa que para gañar entre 10 e 20 minutos de viaxe maltratan Ourense en xeral e a estación da Gudiña en particular, debéndose repoñer paradas na Gudiña e uns horarios razonables para os usuarios. En virtude de todo isto, o Grupo Provincial do Partido Popular propón a pleno os seguintes asuntos. Do mesmo xeito, a estación da Gudiña nunca se pudo acceder aos descontos de trens de media distancia, como nas outras estacións por motivos que Renfe nunca aclarou, facendo que o coste de billetes sexa moi superior a outras estacións, causándolle aos usuarios deste servicio que viven no rural e este o seu medio de transporte público para ir ao médico ou realizar xestións na capitalidade provincial ou nacional un sobrecusto que non é xusto respecto de outros usuarios, desconto que se aplican en traxectos como Ourense a Coruña, por exemplo. Ademais, a estación da Gudiña, Porto de Galicia, presenta un gran desleixo por parte do Goberno Central e do ADIF ou non querer dotar de ascensores a devandita estación, facendo que os usuarios con discapacidade teñan que usar unha rampa de aproximadamente 100 metros de longitude. Nunha estación de máis de 4 millóns de euros e cun gran movimento de viaxeiros, como xa foi detallado, o aforro de 80.000 non é motivo para votar nunha infraestructura xa mandada desde os colectivos como Cogami, Once e Cocenfe. Ascensor que xa foi proxectado quedou o oco donde hoxe en día existe un jardín e o que fai é que entre frío cara a sala de espera ou estar descoberto. En virtude de todo isto, propomos reclamar ao Goberno de España e a Renfe que manteñan os servicios o número de paradas de tren como na actualidade e as potencie. Reclamar ao Goberno de España e a Renfe que aplique todos os descontos como se aplican noutras estacións de alta velocidade e reclamar ao Goberno de España e a ADIF que dote de ascensores e a estación da Gudiña como noutras estacións de alta velocidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a turno de intervencións. Primeiro, Democracia Ourensana. Muchas gracias. Yo venía todo preparadito, ya lo tenía de hace días
y vine y cuando leo los periódicos sobre las 7:30 dije, bueno, pues nada, como siempre, voy a improvisar, que es lo que más me gusta. Porque leo un titular que dice, Renfe solo dejará los aves matinales en Agudiña si lo pagan Ourense y Zamora. Y de repente, flash, tengo un ¿cómo se dice esto? Un flashback. Y digo yo, ostras, me retrotraje y perdónenme, pero me voy a la historia. Que quien olvida la historia está condenado a repetirla, no sé si lo saben. Entonces, si me lo permiten voy a leer, porque como lo acabo de hacer hace unos minutos, Renfe solo dejará los aves matinales en Agudiña si lo pagan Ourense y Zamora. Y fíjense, si los gallegos quieren tren, que lo paguen los empresarios. Qué bonita frase. Si los gallegos quieren tren, que lo paguen los empresarios gallegos. Esta actitud se atribuye generalmente a políticos y altos cargos de Madrid durante el siglo XIX, cuando se discutía la construcción de ferrocarril entre Galicia y la meseta. Bueno, más o menos como ahora. Las decisiones importantes se tomaban en Madrid desde los intereses políticos y económicos gallegos. Los gallegos tenían poco peso. Bueno, más o menos como ahora. Galicia estaba lejos del poder y no tenía suficiente representación o influencia para presionar por sus infraestructuras. Bueno, más o menos como ahora. Además, la visión desde el centro era que Galicia era una región periférica y pobre, no estratégica para los intereses del Estado. Bueno, más o menos como ahora, ¿no? Y ahora fíjense, en la prensa histórica, como el gran diario, ay, cuando teníamos buenos diarios, el gran diario El Eco de Ourense, lo echo de menos, El Eco de Ourense, aparecen referencias a reuniones, mítines y discursos encendidos en favor del tren y contra el olvido de Madrid. Las manifestaciones en Ourense durante el siglo XIX y principios del siglo XX en torno al ferrocarril fueron una expresión del deseo y de progreso y conexión con el resto del país. A pesar de los desafíos, la perseverancia de las comunidades locales contribuyó a la eventual finalización de la línea ferroviaria, marcando un hito en la historia del desarrollo de Galicia. Durante las protestas relacionadas con la construcción del ferrocarril, se produjeron incidentes trágicos. Por ejemplo, en una de las manifestaciones falleció un joven orensano. Nadie sabe cómo se llama. Lo que evidencia la intensidad de las tensiones sociales en torno a este proyecto. Si los gallegos quieren tren, que lo paguen los empresarios gallegos, más o menos como ahora. Esto es lo que me han hecho cambiar, porque yo tenía también un histórico de todas las discriminaciones que han tenido con nosotros el gobierno central con respecto al ferrocarril. Siempre nos han tenido olvidados. Pero ya que hay una cosa que quiero decir, es que estamos hablando de Adif y de Renfe, como si fueran unos entes que, oye, están allí, son seres superiores, nadie sabe lo que son. No. Aquí hay que decirle a la gente quién es Adif y quién es Renfe. Renfe es la propietaria de trenes y la encargada de su circulación. Y Adif es el ente público empresarial adscrito... Adif es la propietaria de las infraestructuras. Vale, estos dos entes pertenecen al gobierno de España. Y el gobierno de España lo gobierna el PSOE. Por lo tanto, si hay alguien que tiene la responsabilidad de cambiar las cosas, es el PSOE. Y si también hay cualquier partido político que esté en las Cortes, tiene la responsabilidad de presionar para que estas cosas cambien. Y nosotros tenemos, por ejemplo, nuestra diputada en el gobierno central es Marga Martín. Yo solo puedo decir que de todos los malos políticos que he conocido a lo largo de mi historia, incluyéndome a mí, ella nos supera con creces. Y no voy a decir por qué, pero porque no estamos en el concello de Ourense, pero allí es muy conocida. Bueno, sabiendo quién es que Adif y Renfe tienen unos jefes jerárquicos, y eso es muy fácil porque me hizo gracia, Adif colocó hasta hace 6 meses personal a dedo en la empresa pública Traxa. Es decir, ahí hacen lo que cada uno quiere. Me gustaría también decir que ahora estamos, yo creo que incluso peor, porque si antes eran los madrileños, los políticos de Madrid y del resto de España los que estaban en contra de nosotros, ahora de repente nos encontramos otro enemigo. Porque ustedes cuando se pone en la moción o Goberno e Renfe deben rectificar estas injustas decisiones que se tomaron por presión de cierto alcalde de gran ciudad
que o que fan é despreciar a los habitantes del interior de Galicia. Pues digo yo, pero, hombre, habrá que poner el nombre, porque uno puede pensar en unos o en otros. Estamos hablando de Abel Caballero. Abel Caballero es el alcalde de Vigo y es también del PSOE. Por lo tanto, hay una persona gallega de Vigo que se llama Abel Caballero y que es del PSOE, que le importa, iba a decir una palabrota, voy a intentar cambiar, que le importa un bledo Orense y por lo tanto también el resto de Galicia, que solamente defiende lo suyo y que nos está fastidiando a todos nosotros. Entonces tenemos a Abel Caballero, que incluso Caballero planea un tren directo de Madrid en 3 horas y 45 minutos. Es que ya ni siquiera quieren parar en Orense. Es el colmo de los colmos. Dentro de poco, ¿qué nos queda? Lo que más gracia me hace de todo esto es que yo me imaginaba que, bueno, pues ya que este tipo quiere todo para Vigo, otros quieren todo para Coruña, otros quieren todo para Santiago, bueno, puede estar bien, pero el PP, que en este caso, ¿cómo se llama? Luisa Vázquez, creo que es, o Sánchez, Luisa Sánchez, dice: ayer dije que la reducción de paradas es positiva y que hay que ir más allá, teniendo incluso un tren sin paradas. Es decir, la del PP en Vigo piensa exactamente igual que Caballero. Señores y señoras, estamos solos. Es decir, no tenemos a nadie, ni en el resto de España, ni en Galicia, que nos defienda. Y si nosotros no empezamos a luchar por lo nuestro, creo que nos queda poco tiempo. Muchas gracias. Moitas gracias. Turno de Benega. Sí, bueno, pois o que acabo de descubrir é que Rafa ten claramente un punto nacionalista, porque todo o discurso que acaba de dar contra o centralismo madrileño está claro que se vincula coa orixe do nacionalismo galego. Direlle que a Primeira República Galega, non sei se o coñece vostede, surdiu a raíz dunha protesta polo ferrocarril, precisamente. Fíxese vostede, ao mellor estamos aquí a puntiño doutra, non sei eu. Evidentemente, eu, por un lado, o que quero é, bueno, pues, que congratularnos de que cando se trata de temas como este, sexamos quen de poñernos de acordo todos os grupos políticos presentes nesta Deputación Provincial, porque así o fixemos, é unha moción conxunta, que efectivamente fai fronte a unha discriminación que é así, é obvio. Eu o que non entendo é porque Abel Caballero neste caso non exixe, e ao mellor hasta lle fan caso tamén, non? Que se poña por fin esa línea de AVE cara a Vigo, ben sexa por Santiago. Isto xa o temos debatido aquí noutras ocasións, fíxense que non acabamos de poñernos de acordo por donde, pero o que acaban de poñerse de acordo en Madrid é de non facela, non facer ese AVE directo, nin tampouco ese famoso AVE que tiña que vir a través de Portugal, chegar a Vigo e despois que servira de interconexión coa meseta, que parece un factor fundamental. Entón parece que para cumprirlle os seus desexos o que usan é pola porta máis doada, que é a de quitar servizos aquí e tamén en outros concellos de Castela. Certamente este é unha conexión fundamental. Os servicios que deixarían supoñen unha merma que prácticamente ridiculizan as prestacións do AVE desde a estación Portas de Galiza, porque evidentemente quen vai coller o AVE a unha hora onde chegas pola tarde, xa non podes facer xestións, tens que quedar aí a dormir po día seguinte. Bueno, pois para eso xa vas en coche, non? Que ao final parece que é o que se pretende. E, polo tanto, dende logo, dendo o Bloque Nacionalista Galego, ten por seguro, Rafa, que o noso representante ali, desgraciadamente, só temos un, o gallato éramos 6, 7 ou 8, porque seguramente este tipo de cousas non se farían, pois vai facer o posible para que mude
esta proposta que nos traen, ou esta decisión, porque ahora mesmo é unha decisión. E eu tamén, hoxe pola mañá, cando vi a prensa, me sentía igual de indignado cando a proposta de Adif e Renfe, que efectivamente son empresas públicas, polo tanto, pagamos as entre todos, hai moitísimas cousas máis deficitarias, en dúbida, que xestionan Adif e Renfe, que esta línea, pois decían que o paguemos nós, non? O sea, que se queremos que o AVE pare na Gudiña a esas horas, pois que o paguen as diputacións provinciais. Home, a ver, como se eso fora algo mínimamente, ni siquiera, eu non sei como nos lle directamente, non sei como lle dá vergoña propoñelo xa, o sea, estate calado, non digas nada, e fai no mal, pero polo menos non lle des aire ao asunto, porque así parece que te están insultando máis, non? E cando te insultan máis, como que te pos de máis mala leche, ti aínda encibas máis que ao contrario. Pois a verdade é que o que saía hoxe no xornal viña un pouco nesa línea, non? De, bueno, a ver se os pico un pouco máis e aínda me paran o AVE ali, non sei como queren que fagamos. Polo tanto, nós, dentro do bloque, xa digo que estamos totalmente a favor desta moción. O outro tema tamén, o das malas condicións que ten a propia estación, tamén xa foi aquí debatido, incluso creo que a proposta do Partido Socialista, fíxense vostedes naquela ocasión, non foi do Partido Popular. Bueno, pois eso xa foi debatido e foi aprobado aquí tamén, a necesidade de que esas deficiencias, ese déficit, por exemplo, o tema máis sangrante que o do ascensor, que fora correxido, pero bueno, aquí vimos a poñer unha punta máis no cada leito, non? Por un lado, falamos da millora dos servicios, pero é o discurso de sempre de Madrid, lamento dicilo. Neste caso é o PSOE, é verdade, o que está en Madrid, en outras ocasións ten sido o Partido Popular, pero é o discurso ese de o rural, a España vaciada, non sei que, e despois, cando chega un momento de facer as cousas, oigan, nin rural, ni España baleirada, ni nada de nada. A ver se acabamos con todo dunha vez e deixan de dar esta xentiña que vive aí no campo, se deixa de dar a chanca, non? Que xa está ben. Entón, esa é a triste realidade na que vivimos, pero bueno, xa digo que polo menos me alegro de que unha moción destas, que agardo que efectivamente teña eco en Madrid, posto que incluso neste caso os compañeros do Partido Socialista, que ao final se supón que son os que teñen unha interlocución máis directa co goberno de Madrid, están de acordo en que isto non pode ser, pois tamén me alegro de que acabemos de descubrir a alma nacionalista do compañeiro Rafa. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, PSOE. Gracias, presidente. Eu non iba a facer... Rafa, non estamos solos. Non estamos solos na defensa da provincia. Está a democracia orensana para defender a provincia. Non está o Partido Popular, non está o Partido Socialista, non está o Bloque, pero está a democracia orensana. Entón, podemos estar, nese sentido, tranquilos. Eu a verdade que non iba a facer referencia a túa intervención, porque non sei exactamente, todavía non son capaz de entender a onde nos leva o que querías dicir, pero sí non podía pasar por alto a mención que faz a unha persona concreta, con nombre e apellidos, e que me parece de moi mal gusto traer este pleno a focalizar, digamos, nunha persoa que neste momento é diputada de Madrid e non me parece aceitado traerlo aquí cando non está presente. Non está presente. Pero vamos ao que nos leva a isto, que nos leva a unha defensa conxunta, indudablemente, dun agravio que entendemos dun agravio que nos leva a pérdida, digamos, destas frecuencias no AVE da Gudiña. Indudablemente nos parece que non o podemos permitir, que temos que loitar por eso, por eso estamos nesta moción conxunta de manteñer as frecuencias de primeira hora da mañá e a última hora da tarde de regreso a Madrid. Como ben dicía Bernardo, indudablemente a nós tamén nos toca un papel importante que xogar neste caso, o Partido Socialista, e o Partido Socialista da provincia de Ourense desta Diputación pois vai seguir manteñendo a súa postura
coherente ca que ven levando estes 2 anos que temos de mandato. Nos solicitamos unha reunión, non fomos, digamos, nin a directores de asuntos, nin a mandos intermedios, nos fomos do presidente de Renfe, tanto os nosos alcaldes como as nosas alcaldesas da zona, xunto con os parlamentarios que temos en Madrid, tuveron esta reunión co presidente de Renfe, e permíteme que poña en duda as noticias que salen hoxe en primeira páxina, porque non é o que se nos tramite a nós, e se fosen así, esas declaracións que salen en primeira página non son totalmente rexeitables de que se lle quera imputar tanto as diputacións como as comunidades autónomas e se coste de por mantener os servicios. Se fose así, pero non é o que nos tramitiron a nós. Se nos tramitiron que eso neste momento vai entrar en vigor indudablemente, pero que se vai estudiar a nosa reivindicación de que se manteñan unhas líneas a primeira da mañá de parada en en Agudiña e a última hora da tarde. Dito isto, tamén se nos dixo que é inminente, cando falo inminente, é inminente a orden de licitación do ascensor, que xa está para licitar inmediatamente. E tamén se nos dixo, se nos trasladou, que tamén se vai licitar inmediatamente o refugio climático para que a sala de espera non siga a estar na intemperie como está. Esos son os avances que xa están, digamos, para licitar inmediatamente. E non nos importa retratarnos unha vez máis, nesta Diputación, se iso nos leva ao apoio sistemático en defensa de todo aquilo que nos pode repercutir e mellorar na vida dos nosos veciños, na nosa provincia e nos nosos concellos. Tamén non debemos de deixar ou perder de vista que no outono deste ano probablemente non, é que van entrar os operadores privados tamén a facer a línea convencional, neste caso do AVE, que temos de Galicia a Madrid. E probablemente esta decisión que este tomando Renfe vaya nesa competitividade que van ter, porque non nos olvidemos que probablemente esses operadores privados obvien as paradas intermedias para ser máis competitivos. Dito isto, eu creo que é compatible as reivindicacións que poden facer as provincias atlánticas, neste caso Vigo e Coruña, con manteñer os servicios, neste caso as paradas na Agudiña e en Puebla Sanabria. Por eso, o Partido Socialista vai ter sempre aí, vamos a seguir facendo a nosa presión nos términos que podamos facer, tanto a nivel de Renfe como a nivel do Goberno de España, e indudablemente, se non é así, o diremos, e se é así, pois tamén o diremos. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, José María Lago. Muchas gracias en principio por esta unidade que me sorprende, sobre todo ahora vou a ler unha cousa que dice, empezando por, gracias Rafa por ese déjà vu, ese nombramiento a ese alcalde, Abel Caballero, que tuvo un cambio de opinión muy considerable, cuando era ministro empezaba a proyectar y en aquellos años decía que no había que hacerlo. Con respecto a esas declaraciones de que va a haber un ascensor, una reclamación que se lleva hecho desde hace muchos años, voy a leer literalmente la respuesta del gobierno, del director general. En relación con el asunto interesado, se señala que actualmente la estación de la Agudiña cumple con los parámetros de normativos y accesibilidad y personas de movilidad reducida. Las actuaciones que se realizaron entonces en la nueva estación de alta velocidad cumplen actualmente con la normativa vigente, a pesar de que puede existir un incremento de viajeros. Desde ADIF no existe actualmente en ejecución un proyecto de instalación de ascensores. 29 de enero del 2025 en sede parlamentaria, Congreso de los Diputados. La ejecución solo del proyecto, de un proyecto que complica, que conlleva el movimiento de personas, es de meses, con lo cual no puede decir que lo van a empezar porque no está hecho ni el proyecto del ascensor. En la actualidad, la normativa y los proyectos antiguos no valen porque la normativa cambió, como lo saben muchos de los vecinos, donde se cambió la normativa de ascensores en los últimos meses, con lo cual eso no es real.
el aumento de frecuencias que se va a estudiar. Hoy, si entráis el día 10 de junio para sacar un billete a La Gudiña, vais a tener una parada más, unos visitantes más en Orense, perdón, porque para ir a La Gudiña hay que venir a Orense. Cogeremos el tren en Madrid, llegaremos a Orense, saldremos de Madrid de Clara Campo Amor a las 9:52. Llegaremos a Orense a las 12:57. Cogeremos el tren que viene de Lugo y llegaremos a La Gudiña a las 13:42. Es que no es solo que quiten, es que todavía las que tienen y mantienen son de pitorreo. Porque venir a Orense, pasas por La Gudiña, le dices adiós a La Gudiña, llegas a Orense y vuelves. Ahora mismo de la página de Renfe, horarios de Renfe, para el día 10 de junio. Y la vuelta lo mismo. Otra de las frecuencias, vienes, la coges en La Gudiña, vienes a Orense y vas a Madrid. Renfe está en los presupuestos generales del Estado. 2.200 millones de euros de presupuesto anuales, 8.000 millones de euros de activos. E queren que a Diputación de Ourense e a Diputación de Zamora lles paguen? Home, é de cachondeo. Eu creo que é de cachondeo. A defensa do noso territorio, un territorio que dá acceso a Trasomontes e Alto Douro, 400.000 habitantes, o distrito de Vila-real, 200.000 habitantes, que son 600.000 habitantes del norte de Portugal. Comarcas orensanas de Valdeorras, 25.500. Monterrey, 24.644. Viana, donde estamos enclavados, 5.458. El sur de la provincia de Lugo, que veñen a coller. Quiroga, 5.017. Ponferrada, que está a 100 kilómetros e la gente viene a coger el tren a La Gudiña, sobre todo da comarca, antes que ir a León, 62.000 habitantes. Comarca de Tribes e Manzaneda, exactamente, todo el oriente orensano, e que digan que tenemos que pagar, es que encima, bueno, hai unha expresión que dicen no meu pueblo que é mellor non seguir e non decir en alto. Entonces, moitas gracias polo apoio, esperemos que isto se revirta, esperemos que co apoio e ca forza de todos, pero que non nos conten películas, porque xa estamos un pouco cansados e nos digan nun momento dicen unha cousa e noutro no contrario, porque non pode ser. Se hai que facer o ascensor, xa se leva moitos anos loitando e o ascensor estaba reclamado. Pedíronse os descontos desde fai muchísimos anos. Desde fai moitos anos pedíanse os descontos. Non é de recibo que unha persona da Gudiña tiña que vir a Ourense e pagar o billete íntegro e unha persona de Ourense, e non teño nada contra os de Ourense, pode ir a Coruña a tomar un café e volver gratuitamente e nos teñamos que pagar, sobre todo cando xente do rural, que é un medio de transporte, porque hai outra cousa, non podemos ter un autobús para vir a Ourense, porque por líneas e a distribución de autobuses e a reducción de paradas, tú non podes coger un autobús en La Gudiña para venir a Ourense. Tens que vir a un medio privado, tens que vir en tren. E non teñamos descontos. E unha persona para vir ao médico a Gudiña non teña nin horario nin médico, porque o de Madrid é menor, pero o de vir ao médico da Gudiña a Ourense toca no hospital. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, democracia. Muchas gracias. Señor Álvaro Vila, del PSOE, le diré que claro que defendemos la provincia de Orense. Democracia orensana probablemente seamos los que mejor sabemos defender la provincia de Orense. Y cuanto más gente tengamos, mejor lo vamos a defender. Porque le voy a decir una cosa, a nivel de ciudad, cuantas más supresiones de horarios para la ciudad de Orense hasta nos vendría bien. Pero nosotros no pensamos en la ciudad, pensamos en la provincia. Una provincia que se está muriendo por culpa de gente como la del PSOE o incluso voy a decir del PP. Pero en este caso ustedes son todos hoy por hoy los principales responsables. Y además, si hay algo que me molesta de ustedes, y me refiero al PSOE, es su enorme hipocresía. Oye, sois unas verdaderas máquinas. Miren, estoy convencido de que nos han hecho el tren, las vías y todo eso para ir a Vigo. Desde luego, Abel Caballero tiene muchísimo poder. No se puede decir que ustedes tengan alguno. Me da la sensación de que esto no va a solucionarse. Me da muchísima rabia, pero creo que no se va a solucionar porque ustedes creo que tienen muy poquito peso. Por eso no les echo a ustedes la culpa. Si ustedes prácticamente no pintan nada. Con todo el respeto.
Y les voy a decir una cosa, que por ejemplo, ¿qué ha pasado en la ciudad? Que me da muchísima rabia. Dice, los socialistas PSOE de Orense señalan a Jácome para dar soluciones a Peliquín. Peliquín, no sé si saben que es un de la vía, pasa el tren y lo van a cortar. Y yo vivo por esa zona, yo soy uno de los afectados. Y me hace gracia porque esta gente es capaz de ir allí, hacerse la foto con los vecinos y a nosotros, que yo estuve con nuestro coordinador, Eloy, que le explicó al que lleva todo lo de la asociación de vecinos, les estuve explicando todas las razones que había, que tal, que no era culpa nuestra, que nosotros podíamos hacer todo lo que podíamos, pero que no nos iban a hacer caso, porque a DIF no nos hacen ni el más mínimo caso, ¿vale? Entonces, pero ustedes tienen la cara dura de ir allí a hacerse la foto como que, nosotros pasamos por aquí, no tenemos responsabilidades. Ustedes tienen todas las responsabilidades hoy en día. Y cuando digo ustedes me refiero a PSOE, no a ustedes personalmente, que ya lo he dicho, lo siento, pero no pintan nada. Entonces, no nos vengan con hipocresías. Y claro que tengo que decir aquí el nombre de Marga Martín, que es la diputada en las Cortes Generales. Es que si no vamos a poder nombrar a esta gente, tampoco vamos a poder nombrar a Pedro Sánchez. Ustedes no nombren a Aznar, no nombren a nadie. Claro que los nombro. Y claro que ustedes saben perfectamente que yo le digo las cosas a la cara a quien me dé la gana. Perdonen por este acto de chulería, que habitualmente soy más educado, pero se me va a la... No quería ser chulo, perdonad. Pero con respecto a lo del tren... Pues claro que tenemos que empezar a poner las cositas más... ¿Cómo se diría sin que no suene demasiado violento? Sí, que tenemos que hacer como hicieron nuestros antepasados, que consiguieron el tren gracias a su lucha, y nosotros cada vez estamos más acomodados. Estamos en una provincia que se está muriendo, que cada vez hay menos gente y no nos importa. Eso es lo más triste. Con respecto a que si soy nacionalista, no creo que sea nacionalista. Yo os dije un montón de veces que me da pena que un partido nacionalista, el único que queda, porque ha habido tantos, que el único partido nacionalista sea tan radical, y os lo digo con el corazón, que sabéis que en cierta forma os aprecio como personas, no como partido, pero que sí que tenéis que empezar a pensar en los gallegos y no en vuestra Galicia. La Galicia somos todos, incluso yo, que hablo casi siempre en castellano, porque cando falo en galego non o falo moi ben, a xente se ríe e logo me din, ti que te estás burlando do galego? Non, é porque casi nunca o falo, pero soy tan galego o máis que todos vos, porque que es muy gallego. ¿Quién es gallego hoy en día? El que más tiempo ha vivido aquí, el que ha nacido aquí, ¿quién es gallego? Os voy a decir una cosa, esto ya me repetí, nos queda poco a los gallegos de pura cepa, ¿eh? Gracias a Dios que los que vengan lo hagan mejor, porque tenemos la mejor tierra que hay en todo el planeta. Gracias. Muchas gracias. Vénega. Bueno, eu moi radical non me vexo habitualmente, ao mellor ás veces é que o espello me engaña, pero indo ao fondo do asunto, non? Eu penso que despois do que temos falado aquí, ao mellor, sobre todo por la interlocución que hoxe nos dá neste caso a propia Renfe, non? Que nos di que aí vos vai a pelota e pasa a estar no voso tellado. Pois ao mellor merece a pena, traslado isto aos grupos e á presidencia, que fagamos efectivamente esa forza común e que lle solicitemos unha reunión conxunta da Diputación de Ourense á presidencia de Renfe para sentarnos ali con eles e que nos expliquen que demo quere dicir eso e que paguemos nós como se non o pagáramos xa. Non como Diputación de Ourense, pero efectivamente Renfe se vai nos orzamentos do Estado, creo que xa estamos pagando. Dá má sensación, Eu creo que parte dos nosos impostos deben de ir para aí. E sentados ali, que nos trasladen exactamente que é o que nos queren indicar e que nos lles expoñamos que esa parada, en concreto, agora mesmo ten entre 40 e 50.000 usuarios ano aproximadamente, e que esas entre 40 e 50.000 persoas, dende logo, verían moi perxudicadas os seus intereses de transporte e que vai, insisto unha vez máis, en contra do tan predicado tamén transporte verde de baixas emisións, etc. Porque, evidentemente, ao final, se non podes desplazarte en tren, pois vas desplazar en outro tipo de transporte seguro máis contaminante. E moitísimo menos operativo. Por lo tanto, ao mellor merece a pena facer esa proposta
O mellor, como di Rafa, pois dícenos que non nos reciben porque somos de Ourense, que carallo pintamos, pero bueno, polo menos que non lo digan tamén, non? Porque ás veces a xente tamén lle costa decirche que non a todo, e costalle moito máis decircho a cara. Entón, eu creo que podemos intentar esa xestión, ir a Madrid en AVE, podemos ir hasta Collelo a Gudiña, a Portas de Galicia, marchar desde ali a Madrid todos xuntos, chegar ali a Madrid, plantarnos onde o señor presidente e que nos dé traslado de cal é o problema, cales son eses 5 minutos que se perden. Que eu, sinceramente, se o problema é que entre Madrid e Vigo se tarda 10 minutos máis ou 5 por parar en Gudiña, eu creo que seguro que hai outros muitísimos motivos que retrasan moito máis ese AVE, como pode ser non avanxar o transpondedor de Taboadela ou non avanxar dunha santa vez a liña do AVE, facer unha liña de AVE de verdade a Vigo por onde corresponda, non? E polo demais, pois que pouco máis que decir, que efectivamente e desgraciadamente eu creo que non é só Ourense, é algo que fan sistemáticamente desde a capital do reino, ternos en moi pouca estima, observarnos un pouco como súbditos desa capitalidade, desa centralidade, e o que temos é que poñer en valor que en boa medida somos nós os que lle damos de comer a esa corte madrileña, non? Que non se esquezan deso, porque se as centrais saía fai pouco, que as centrais que despois do apagón lle deron vida ao Estado foron as nosas. Curiosamente, tamén todo hai que decilo, a nos veunos a luz o día seguinte e en Madrid xa estaban pola noite con ela. Eu non sei moi ben como acaba funcionando, como é curioso, non? Que a electricidade fora quen de pasar de longo das nosas casas para chegar a la Moncloa. Eu, a verdade, que ás veces me sorprendo. Isto ten que ver co que falabas antes, Rafa. Entonces, pois neste caso, eu creo que non debemos de deixarnos pisar, que a comarca de Monterrey, que a comarca de Valdeorras, efectivamente, que o norte de Portugal, que toda esa parte do noso territorio e tamén do territorio irmão non deben de perder un activo que non deixe de ser tamén un activo económico e un activo social, e aí que o que debemos de facer todos forza, e xa digo, o que se me acordou agora a raíz deste diálogo que mantivemos e xa que eles nos interlocutan, non? Neste caso nos din eles, tíranos a pelota ao noso tellado e que paguemos nós eso, pois que lle solicitemos esa reunión e vayamos alá a que nos expliquen que é eso de que paguemos ahora eso como se non estuéramos xa pagando. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí. A verdade, porque, señor Lago, é que non sei por que me rifa. Eu creo que, desde o primeiro momento, que deixei moi clara a miña postura. Eu entendo que usted traía o segundo speech preparado e dixo, non vou perder o tempo, vou non meter igual. Pero é que o Partido Socialista está totalmente de acordo ca moción conxunta que se trae. Non ten por que esa acritud sobre a nosa posición. O sea, nós faguemos o que facemos e facemos o que podemos. Por iso, que, oye, eu entendo que usted traía aí o speech. Mire, usted pode ser escéptico sobre o que nos dixo o presidente Renfe sobre a normativa ou sobre el citar o ascensor. A non nos dixo que se iba a licitar inmediatamente. Usted non o creerá ou podrá creer ou a normativa tal. Ahora, se en 4 meses, que usted me dice que desde Xaneiro, que había que no boletín, se en 4 meses un ministerio non é capaz de poñer en marcha a licitación dun ascensor, pois, oye, tampouco fai falta. Eu recordo, cando me dicía usted eso, estaba recordando cando Ana Pastor era a ministra do ramo, estaba xa co estudio do tramo de Taboadela, 3 anos para sacar o informe ambiental, e que falta o informe, que pasa? Que non había pasta, non se quería poñer pasta no tramo do AVE, e se retrasou sistemáticamente o AVE a chegada a Galicia porque faltaba el informe non sei que. Entón, non me diga que en 4 meses ou 5 meses non se pode poñer en marcha a licitación
dun ascensor neste caso. E mire, aquí responsabilidade. Xa lle digo que nesto vamos tornar mal, por eso non fai falta focalizar e se Partido Socialista, entón máis. A non nos parece un agravio comparativo, volvo a dicir, se esa manifestación, por certo, a quen lle fixeron a manifestación? A quen? O presidente da Diputación. A presidente de Castilla e León. É dicir, do Partido Popular. É dicir, que se foron alá. En defensas do que consideran os seus intereses. Non digo máis. E eu tampouco quería poñer encima da mesa. O Partido Socialista, dentro das súas posibilidades, está facendo o que pode. Fomos a acompañar os compañeiros, lógicamente, estamos detrás dos compañeiros, estamos facendo o que podemos a través de, políticamente en Madrid, e a través tamén das infraestructuras, neste caso, de Renfe. Que o consigamos ou non o sei. Pero, como dixo algún día, o que podía facer, que faga. A ver se me entende. É que non é só a acritud e todo demais. E, por suposto, é inadmisible que, se eso é certo, que se nos pida ás comunidades autónomas e ás diputacións que fagan un copago. Eu creo que este problema ten unha fácil solución, sin agravios comparativos entre as cidades atlánticas e, neste caso, a provincia do interior. É dicir, que se dote unha liña máis, se queren unha liña directa de Vigo-Coruña a Madrid, que nos parece totalmente legítimo esa reivindicación, pero que non se nos retiren as nosas frecuencias de salida hacia Madrid a primeira hora da mañá e viceversa a tarde. E punto, non hai máis que discutir. Estamos todos conjuntamente nesto. E nós somos moi claros. Nos retratamos públicamente nesta moción, porque nós reivindicamos que se manteñan eses horarios. E se manteña esa frecuencia de primeira hora da mañá da Gudiña para Madrid e viceversa a última hora da tarde. E todo demais, podemos facer cantos al sol o todo que queiramos. Pode salir Democracia Orensana, poñerse diante do AVE, cortarse as cadenas e facer o que queira. Pero a reivindicación é conxunta de todo o mundo. Non máis nada. Moitas gracias por decir que traía o speech preparado. Non era neste caso, pero sí suelo preparar os temas, estudialos. É un defecto que teño, que cando falo suelo preparar as cousas. Non sei. Pero non dixen o que vostede dixo, don Álvaro Vila. Non tergiversa miñas palabras. Eu dixen que o 21 non había proxecto. E deronlle noticia de que había proxecto e que non se tenía planificación de hacerlo. El 29 de enero, el 28 de mayo es cuando dice que sí que ya hay la planificación. Entre enero y mayo cambiaron de opinión así porque ellos quisieron. Vale. La reunión con el presidente de Zamora, con Javier Faúndez, por cierto, un gran conocedor de la provincia orensana, donde es funcionario de la Consellería de Educación con plaza en Bande, de profesor titular. Muchos de los que estamos aquí presentes lo conocemos de su época de profesor, y lo conocíamos. Se les solicitaron la reunión por parte de los alcaldes de Zamora, de Lubián, de Puebla. Y fueron con ellos, seguramente sí. Aquí no se solicitó, que me corrija el presidente, pero si no se solicitó. Aquí fueron los alcaldes sin haber hablado con la Diputación, sin haber... Entonces, si se hubiera hablado y nosotros estábamos con la moción y lo hubiéramos hecho, y el presidente lo hubiera hecho, hubiera ido. Vale. Lo del viaje a Madrid, non é o primeiro nin o último que fago con varios compañeiros para facer actos. Cuando queiras. Os cafés no tren pago seu. Por eso non hai problema. Vale? Entonces, eso sería una gran idea ir a cogerlo a la Gudiña e ir a Madrid a hacer la reclamación. Desde luego que sí. Iríamos todos. Rafa, tamén estás invitado. Vale. Tour da volta. Vale. Iríamos todos. Vale. Pero o que está claro é que a defensa da provincia é o primeiro. E eu teño que defender o meu territorio, que é a miña casa, onde eu nacín, que é a Gudiña, e onde vivo. E onde vive a miña filla, onde viven meus pais, e levamos loitando por este tren toda a vida. E que agora nos veñan a decir isto, porque non son declaracións que lle fixeron a Javier Faúndez antonte, e ao presidente de Castilla e León, de que había que pagar, de que se lo queríamos, como dice Rafa, somos de primeira e de segunda. Muchas gracias.
Bueno, moitas gracias. No turno de intervención da presidencia, que creo que aquí sí que hai que intervenir e aclarar varias cousas. En primeiro lugar, non por orden, pero dando contestación un pouco a diversas cuestións que surgiron no debate. En primeiro lugar, Benega, súbditos. Bueno, súbditos tamén é Abel Caballero, pero Abel Caballero trátano de outra maneira, non? Entón, eu creo que eso é esa palabra de que aquí non se nos fai caso a nadie, neste caso non é así, neste caso faixe caso a un alcalde que crea un problema onde non o hai e perjudica a moita xente. Crea un problema porque ca súa petición non o debemos perder. Eu tamén pediría que o Bloque que sostén este goberno co seu apoio, efectivamente, sostén este goberno co seu apoio, porque é necesario, son maiorías moi xustas, pois tamén utilizar esa forza e fixera esa forza que se pode facer, efectivamente, é un voto, xa sabemos que non vai a resolver tal, pero é certo que nesta aritmética tan apretada que hai, un voto vale ouro. E entonces eu creo que se debía fazer tamén esa forza máis importante dende logo dendo BNG tamén para apretar ao partido, que non digo xa non nos califico de socios ou non socios, que apoian, simplemente apoiaron a investidura e apoian estas decisións como debe ser. Por parte de Rafa, de Democracia, vamos a ver, mire, a defensa da provincia está moi ben facela, pero a defensa da provincia faise desde a legitimidade que dan a representación. E vostedes teñen un concejal na provincia. Curiosamente, un concejal en Barbadas que apoia o PSOE. Por lo tanto, eu entendo o goberno do PSOE, entendo que tamén vostedes poden facer esa reivindicación, efectivamente, dende esa posición de apoio a un goberno municipal do PSOE. É o único que teñen. E o demais, pois, por suposto, aquí na defensa da provincia nadie nos queremos exclusividades, pero creo que debían respetarse a legitimidade que dá as urnas e que dan, por lo tanto, os gobernos municipais e que dá a implantación no territorio. En canto ao Partido Socialista, efectivamente, primeiro, eu creo que non debíamos desviar a atención do problema que non é outro que a supresión das paradas. Andar falando de refugios climáticos, andar falando de ascensores, a estas alturas, creo que é o chocolate do loro. Eu creo que non, pero bueno, eu non quero entrar en polémica, simplemente quero centrar o tema no que nos importa, non? Entonces, eu creo que efectivamente ustedes falaban, ou parece que veladamente, ainda incluso nos querían dicir a nós que non habíamos ido a Madrid. A min, desde logo, a mí me sorprendeu. Eu outro día estuve na manifestación, estuve co alcalde da Gudiña, non houve ninguna cuestión partidista, ali todos fomos debaixo da mesma reivindicación e pegados, ademais, físicamente, non? Na mesma reivindicación. Se a mí me houberan dito, dende logo, e le dixo que tiña pedida a entrevista, concedida a entrevista. A mí nadie me invitou. Agora, eu sí que efectivamente eu non teño ningún problema, todo ao contrario, bastante temos que fazer, estábamos a resultas do que se debatirá aquí e nós tomamos a iniciativa e logo la feixamos conjunta. Por tanto, eu non teño ningún problema, todo ao contrario, porque o que non vamos é permitir isto. E, por tanto, Madrid, manifestación, o que se queira, dende logo, o que se queira, pero non hai ninguna deixa de, só faltaría por parte desta Diputación, o que se queira. Eu creo que para rematar temos que ter claro onde estamos. E onde estamos é que se crea un problema onde non o había. Non estamos falando de que estemos pedindo unha cousa a maiores. Estamos falando de que se nos deixe como está. Estamos falando de que non fai falta gastar máis cartos para manter o que hai. Algo tan sencillo como eso. Por lo tanto, non ten ningún sentido. Como non se pide ninguna nova liña, nin se pide ninguna nova prestación, o que non ten absolutamente ningún sentido é meter a outras administracións, como sempre, no hallo. Nós non estamos pedindo nada máis, estamos pedindo que se manteña. E, ademais, estamos pedindo porque creemos que isto é unha discriminación e unha injusticia. É unha discriminación, evidentemente, hacia territorios de interior, que somos xa despoboados, que temos menos posibilidades, é unha injusticia, porque tampouco hai motivos económicos, efectivamente, para sosteñer esta decisión, xa que a estación da Gudiña está experimentando un aumento, dios teñen moitas facilidades de aparcamento e teñen facilidades de que non lle cobren, e, por tanto, é igual de tempo lle mellores condicións, e, por tanto, esta xente de Ponferrada ven coller ese coche, se non digamos todo o barco, se non digamos todos das comarcas limítrofes e de Portugal. Por tanto, é profundamente injusta, e é injusta porque é para atender un capricho.
É un capricho dun alcalde que quere ter cos seus veciños, pasando por encima dos demais, cheguen 10 minutos antes. Pero un alcalde que permitiu que para chegar a Vigo, efectivamente, o AVE vaya por Santiago. E iso non importa. Importa ahora fastidiar 10 minutos e con elo cercenar as posibilidades de crecemento e posibilidades de mellora que ten todo o interior de Castilla e León e por onde pasa o AVE e o interior de Ourense. E eu remato, dende logo, me parece un insulto gravísimo decir que para manteñer o que temos teñamos que pagar as diputacións de Ourense e de Zamora. As diputacións que, por outro lado, é a pescaía que se merda a cola. Somos das que menos recursos temos, porque somos as que menos población temos, e como sigamos tomando medidas dese tipo, pois teremos cada vez menos posibilidades. Isto non lle din nin a Diputación de Barcelona, que ten 1000 e pico millóns de euros de presuposto, nin lle din a ningún outro territorio. Por lo tanto, eu creo que temos que ter claro que isto é un auténtico despropósito e unha auténtica injusticia. Insisto, só queremos que se manteña o que hai. Se ademais, podíamos entrar noutro debate, se ademais, se queren outros servicios, oye, se o señor alcalde de Vigo quere un servicio directo con Vigo, pois que o pague il. Ten máis presuposto que a Diputación de Ourense. Bastante máis presuposto que a Diputación de Ourense. Por lo tanto, que o pague il. Quere un directo? Nada, directo. E salo por de Vigo tamén, se quere. Pero que o pague il, pero que non que as súas peticións, efectivamente, nos deixe os demais impedir cando empezamos a medrar, cando temos unha comunicación que abre ilusión, que abre posibilidades, efectivamente que se quite por unha discriminación, por unha decisión injusta, dende logo non o vamos a tolerar. E nas formas de reivindicalo estamos abertos á colaboración, a colaboración non, a con todo o mundo as ideas que se teñan, efectivamente. E eu creo que isto é un pouco o resumen do tema. Bueno, dito isto, e como todos creo que estamos bastante de acordo no fondo do asunto, pois vamos a votar. A favor da moción? Vale. Queda aprobada por unanimidade. Vamos co seguinte punto do orden do día, que é a moción do Grupo Socialista para o nomeamento urxente dun comité ético na Diputación de Ourense. Ten a palabra doña Elvira. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Traemos esta moción porque fai case 10 anos, en xuño do 2015, o mundo institucional ourensán viviu un momento inaudito. O Comité Ético da Diputación de Ourense, creado polo entón presidente José Manuel Baltar. Como un dos fitos máis visibles da súa política de transparencia e de bo goberno. Dimitiu en masa durante a análise dun caso de evidente relevancia ética. O Comité Ético da Diputación de Ourense naceu con grandes expectativas, pero morreu antes de cumprir a súa función. Cando chegou o momento de actuar, os seus membros, 4 de 5, porque un xa non asistiu a aquela reunión, decidiron abandonar o posto ao comezo do debate dun asunto sensible, eu diría que bastante grave, que involucraba ao presidente da institución. A denuncia presentada polo Grupo Socialista relativa ás posibles prácticas de acoso sexual mediante oferta de emprego foi o detonante dunha crise que puxo descuberto fragilidades estruturais e falta de independencia deste órgano, ademais da vulnerabilidade do mecanismo para facer fronte a conflitos de interese ou cuestións de alta carga política. Por certo, unha denuncia que foi arquivada, como todos saben. A institución provincial quedaba sen un órgano esencial para a resolución de conflitos éticos importantes, a mediación entre partes implicadas en disputas laborais ou institucionais de natureza sensible e a supervisión do comportamento dos representantes públicos. Dende entón, e a pesares dos sucesivos compromisos públicos e promesas políticas, o Comité Ético non só non se reconfigurou, senón que permaneceu inactivo, deixando un baleiro institucional grave nun ámbito fundamental para a credibilidade da vida pública provincial. Case 10 anos despois, a sociedade ourensá segue agardando unha resposta clara, comprometida e efectiva por parte desta Diputación. Faise precisa unha resposta que garanta a existencia dun espacio axeitado para a avaliación imparcial de cuestións éticas, a defensa da integridade dos servicios públicos e a protección dos dereitos das traballadoras e traballadores, pero tamén dos cidadáns e cidadáns.
A ausencia prolongada dun comité ético non só é unha omisión administrativa, é un preocupante síntoma da falta de compromiso coa transparencia, a rendición de contas ou a boa gobernanza, que non afectan só o Departamento de Intervención ou de Tesorería, como algún cidadán pode pensar. Antóxase imperativo poñer en marcha un novo comité, aínda que desta volta deseñado para superar erros pretéritos e dotado de garantías de autonomía, pluralidade e rigor. A inacción representa tanto a dun instrumento de control democrático como un retroceso no compromiso coa modernización e transparencia institucional da Diputación de Ourense. A sociedade ourensá tamén mudou, exixindo unha meirande participación, cunha meirande conciencia sobre os dereitos laborais, nomeadamente no que atinxe a igualdad e non discriminación, e tamén unhas meirandes exixencias de transparencia e asunción de responsabilidades nos postos de poder. Neste contexto, resulta inadmisible que un organismo tan importante como o Comité Ético siga sin se recompoñer, mentras foros similares en diferentes instancias e administracións levan anos operando e consolidándose. A inacción prolongada deste órgano alimenta a percepción de opacidade e impunidade se non hai un mecanismo visible e funcional para abordar cuestións éticas, se non hai un espacio neutral para resolver conflictos complexos, se non hai garantías claras para denunciantes nin canles aceitadas para a fiscalización interna. O risco de deterioro da confianza cidadá elévase de xeito exponencial. Hai que dotar a provincia dun instrumento real de gobernanza responsable que vaya alén dos requisitos formais establecidos na lei e sexa recoñecido entre a cidadanía polo seu rigor, objetividade e compromiso co ben común. Polo exposto, o Grupo Provincial Socialista presenta as seguintes propostas de acordo. Primeira, aprobar o nomeamento inmediato dun novo Comité Ético da Diputación de Ourense tras unha década sin funcionar, co fin de restablecer os mecanismos de control ético e transparencia dentro da institución. Segunda, desenvolver un proceso público, transparente e participativo de selección dos novos membros, baseados en criterios de mérito, experiencia, independencia e compromiso co interese público, evitando calquera tipo de vinculación directa ou indirecta co goberno provincial. Terceira, revisar e actualizar os estatutos e o marco legal interno do Comité Ético para garantir a súa autonomía funcional, a separación efectiva co poder político e para unha fiscalización ética con capacidade de actuación sin inxerencias externas. Cuarta, establecer un sistema de rotación e renovación progresiva dos membros para evitar a perpetuación no cargo e asegurar a continuidade do órgano mesmo fronte a futuras vacantes ou dimisións. Quinta, dotar ao novo Código Ético de recursos humanos e técnicos aceitados, código non, dixen código e comité ético, de recursos humanos e técnicos aceitados, así como de apoio xurídico administrativo para que poida desenvolver a súa labor con eficacia e as máximas garantías de objetividade e transparencia. E, por último, sexta, comprometer a Diputación de Ourense a publicación anual dun informe de actividades, decisións e recomendacións do Comité Ético como exercicio de rendición de contas cara a toda a cidadanía ourensá. De momento, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención, Diego. Muchas gracias. Ay, Dios mío. Bueno, primero, no sé si lo van a creer o no, pero yo fui profesor de ética en un instituto que los que no iban a religión tenían que ir a ética. Entonces... es verdad que he sido, no me gusta presumir, pero probablemente uno de los peores profesores a todos los niveles de todas las asignaturas que he dado. Pero primero vamos a saber qué es la ética. Ya casi no me acordaba de lo que era. Es un sistema de principios morales que guían la conducta humana. Es decir, nos vienen a decir lo que es bueno y lo que es malo. Por supuesto, es algo muy subjetivo y cada cultura, cada historia, cada tribu, cada país tiene su propia ética. Y no podemos decir exactamente que tengamos una constante que podamos decir esto es lo que está bien y esto es lo que está mal. Pero les puedo asegurar una cosa. Fíjense, el mal nunca triunfa. El mal nunca triunfa. Porque cuando triunfa se llama bien. Y eso se lo pueden decir ustedes a lo largo de la historia a ciertas religiones, a partidos políticos como el nazismo y cosas por el estilo. En aquella época el nazismo
era lo más de lo más, no solo en Alemania, en Estados Unidos y en muchos otros países de Europa. Pero claro, cuando pierden, el bien se transforma en mal y viceversa. La historia la escriben los que ganan. Y después de todo este rollo, porque yo al principio pensé que esta moción era en plan broma, dije yo, bueno, pues nada, me tendré que leer el Código Ético de la Diputación de Ourense. Y me lo leí. Hice un pequeño análisis. Permítanme. Gafas. Objetivo del Código Ético y su cultura. Hay que acordarse que el que creó este Código Ético fue el primero que se lo saltó. Y caray, sí se lo saltó. El Código Ético constituirá la referencia ética de conducta para todos los cargos electos de la Diputación de la provincia de Ourense. Bueno, ya me dirán ustedes. Yo probablemente a lo mejor me salto bastante. He estado leyendo y me salto bastantes partes de los códigos éticos de la... Fíjense, tenemos que tener una integridad, ejemplaridad, al ser el espejo de la institución que se mira a la ciudadanía. Espero que no. Y no estoy hablando ahora de ustedes, estoy hablando de toda la historia de la Diputación de Ourense. Sigo. Imparcialidad. Incluye una actuación escrupulosamente imparcial de los procesos de nombramiento de personal, contratación y administración. Hombre, esto es para echarse a reír. Ustedes porque no tienen el sentido del humor que tengo yo. Porque yo tengo un sentido del humor que o me río o lloro. Entonces prefiero reír. Sigamos. Transparencia. Bueno, caray. Honestidad. Ay, lo que hay que oír. Respeto. Debe tratar a la ciudadanía pública, además de los representantes, con el respeto debido a todo el tiempo y lugar. Esto creo que me lo salto bastante a menudo. Pero bueno, perdonad. Hay que decir que no lo hago con mala intención. Obligaciones generales. Esta me gusta mucho, que pone esta. No debe conducir su conducta de tal modo que pueda perjudicar la imagen de la organización que representa. Y yo, esta valía solamente con que pusiera no debe conducir. ¿Con qué hubiera puesto eso? Llegaba. Pero bueno, este es nuestro magnífico código ético que, como su nombre indica, la ética no vale para nada, y menos en política. Ya me dirán ustedes, dígame el nombre de algún político que haya triunfado gracias a la ética. Yo no conozco ninguno, pero si lo saben, me gusta aprender. Miren, señores del PSOE, que pues, a ver, está Elvira Lama. Vale, Elvira, fíjate, la ética, ¿cómo explicártelo? Sabes que habíamos tenido un cierto debate sobre que el gobierno del PSOE compraba armas a Israel, que vosotros habíais traído una moción para ayudar a los palestinos. Eso se llama hipocresía, eso se llama saltarse todas las normas de la ética que existen y existirán en un próximo futuro. Y recuerdo que cuando yo se lo eché en cara, usted me dice, textual, el discurso que fai o señor Cachafeiro con respecto a la compra de armas, me acaba de llegar una comunicación de que o seu concello tamén compra armas a Israel después del 7 de octubre. ¿Cómo se puede decir semejante estupidez? Porque es eso, una estupidez. Es decir, es como si ahora a mí me mandan. Ese es su rigor. Esa es la forma que ustedes tienen de trabajar la información. Es como a mí me mandan ahora un WhatsApp y me dicen, oye, los del PSOE venden droga a la puerta de un colegio. Y lo digo aquí. Hay que tener un poquito de por favor. ¿Sabe lo que le digo? Usted ha sido alcaldesa. Sabe que nosotros, los concellos, cuando compran determinados productos, no pueden coger y decir, esta empresa, ¿de dónde es? Es de Israel. Pues está fuera, la destituimos, que se vaya a otra parte. No se puede hacer. Y desde luego, si yo ya estoy en contra de las fake news, de las mentiras que continuamente los medios de comunicación, a los cuales nosotros no pagamos, y por eso nos tratan como nos tratan, no como ustedes, que se permiten tener una televisión española. Y cuando digo, a medida que cada gobierno controla la televisión española, ustedes controlan un mogollón de medios de comunicación. Entonces, no me venga a decir chorradas de esta manera en un pleno. Primero mire las cosas, contrástelas, tenga un mínimo de rigor. Eso es ética. Yo al menos lo intento. Y si a veces me equivoco, que me equivoco, pido disculpas, pero yo cada vez que digo aquí una información intento contrastarla y poder demostrar qué es. Y le voy a poner un ejemplo. Le voy a poner un ejemplo para que vea la diferencia de criterio que tienen unos periódicos y otros. Los medios de comunicación viven del dinero público. Fíjese esto. El Mundo. El PSOE cede a la presión de Sumar y sus socios
La ley de embargo a Israel se tramitará de forma urgente en el Congreso. Y ese mismo día, El País. La mayoría del Congreso apoya un embargo de armas a Israel. PP y Vox votan en contra y rehúyen la condena a la masacre de Gaza. Esto es la ética que tienen los medios de comunicación, que deberían ser los encargados de difundir la verdad. Pero por culpa de los políticos que compran a los medios de comunicación, estamos como estamos. Muchas gracias. Gracias. Vénega. Sí. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, eu debo ser unha ilusa aínda, porque eu creo na clase política. Eu aínda creo na clase política e creo no ben facer da maioría de os políticos e políticas que ten este Estado e que ten particularmente este país. Eu tamén me lín o Código de Ética publicado o día 8 de maio do 2014 e realmente dame un pouco de vergoña. Dame un pouco de vergoña que alguén teña que escribir negro sobre blanco o que somos os políticos e o que debemos de facer os políticos. Realmente é necesario. Somos tan impredecibles, tan pouco coherentes que necesitamos unhas normas de comportamento, unhas normas de traballo, unhas normas de ben facer. Somos personas. Non deberíamos caer a cara de vergoña de ter un código que nos instrúa e que nos faga traballar. Nós non necesitamos isto. E dito isto, sí que é certo que neste momento, digo yo, non me quero estender moito porque realmente Rafa desgranou bastantes cousas e non hai ningunha necesidade de ser repetitivos máis alá deso, de que é vergoñento necesitar esa serie de normas para facer o noso traballo ben, cando en realidad xa se nos presupón que temos que facer o traballo ben. E, a ver, eu teño que decirlo, eu estou en política porque desde a miña perspectiva gustaríame cambiar a miña parte de sociedade e facela mellor, a miña parte de mundo que me toca. Ese é o meu obxectivo políticamente. O mellor son unha iluso, o mellor son tonta e diredes, jo María, que corta te quedas, tes que ter as perspectivas máis altas, pero non, teño esas. Dito isto, pedir un código ou a creación do comité ético neste intre, digo yo con o mellor que podo os compañeros e compañeiras do Partido Socialista. Creo que non é necesario porque temos instrumentos de abondo neste momento que non fan necesaria a creación de un novo comité, enchelo outra vez de contido, xa temos suficientes comisións, temos grupos de traballo na Diputación, o propio Rafa referíase fai un anaco ás comisións, o que falábamos nas comisións, e para facer os plenos máis levadeiros e estas cousas todas. Entón, cos comités pasa un pouco igual. Temos instrumentos suficientes de traballo e de control para non necesitalo. Outra cousa son as ganas de facer e de leválos a cabo, utilizar os instrumentos que temos para correxir eses comportamentos ou esas cousiñas que se van facendo e non se debe facer. Porque non hai que esquecer que a clase política somos o reflexo da sociedade e como en todas as profesións e en todos os apartados da sociedade hai profesionales bos e malos, e repito que os políticos e políticas se nos presupón un comportamento, non sei se exemplarizante ou que temos que ser reflexo que temos que ser espello dunha sociedade. Bueno, iso a mellor é pedirnos moito, aínda que, repito, débese nos dar por feito. Entonces, comportamentos, é certo, como tuvo o antigo presidente da Diputación, o señor Baltar, que son condenables, uso de coches oficiales para viaxes privados,
co acarreamento de multas e comportamento perigoso en carretera, venta de postos de traballo por favores sexuais. Bueno, pois todo eso temos instrumentos de abondo para poderlo condenar e para poder evitar que volva a suceder. Eso é o que temos que facer, utilizar os instrumentos que temos e non crear outros novos, que mellor duplicamos traballo sin necesidade. Dito isto, voulle decir unha cousa, señor Cachafeiro, falando de medios de comunicación. Non hai ninguén que teña un medio de comunicación máis ao seu alcance que Democracia Ourensana. E o peor de todo, utilizando medias verdades. Eu ainda me lembro de Miñomán. Lémbrome de Miñomán, donde a ética dista moito de ser a correcta. Era humor contando medias verdades. ¿Vale? E aí empezó todo. Eso foi el inicio. Con Miñomán. No. As cámaras, bueno, te podría por miles, pero non é o debate de a televisión de Democracia Ourensana e o seu medio de comunicación. Pero xa que fixeche referencia aos medios de comunicación pouco éticos, as fake news e esas cositas todas, solo hai que mirar hemerotecas de Aurea Televisión e nos daremos conta de que as medias verdades imperan e imperarán. Dito isto, o noso voto con respecto á moción do Partido Socialista vai ser a abstención. Moitas grazas. Moitas gracias. Pepe, Marta Novo. Gracias, presidente. Bo día de novo. Bueno, pois, señora Lama, como ben relatou vostede que leu aquí a moción que presentaron, na moción que ven escrita e o que vostede relatou aquí, non se indica que haxa algunha normativa, algunha norma estatal ou autonómica que obrigue a ter creado un comité ético. No ano no que se creou, se aprobou aquí o comité ético no 2014, pois non había algunhas normativas que llevou a decir, pero moi por enriba, sin tampouco ser moi exhaustiva na intervención, que posteriormente se foron aprobando e que amparan e todo o relacionado coa ética que pode ter unha administración pública. E é que, por exemplo, en cuanto a normativas estatais ou normativas autonómicas, pois se nos vamos parando, pois está aí a Lei de Transparencia que entrou en vigor no ano 2015. A Deputación de Ourense conta cun portal de transparencia que cumpre sobradamente cos mínimos de publicidade activa que impón a normativa. Hai directivas do Parlamento Europeo de contratación pública do ano 14 e a Deputación de Ourense é pioneira na licitación electrónica e na prevención de conflictos de interese. O Real Decreto do Estatuto do Empregado Público do 2015 e a Lei de Emprego Público de Galicia contén uns principios de ética que son aplicables e que son respetados, obviamente, por todos os empregados desta administración. A Lei de Contratos do Sector Público do ano 17 ten instaurado, na que se obriga que todos os expedientes de contratación teñan instaurado unha posible detección de conflitos de interese. Todos os expedientes de contratación, de licitación que se fan nesta Deputación, todos teñen o seu correspondente DACI, o seu correspondente declaración de ausencia de conflitos de interese, tanto por os políticos como por os técnicos que están integrados nas mesas de contratación. Os fondos europeos que se tramitan nesta Deputación e que se ateñen as convocatorias do Estado, tantos fondos Next Generation, FEDER e demais, pois teñen as súas plataformas que, por suposto, nos respetamos e, por certo, que hai unha delas, a plataforma Minerva, na que esta Deputación ten o 100% de bandeiras verdes, ninguna vermella, polo tanto, está máis que todo o tema de contratación cuberto por eso. Despois, todas estas normas que lle dicen de forma de ámbito estatal ou autonómico foron posteriores, a meirande delas, a creación dese comité ético nesta Deputación, polo tanto se ve
claramente que ese comité está amplamente superado en moitísimos dos artigos que ten, pero que ademais a Deputación aprobou normativa propia relacionada coa ética e cumplindo, por suposto, todos os estándares legais que son hoxe de obrigado cumplimento nos que esta Deputación quere ser pioneira. Temos un plan de medidas antifraude na que se tratan toda a execución, a xestión e execución dos fondos europeos que se reúne trimestralmente, está prácticamente constituído por técnicos e nela se elaboran todos, hai unha acta ademais que pode ser transmitida sin ningún problema. Hai un canle interno de denuncias que se aprobou nesta Deputación e que se pode calquer denuncia de calquer tipo pode ser interposto por cualquier cidadano ou por cualquier traballador desta Deputación. Hai dous plans de igualdade, o primeiro e o segundo plan de igualdade aprobados por esta Deputación e un protocolo de acoso aprobado e en vigor. E logo hai un regulamento orgánico no que se derime que hai que presentar todos os deputados e todos os deputados e deputadas teñen que presentar as súas declaracións de intereses e de actividades e que ademais que cumplimos e que eu creo que é un exemplo totalmente de transparencia e de ética que ten esta Deputación e non habendo ni ningunha cousa, nin nada, ningunha, non sei moi ben cal é o motivo, non, de intentar, máis alá de traer unha moción a esta Deputación, que me parece moi cuestionable. Creo que, como ben decía María, pois temos amplamente órganos e comités que se hai que reunir e que son de importancia suficiente como para xerar outro, ademais que supón carga de traballo aos técnicos da casa que teñen xa moito ou que non vai a servir para nada porque, como lle relatei, hai suficientes mecanismos que obriga a lei, as leis, distintas leis estatais e autonómicas e, ademais, a Deputación sempre vai por diante nesa política de transparencia. Polo tanto, eu creo que non é necesidade nin modificar este código ético nin seguir tendo en conta este código ético porque temos normativa propia, ademais de cumplir a normativa estatal e autonómica aprobada con posterioridade a ese comité ético do ano 2014 e, polo tanto, creo que estamos amplamente cubertos. Creo que os votantes, veciños e veciñas da provincia de Ourense nos elixen para tratar cuestións nesta Deputación que de verdade lles atinxan a eles. Creo que nós aquí estamos totalmente cumprindo a normativa. Non creo que isto sexa necesario e non creo para nada que sexa un órgano esencial como en sí, porque hai moitos órganos que son de obrigado cumprimento por lei e órganos propios que esta Deputación ten en marcha a día de hoxe. Polo tanto, vemos totalmente innecesario esta moción que hoxe pretenden e, como ben digo, en ningunha normativa está e a verdade é que me gustaría lanzarlle só unha pequena pregunta que similar. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións a propoñente doña Elvira Lama. Moitas gracias, Marta. Sin acritude tamén. Esta Diputación sempre vai por diante. Daquela, no ano 2014, tamén iba por diante cando o señor presidente Manuel Baltar decía nas intervencións que fixo públicamente en distintos medios de comunicación do seu puño e letra este código ético. Por certo, recórdolle que ese código ético aprobado neste plenario, no seu artigo 14, di que ten a obriga de crear un comité ético e designa as persoas que deben formar parte dese código ético e das súas funcións tamén fala ese código ético. Non é que eu teña maior interese en que esta Diputación teña un código ético, pero si teño interese, como ben decía María, de que todos os representantes públicos debemos ser espello e debemos vir ca ética da casa. E nesta institución, pois, pasaron moitas cousas. E lle podo facer o relatorio e non quixera ler aquí a acta do plenario que, cando se trouxe a moción no ano 2014, en febreiro, para crear o grupo de traballo, que nese sentaban na bancada do Partido Popular e en que procedementos estaban inmersos. Vale. O Partido Socialista daquelas non participou nese grupo de traballo porque unha das exixencias era
que antes tiñan que dimitir certas persoas. O presidente Manuel Baltar seguiu adiante e foi o primeiro en incumplir o código ético, xusto un ano despois. E ese comité que tiña que reunirse e deliberar, reuniuse e deliberou dimitir. Eso foi o que pasou. Entonces, se non necesitamos dotarnos de ningún código ético nesta institución, porque xa temos un montón de comités e un montón de leis que nos amparan e que debemos cumplir, por suposto, faltaría máis. É que, Marta, que digamos neste salón de plenos que debemos de cumplir as leis e debemos de pasar todos os estándares de transparencia a día de hoxe, home, un ano despois, vostede mesma acaba de decir que se aprobou a lei de transparencia. Pero mire, recórdolle unha cousa. Con posterioridade á aprobación do Código Ético da Diputación e da creación do comité, aprobáronse códigos éticos en multitud de diputacións deste país. Algúnas xa iniciaran os pasos antes, pero a partir de aí, en moitas diputacións. Por certo, moitas siguen funcionando, moitísimas, de todos os cores políticos, nacionalistas, non nacionalistas, do Partido Popular ou do Partido Socialista. E tamén no ano 2015 se aprobou o Código de Buen Gobierno Local de la FEM, ao que están adheridos moitas diputacións, ao que están adheridos, vale? Pero bueno, aquí, como fomos os pioneiros e se aprobou ese código ético e, lóxicamente, ese código ético non derogado a día de hoxe, porque se é así, podemos traer este plenario a derogación do noso código ético. Tráigano vostedes. Claro, pódeno traer, porque a día de hoxe está vixente e está sin cumplir. Sin cumplir. Porque ese comité non foi renovado durante os últimos 10 anos. Bueno, señor Rafa Cachafeiro, ai, Dios mío, profesor de ética, podemos disertar amplamente, pero levaríanos algo máis dun pleno disertar sobre a ética de cada un, porque, como ben relataba vostede, cada un ten a súa e usa ou non cando pode ou cando debe. Indo cos servidores públicos deberíamos de usar todos os días desde que despertamos hasta que nos deitamos. E incluso despois tamén. Non falamos de ética, faltalle decir que, bueno, a ética dos medios de comunicación, por favor. Si o seu partido ten un canal de comunicación. O sea, virei aquí a falar de fake news de cando nun pleno pasado lle dixen o que un xornal público, porque se ese xornal acababa de decir algunha cousa errada, teñen vostedes os xulgados para ir a dirimir esas cuestións. As leis están dirímenas os xuíces nos xulgados, cando unha persona cumple ou non cumple, ou cando algún ten a mala sorte de que o imputan en algo. Por certo, cada un que se defenda como poda. E isto fago extensivo a todos os servidores públicos e a todo cidadán que se vexa envolto nunha situación dese tipo. Pero comprar material a certas empresas non ten por que ser balas. Poden ser chalecos antibalas, por exemplo. Vale? Estamos falando da ética e xa digo que cada un ten a que quere e exhibe a que pode. E con respecto ao que decía a señora diputada e vicepresidenta Marta, claro que hai normativa, muitísima normativa, europea, española, autonómica, pero de eso non estamos a falar. Estamos a falar da creación, ou mellor dito, da renovación das persoas que deberían de integrar o comité ético que está no artigo 14 dun código ético que vostedes trouxeron e que aprobaron e supostamente redactou, pero que fixo seu todo o Grupo Popular. Entonces me parece que non é meter o dedo no ollo, simplemente é poñer negro sobre el branco o que estamos incumprindo. Pero bueno, si tanto lle molesta o código ético que se redactou no pasado, poden redactar un novo, poden facer un novo comité e a partir de aí, pues bueno, nos xulgaremos si é acaído ou non e votaremos en consecuencia. De momento nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Siguiente turno de intervención, Democracia. Señora Elvira Lama, sus palabras textuales son: o seu concello tamén comprou armas a Israel. Esto es mentira. 2. Yo esperaba que me pidiera disculpas, no a mí, al partido al que pertenezco, pero creo que esa no es su ética. Luego le vuelvo a decir lo mismo. Usted ha sido alcaldesa de Trives, sabe perfectamente cómo se puede comprar... Perdón, lo siento, cuando me equivoco pido disculpas, y me equivoco muchas veces. Eso es ética, eso es educación.
usted sabe perfectamente cómo se compran las cosas por los concellos. Entonces no me venga con... Bueno, iba a decir chorradas. Voy a otras cosas que creo que me interesan más. Porque le voy a decir una cosa. Hipocresía, mire. Eso, hipocresía. Que ustedes traigan aquí una moción para ayudar a Palestina cuando su gobierno del PSOE, Israel reconoce haber recibido armas y munición de España por 5,3 millones desde el 7 de octubre, según el centro DELAS. Vale, esto es información. Mírelo si es falso o es verdadero. Ustedes, su gobierno del PSOE, seguía vendiéndole armas y comprando armas, negociando con el Estado de Israel mientras estaban cometiendo un genocidio. Vale, eso es hipocresía y además tienen las narices de traernos aquí una moción para ayudar a los palestinos. Hay que tener una cara dura. Pero bueno, voy a intentar tomarme las cosas de otra manera. En vez de llorar, voy a intentar ser un poco más normal. Marta, qué recatada eres. Y lo digo porque dices, habláis así como muy ambiguo. Si las Cortes de España tuvieran un código ético, ¿qué pasaría? Hombre, pues si tienen este código ético, la mayor parte de los que están allí dimitirían si tuvieran ética. Pero como no tienen ética, pues no van a dimitir. 2. ¿Para qué queremos ética si tenemos las leyes? Las leyes pueden ser justas o injustas, pero son las leyes. Porque este código ético, para lo único que sirvió es para que dimitieran todos los del comité. Oigan, ¿qué era para que dimitiera a los que iban a juzgar este comité de ética? Pues no, nos salió el tiro por la culata. Con respecto a los medios de comunicación, a ver, nosotros tenemos medios de comunicación y hoy en día hay redes sociales y nos permiten comunicar nuestras ideas, que pueden ser verdaderas o estar equivocadas. Pero todo el mundo sabe que somos nosotros. Por ponerte un ejemplo, mira, yo he pasado a la historia, por desgracia, en una de estas verbenas que hacíamos en la televisión del Magosto, pasé como un borracho, haciendo el animal y esa imagen se hizo vírica. Y la gente que me conoce sabe que yo no bebo, como mucho una cerveza. Entonces, pues mira, he pasado a la historia como borracho. Vale, pues es lo que hay, no pasa nada, pero no es verdad. Porque si tú coges un pequeño trozo de una determinada cosa y te la quieres creer, yo siempre ponía el ejemplo, es como cuando Ronald Reagan era actor y mataba indios. Imagínate, es que se dedicó a matar indios este presidente de los Estados Unidos. A lo mejor hizo cosas peores, pero yo no las puedo demostrar. Y ya para terminar, si me lo permiten, yo es verdad que dije que era profesor de ética, fui profesor, mal profesor de ética, lo reconozco, mal profesor en todos los aspectos, pero permítame contarles solo una breve historia que para mí es la mejor lección que he dado en toda mi vida. Resulta que yo les hice un examen de estos, los de ética era porque no querían ir a religión y venían a ética. Les hice un examen y al día siguiente les dije, bueno, el examen era un rollo y no me apeteció nada corregirlo y os suspendo a todos. ¡Ah! Eran chavales de primero de la ESO. ¡Ah! Gritando allí. ¡Bla, bla, bla, bla! Después de gritar, la palabra que más oías era ¡qué injusto, qué injusto! Y les dije, joder, os acabo de dar la mejor lección de esta vida. La vida es injusta. Pero no les valió, siguieron gritando. ¡Ah! Bla, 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 bla! Claro, ¿qué hice yo? Vale, tranquilos, estáis todos aprobados. Y todos, ¡bien! ¡Qué profesor más guay! ¡Qué bien, bien! Un momento. La injusticia es la misma, pero como ahora os favorece, mira cómo cambiáis el cuento. Muchas gracias. Moitas gracias. Desde logo unha lección de ética práctica clara, Sí, señor, para tomar en conta. Benega, non? Realmente xa parece que non sabemos de que estamos a debatir. Digo con toda a sinceridade que podo. Non podo ser máis clara. Non me vou a repetir. Non vamos a facer este debate máis longo. Marta xa enumerou un montón de normas, leis e demais que temos os políticos e políticas e as persoas que traballan na administración e é eso onde nos debemos centrar. É certo que un aprobado xeral é tan injusto como un suspenso xeral. Exactamente igual, estou totalmente de acordo, pero ese non é o debate e temos instrumentos de abondo para control político e de persoal que podemos utilizar. E aí é onde nos temos que centrar na vontade de querer facelo. Todo o demais que estamos escoitando aquí e digo con todo o respeto, creo que sobra, porque non é o tema. E a mellor en algún momento temos que traer unha moción a este plenario
debatindo sobre os medios de comunicación e sobre a ética dos medios de comunicación, que creo que é moi necesaria, pero non é o momento. Entón, eu non teño nada máis que decir. Repito, a posición do noso grupo é abstención, porque creemos que neste momento, aínda que sí que ten razón a señora Lama, que está sin convocar e hai unha norma, pero bueno, neste momento creemos que non é necesario, que carecería de contido e por eso mantemos esta posición. Nada máis e moitas gracias. Pepe. Gracias, presidente. Bueno, señora Lama, en primeiro lugar, non cambian as miñas palabras. Eu dixen que, dende que se aprobou o Comité Ético no ano 2014, se aprobaron numerosas leis, tanto a nivel estatal como galego, relacionadas e propias da Deputación, relacionadas coa ética ou coa transparencia e demais. Non cambia as miñas palabras. E segundo, os primeiros que incumplen ou incumprían o Comité Ético son vostedes, que non viñan ao debate de Estado da provincia, que eran unha das cousas que pon no Comité Ético. E vostedes o incumprían, e vostede era deputada. Naquel momento eu non era, pero vostede, despois todos estes anos que estaba en vigor, ese acordo plenario, que non é unha norma, porque vostede sabe, o sabe seguro mellor que a min, que na Deputación non se aproban normas, verdade? Se aproban regulamentos ou ordenanzas. As normas nas deputacións nin nos concellos non se aproban. É un acordo plenario dun comité ético que non, vostedes mesmos incumplían non asistindo e criticaban o debate de Estado da provincia. Entón agora se lles encendeu a bombilla de traer esta moción aquí, que eu insisto, e vostede encendeu o ventilador pouquiño. Porque claro, o ventilador, se o encendía hoxe vostede, sabía que iba a ter a maior salpicadura iba a ser para vostedes. Porque vostede fala de pasado, pero se eu falo de presente, como estamos hoxe? Se vostedes teñen en Madrid máis imputados que ministros, que xa decir, señora Lama, ven vostede a falar de ética, hoxe aquí. E dillo o seu compañeiro Bes. Claro, é que, de verdade, é que vostedes veñen a falar aquí do pasado, pero que eu remítomo ao presente. E o presente que cada día supera o anterior, é que vostedes en 47 anos de democracia do noso país superaron os récords todos. E non me veña co imputado do novio da señora Ayuso, nin co outro que saliu hoxe. Vostedes son os campeóns hoxe no seu partido, e non o digo a nivel provincial, o digo a nivel estatal. Onde está a ética do Partido Socialista que reformula os seus estatutos? Os reformula para que aunque lle abren xuizo oral, poda seguir militando no Partido Socialista. Son capaces ata de facer eso. Teñen imputado procesado o irmán do presidente do Goberno de España. Imputada a súa muller, a expresidenta do ADIF. O expresidente da Deputación de Badaxoz fixo dimitir a 4 ou 5 para entrar el no Parlamento e ser aforado. Pero de que ética me veñen a falar? Eu, de verdade, señora Lama, non iba a encender o ventilador que vostede acendeu nesta segunda intervención, porque, ademais, lle sale. Tivo que facer un exercicio de contención moi grande para non seguir encendendo o ventilador, porque sabe seguro o que lle iba a caer hoxe. Porque hoxe, se alguén non pode falar de ética neste país é o Partido Socialista. Temos o que nunca ocurriu en 47 anos de democracia. Pero que poderíamos falar deso, pero que poderíamos falar dun goberno que non cumple a lei. Porque que o goberno do Estado non cumple a lei, nin cumple a Constitución. Sí que hai que levar uns presupostos ao Congreso. E logo, se non se aproban, pois habrá que prorrogalos, pero que non son capaces nin levar uns orzamentos. Téñenos as administracións asfixiadas a impostos. Non aproban as inversións sostibles, nin modifican as reglas fiscais. Quen ven a falar de ética hoxe aquí? Eu me parece que, sendo vostedes, sinceramente, hai moitos temas que afectan a esta Deputación, aos veciños e veciñas da provincia de Ourense, útiles, e que estamos tratando de traer todos aquí, os grupos, como este que falamos antes, que non deberíamos que ter debatido, pero ou outros que van a tratarse posteriormente como... Porque só seren problemas. Porque vostedes xeraron un problema coas paradas do AVE, xeraron un problema cos xulgados de paz que vai a defender a nosa portavoz e están só porque para facilitar problemas non. Entón, eu creo que os veciños e veciñas da provincia non se elixen para traer cousas útiles. Esta Deputación nin ten ningún problema. Vamos a falar de presente. E, de verdade, a vostedes lle gusta moito retrotraerse, pero que a realidade é outra, señora Lama. Entón, eu creo que... nin este comité é unha normativa, porque non é unha normativa, é un acordo plenario, que xa veremos que se fai con el.
pero vostedes eran os primeiros que o incumprían. Así que eu, señora Lama, xa anuncio, obviamente, que vamos a votar en contra da súa moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor presidente. Como decía, e non quero terxiversar as palabras de ninguén, aquí aprobouse un código ético que, por certo, non é ninguna norma. Bueno, ou sí, porque non ten rango de norma, pero para algúns é un pouco máis importante que algunhas normas, que por despois as normas tamén nos as saltamos, E, de feito, o presidente desta institución, redactor dese código ético, marchou para Madrid de senador, aforado e xulgado por o Tribunal Supremo, porque, xulgado. Entonces, eu non quero encender o ventilador, porque daquelas, cando se redactou este código ético, estaba en plena ebullición e efervescencia diversos casos que salpicaban o seu partido e non se cortaron un pelo en defender ese código ético, en aprobalo e en redactalo. Entonces, si quere que encendamos o ventilador, podemos estar aquí todo o día, pero teño un breve turno de peche. Entonces, mire, como non vou a encender o ventilador máis, porque o único partido condenado por corrupción é o Partido Popular. De momento. Entonces, non vamos a encender máis ventiladores. E poderíamos empezar aquí a relatar un montón de tramas e de cousas nas que estaban vostedes implicados. Non vou a nombrar a ninguén e podería nombrar a moita xente. O mellor non é o día de falar do código ético nin da ética, porque vostedes, por certo, gobernan abrazados a partidos negacionistas de todo tipo de cousas, como Vox, en ayuntamientos e en diputacións e en autonomías. Polo tanto, señora Marta Novoa, vamos a conternos todos un pouquiño. Vamos a conternos. Entonces, xa que non van a votar nadie a favor desta proposta que presenta o Partido Socialista, que debe ser, pois o mellor unha ocurrencia, resulta que vamos a propoñer, a cambio, que a proposta de acordo sea derogar ese código ético. A ver que lle parece, porque xa que non vale para nada, pois deroguémolo. Pa que o queremos aí se non o cumplimos? Vostedes non o cumplen, nos parece ser que tampouco cumplíamos, e o Comité Ético non teñen intención de renovalo, pois nada, propoño que sexa a derogación dese código ético do que nos dotamos no seu día. Por certo, hai diputacións como a de Álava que sí que teñen unha comisión ética e que fan o seu traballo. A día de hoxe, despois de, supoño que asumir tamén as leyes europeas, estatales, autonómicas e as que fagan falta, me parece. Nada máis, vexo que non están por a labor, polo tanto a proposta é deroguemos o Código Ético da Diputación de Ourense, que seguramente, pois para que o queremos. Gracias. Bueno, pois moi ben, vamos no turno de peche tamén brevemente. Mire, eu creo que a razón máis importante como di vostede, non é esta cuestión de pasándose casos de corrupción, e creo que hoxe vostede non está no seu mellor momento para falar deso. A verdade é que non é difícil, non? Pero sobre todo xa non digo de casos de corrupción. A mí o que me preocupa é moito máis de casos de ataque ao Estado, de ataque ás institucións fundamentales do Estado, de perda de dereitos. Me preocupa bastante máis que incluso corrupcións que son absolutamente condenables. Hai nas en todos os partidos, o que pasa que ustedes teñen bastante. E recordo que non é o mismo ser condenados civilmente como responsables civiles, nunca penalmente, como vostedes din, sempre que a mínima matraca, co escándalo que supuxo Seres en Andalucía, que aí sí que se meteu a má unha caixa a fondo. Aí sí que se meteu a má unha caixa. E agora resulta que lle temos que pedir perdón a dous personas que foron indultados. Temos que pedir perdón cando quedou demostrado xurídicamente e por a máis alta instancia, que é o Tribunal Supremo, que eran culpables. E agora temos que pedir perdón, según o presidente do goberno. Pero mire, non vamos a seguir con eses casos. Eu digo unha cousa. Houve algún problema que fixera necesario convocar o Código Ético, por lo menos nestes 2 anos que levamos nos aquí ao frente? Houve algún problema? Non, digo eu, pero eu creo que nos sorprende a todos, porque creo que nadie votou en contra, de menos o Código Ético. É máis, eu nin me acordaba do Código Ético. Eu, como decía acertadamente María, eu tamén penso, como ela, que na política hai que estar
pero como hai que estar, é dicir, ser honrados, non roubar, ver por os intereses da xente, e iso todo é que non fai falta poñerlo en nada, en ninguna norma. Ser transparentes. Que fai falta poñerlo en alguna norma? Pero se hai normas, efectivamente, a vicepresidenta enumerou toda unha serie de normas, que non son acordos plenarios, son normas que temos que cumplir e cumplimos. Se non estamos cumplindo esas normas, pois efectivamente que se nos reproche que teña a nosa sanción. Pero non é o caso. Non é o caso. Por tanto, non houve ningún problema. Se non houve ningún problema e nadie votou en contra o Código Ético, por que temos que traer aquí unha rememoración do pasado? Eu collo o guante. Eu creo que non o debemos facer con premura. Vamos a ver logo entre todos o Código Ético, estamos todos de acordo, falámoslo entre todos. A mí me dá, eu creo que se queremos derogar, derogámoslo, pero non vamos a facer agora. Vale, non o vamos a facer agora, vale? Non o vamos a facer agora porque a usted se ocurra e quede sin apoios agora esta cuestión, non vamos a tirar, vale? Entonces, como se a usted se ocurriu sobre a marcha, porque viu que non tiña ningún apoio e que tampouco, insisto, está no seu mellor momento para dar leccións a nadie, pois entonces o mellor é tomarnos con calma. Eu creo que non fai falta poñer negro sobre blanco o que está na lei e o que temos que facer directamente como políticos. E eu si creo, efectivamente, e concordo, eu tamén serei outro inxenio como María. Eu tamén se creo na clase política. Non estou de acordo contigo, Rafa. Eu non creo, porque senón non estaría aquí. Estaría no meu posto de traballo e non estaría aquí defendendo os intereses dos veciños. Non, estaría no meu posto de traballo, que ademais teño que ser legal, porque son secretario de xulgado. E, por lo tanto, algo deso debo saber, non? E, por lo tanto, eu si creo na clase política, si creo, como María, en que estamos aquí para mellorar as cousas na medida do posible, e si creo que debemos facer ca ética e ca legalidade máis normal, sin alardear de que non roubar, atender a xente e iso todo sea alardear, non, eso é cumplir ca nosa obriga, é o que temos que facer e o que nos demandan os veciños. Bueno, dito isto, vamos a votar. Como? Se vota a moción, sí. A moción votámola, non? Manteina. Pero como? Presidente. No, pero, sí. No, a ver, fai esa emenda e retírase e tal. Retiro as propostas de acordo da moción e directamente propoño que se derogue o Código Ético desta institución. Se retira a moción ou non? A ver... Non sei, ou si, non sei. Cambia a sustancia, non sei, nada. Vamos a ver. Presidente, Estoulle contestando que non vamos a actuar a golpes de ocurrencia. Ustedes, se queren retirar a moción e facer esa nova proposta, debatímola. Pero non vou a facer a golpe de ocurrencia, vale? Vale. Entonces, votamos a moción e o próximo pleno traemos. Vale, pois traiga o próximo pleno, falamos no próximo pleno sin ningún problema. Perfecto. De retirado o Código Ético. Te retiran a moción logo? No. Non retiran, bueno, pois xa, entón votámola. Vale, perfecto. Vamos a logo votar a favor da moción do PSOE. En contra? Abstención? O bloque. Queda rexeitada a moción. Bueno, vamos co seguinte punto do orden do día, que é a moción do BNG para exixir á Xunta de Galicia accións de prevención e mitigación contra a previsible afectación da cabana gandeira ourensana da enfermedade EHF. Turno para Bernardo. Bo día de novo. Esta é unha moción que a verdade é que lamentamos ter que traer porque xa foi acordado este mismo asunto en setembro do ano pasado e, bueno, pues as cousas a veces repítense, non? Como é o caso. A enfermidade hemorraxa epizootica, EHE, apareceu en Galiza no 2023 e supuxo nese ano e sobre todo xa no ano pasado, no 2024, unha das maiores crises sanitarias no sector gandeiro ourensán dos últimos anos. As características propias da nosa provincia fan que esta enfermidade poda ter unha especial incidencia de afectación tal e como xa ocorreu nese 2024. E por eso, insisto, xa no mes de setembro de 2024 debatemos e falamos profusamente e de feito tomouse unha serie de acordos por unanimidade no que se reclamaba a proposta do Partido Socialista e que a Xunta de Galiza establecera un plan de axudas, un apoio técnico para as explotacións afectadas, pero especialmente reclamábase un plan de acción preventivo de detección para a campaña 2025.
Pois ben, chegado o mes de maio de 2025, comenzan a detectarse animais con síntomas compatibles coa HE, aínda que a día de hoxe aínda non hai confirmación oficial do virus, mas sabemos que en calquera caso vai vir. Non se aporta orientación algunha por parte da Consellería de Medio Rural nin as oficinas agrarias comarcais, que dependen deles mesmos, nin os veterinarios das ADS, nin tampouco os gandeiros. Esta ausencia de información e formación e prevención repite ou augura unha repetición do caos que se produxo no 2023 e 2024. Non hai ese plan preventivo pese a experiencia previa desta enfermidade e da afección que tivo no ano 2024 a cabaña gandeira da provincia. Certo é que existe unha vacina diseñada especificamente para protexer contra o serotipo 8 do virus da enfermidade hemorráxica epizootica, que é o serotipo actualmente en circulación en Galiza ata onde sabemos, e explicarei despois o porqué digo ata onde sabemos. Segundo a Axencia Europea de Medicamentos, esta vacina proporciona inmunización activa para prevenir a viremia causada polo serotipo 8 en gando bovino. Actualmente a vacina está disponible no mercado, pero a súa administración non é obrigatoria e a decisión de vacinar recai nas gandeiras e gandeiros, que tamén deben asumir o seu custo. E, ademais, podemos decir que hai un problema de suministro da vacina, xa que foi acaparada por outros países con maior capacidade económica e non está agora mesmo a disposición dos gandeiros do noso país. Pero o máis importante nestes momentos incluso é a posta en marcha dese plan de acción para a prevención e detención, tal e como se acordou nesta Deputación en setembro de 2024. Estamos a falar de que fai escasamente menos dun mes se empezaron a detectar casos compatibles outra vez ca enfermidade. E cando os gandeiros e gandeiras se poñan en contacto cas súas oficinas agrarias comarcais para poder confirmar a presencia deste virus outra vez nas súas gandeirías, o primeiro que recibían dos propios veterinarios comarcais era que non sabían cal era o protocolo de actuación, non sabían que facer. Nalgún caso, finalmente, sí que foron as explotacións, fixeron extracción de sangue, ese sangue foi analizado e o problema que nos atopamos é que non hai confirmación. A sintomatoloxía é prácticamente idéntica do ano pasado, pero non houbo positivos, o cual nos fai sospeitar incluso tamén, porque claro, é que o serotipo 8 o ano pasado foi ampliamente contrastado que existía nesas explotacións e o lóxico é que este ano aparecera ese serotipo 8 aínda que fora a través dos anticorpos. E iso non está a acontecer, o cual é sorprendente. E, mentras tanto, vemos que a Consellería de Medio Rural, como responsable deste eido dentro da Xunta de Galiza, pois non está a afrontar o problema como debería e non está habendo campañas de comunicación e información aos gandeiros de cales son as actitudes de prevención, non de evitar que a enfermidade volva outra vez a ter un papel preponderante este ano, e incluso que tampouco os propios profesionais que ten a Consellería non saben moi ben que decirlle. Refírome a cousas tan sinxelas como que en espazos onde hai moita auga estancada, por exemplo, non é o mellor momento ahora para levar os animais. Sí que é onde hai moita erva, pero claro, aí é unha fonte de reproducción do vector, que é un mosquito moi potente que pode transmitir esta enfermidade á cabaña gandeira. Por eso propomos os seguintes acordos para intentar que a Xunta tome en consideración este grave problema, e falábamos anteriormente da importancia que ten a cabaña gandeira na provincia de Ourense por múltiples factores económicos, pero factores sociais tamén e factores de prevención dos lumes, non? Que é algo fundamental no entorno rural no que nos movemos en esta provincia. Por lo tanto, reclamar da Xunta de Galiza a adopción das seguintes medidas no que ten que ver coa EHE gandeira. Fixar unha partida orzamentaria destinada a indemnizar os casos de EHE, tanto os que rematan coa morte do animal como os tratamentos destinados a paliar os síntomas da enfermidade e os servicios veterinarios derivados desta. A isto hai que decir
que hai remanente do ano anterior, é dicir, que habería esa posibilidade inmediata. Subvencionar a vacinación voluntaria contra o virus da EHE para todas aquelas gandeirías que soliciten as doses custeando o tratamento do servizo veterinario derivado da vacinación, favorecendo a inmunización da cabanaria gandeira orensán e galega. Aquí hai que decir que fixe unha aportación ao Partido Popular ao respecto deste punto, e vamos a aceptala porque entendemos, bueno, así seguro que o defenderá o compañeiro que leva isto por parte do Partido Popular, pero entendemos que este punto está redactado correctamente e, por lo tanto, vamos a aceptar ese cambio. E o último, e xa sería aí moi especialmente, a posta en marcha dun plan de acción con medidas preventivas e formativas co objetivo de que a afección á cabana gandeira da provincia sexa o menor posible. Sabemos que vai a vela, vai chegar, e o que temos é que ter medidas por parte da administración responsable que comuniquen aos nosos gandeiros e gandeiras que facer para minimizalo, porque o problema xa está en riba da mesa. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Varela. Por parte de DO, señor Casafeiro. Muchas gracias. Señor Varela, bien dijo que esto vino en septiembre del 2024, pero aunque son muy similares, hay que reconocer que hemos ganado mucho. Y le voy a explicar, para mí, la gran importancia de esta con respecto a la otra. Por cierto, ha dicho datos que yo no sabía y me han resultado muy interesantes. Por ejemplo, en la del PSOE, lo que pedían era instar a la Diputación de Ourense a demandar a la Consellería. El segundo, instar a la Diputación de Ourense a demandar a la Consellería. Y en el tercero, instar a la Diputación de Ourense para también demandar a la Consellería. ¿Qué pasa? Demandar e instar viene a ser lo mismo, que esto quedaría así. Instar a la Diputación a que inste a la Consellería. Instar a la Diputación a que inste a la Consellería. Pero hemos ganado. Pilla el mal chiste que hago. Pues hemos ganado mucho y ustedes al menos ya van directamente al grano, que es lo que hay que hacer. Demandar a la Xunta de Galicia. Bien, vamos a votar que sí. Y como soy una persona vengativa y rencorosa, pero también tengo defectos, esos son mis mejores virtudes, voy a hacer lo que me marcó doña Susana, que me dice, usted no trae las mociones bien preparadas, y las voy a leer, porque es mucho más cómodo, traerlas leídas, voy a leer. Pero si te aburro, solo me dice, Rafa, vale, he aprendido lo que me quieres decir. Corta el rollo y dejo de leer. La enfermedad hemorrágica epizootica, EHE, ha tenido un impacto significativo en la ganadería de Ourense y Galicia en general. A continuación le presento un resumen de la situación actual de la EHE en Ourense y Galicia. Focos afectados. En 2024 se notificaron múltiples focos de EHE en Galicia, con una concentración inicial en Ourense. Posteriormente, la enfermedad se extendió a otras provincias, incluyendo Lugo, Pontevedra y A Coruña, afectando a más de 1.900 explotaciones y cerca de 4.700 animales. Dando datos, como usted me marca. Transmisión. La EHE es una enfermedad vírica que afecta al ganado bovino y se transmite exclusivamente a través de la picadura de mosquitos del género Culicoides. No es contagiosa entre animales ni afecta a los humanos. Impacto económico. La Xunta de Galicia ha destinado más de 5,6 millones de euros en ayudas directas para compensar la pérdida en más de 2.600 explotaciones ganaderas. Estos son datos. ¿Sigo o sigo? Tú me marcas cuando quieres que pare. ¿Contigo? Ay, Dios, pues aún, perdona, ¿cómo eres? Ay, pues llevo todo el mandato pensando que era Susana. Vale, perdón. ¿Sigo? No, a ver, es que ese es tu gran error. Yo trabajo siempre. Lo que pasa es que creo, como te dije en la anterior vez, que venir aquí y soltar rollos leyendo datos y datos que probablemente todos los que estamos aquí ya los hemos tenido, porque creo que todos los que estamos aquí hacemos o intentamos hacer lo mejor nuestro trabajo, ya lo hemos hecho. Entonces, si perdonad que... ¿Verdad? La verdad... A ver. Yo no lo había pagado. Bueno, venga. Funcionamiento de la vacuna contra la EHE. La vacuna Epizovac, desarrollada por la farmacéutica gallega Zendal,
ha sido autorizada por la Agencia Española de Medicamentos y Productos Sanitarios, AEMPS. La verdad es que de acrónimos estoy hasta las narices, pero bueno. Y recomendada por la Agencia Europea de Medicamentos, EMA, para su uso en ganado. Disponibilidad. Desde agosto de 2024, la vacuna está disponible para su dispensación en establecimientos minoristas, siendo necesaria la presentación de receta veterinaria para su adquisición. ¿Cuál es el funcionamiento y la eficacia de la vacuna? Epizovac es una vacuna inactivada en suspensión inyectable que se administra por vía subcutánea en dosis de 4 mililitros, con un intervalo de 3 semanas entre ambas. Está indicada para bovinos mayores de 2 meses de edad. Eficacia. La Agencia Europea de Medicamentos, EMA, ha recomendado su aprobación tras estudios que demostraron una reducción significativa de la carga viral en animales vacunos frente al serotipo 8 del virus de la EHE, responsable de los brotes recientes en Europa. Impacto en Galicia y en Ourense. Reducción de casos. Desde la disponibilidad de la vacuna en agosto de 2024 se ha observado una disminución en la incidencia de la enfermedad y el director xeral de Ganadería de la Xunta de Galicia, José Balseiros, expresó su esperanza de que, gracias a la vacunación, la incidencia del EHE en el próximo año sea insignificante o nula. Hay una cosa que me llama la atención, que creo que la vacunación es obligatoria. Yo no sé los que vosotros sabéis más, el señor veterinario probablemente me dé muchísimas lecciones, a lo mejor era bueno que obligar a los ganaderos a que la vacuna fuera obligatoria. Yo es el punto así que más me llamó la atención. Y ya, para terminar, porque espero que en el siguiente turno no tenga que hablar, a menos que hagáis alusiones a nuestro tal, quiero decirle al señor Puga que al contrario de lo que todos vosotros pensáis, yo estoy aquí escuchando todo. Y usted hizo una recomendación y la he seguido, que es Christopher Hansen. ¿Se acuerda usted de Christopher Hansen? Pues tengo todo el currículum, pero espero que no se lo tenga que leer. Pero no parece una persona idiota, porque mire, vida personal, está casado y tiene 2 hijos. No lo digo por esto, lo digo por es políglota, con dominio de luxemburgués, francés, alemán, inglés, español y neerlandés. Su prima Martin Hansen es ministra de Agricultura en Luxemburgo desde 2023. Y luego tengo todo el historial. La información hoy en día es muy fácil de conseguir. Gracias. Gracias. Por parte do Partido Socialista, ten a palabra, señor Díaz. Moi bons días a todos e a Emilio todas. Díaz. Vamos a ver, nos en isto xa unha moción que sabeu por aquí unha cousa moi semellante, pero evidentemente vendo que a evolución non ha sido pois a esperada, porque de alguna forma cando se pon en contacto coas explotaciones gandeiras se está dando conta de que a Consellería de Medio Rural non está dando unha serie de normas que se podían dar para explicar aos gandeiros o que teñen que facer cando teñen un problema ou antes de ter o problema, que a prevención é onde está a base destas cousas, pois entonces nos parece que recalcalo ben, vai vir ben. Moi ben, nos temas, os puntos importantes en isto sería fundamentalmente a prevención, a detección e despois entraríamos dentro dos temas monetarios para os que se ven afectados. Na prevención, como ben dicía o señor Rafa, eu creo que, non sei se se pode, pero sería evidentemente moi aconsellable que se fixera unha vacunación de todos os animales, evidentemente. E aparte se está demostrando que os animales que vacunado como consecuencia do mismo se ha producido unha disminución dos casos. Ben, falando en isto, estábamos vendo que o ano pasado o señor Rueda dixo que se iba a destinar por parte da Xunta 5.400.000 euros, tendo en conta que unha vacunación con 2 doses que o que hai que utilizar no vacuno estaría en torno aos 7 euros por animal, o que estaríamos falando dunha cabaña que non chega a medio millón de vacunos, estaríamos falando de 3.500.000 euros. Quere dicir que poderíamos facer unha vacunación sin problema de ningún tipo e nos seguirían seguiríamos teniendo a disposición 2 millóns de euros para o resto das contingencias, como poden ser limpiezas, desinfecciones e incluso animales que podan morrer porque xa tuveran a enfermedade antes de que se pudera a vacinación dos mismos. Entonces, eu creo que debería ser. Se fala aquí de que se lle paguen aos veterinarios. Vamos a ver, aquí se fai un saneamiento e dentro do sistema de saneamiento evidentemente non sería para nada complicado o feito de que os mesmos que fan o saneamiento puseran unhas dosis de vacunación, co cual evidentemente reduciríamos enormemente o custe das cousas. Sería o custe máis ben prácticamente da vacuna.
Despois, dentro do tema do que sería detección, sería moi importante non só vamos reclamando, ao mellor é un discurso de bar, pero vamos reclamando unha cousa que en outros sitios suceden, que eu como veterinario clínico, eu cando vexo unha vaca con síntomas, a mí non me custaría o máis mínimo facer un sangrado e si a Xunta de Galicia aportara os medios, mandalos ao laboratorio correspondiente donde se podría agilizar moitísimos estos temas. Aún encima, tendo en conta a idiosincrasia do noso país, donde, hombre, a un paisano le digo que lle vou sacar sangre que é para tal, non pon problema. Si lle dices que vas a avisar a Consellería de Agricultura para que veña, entón xa te empeza a corrolle cando me vai vir os papeles que teño que cubrir, entón xa non queren. Sería moito máis sinxelo se de alguna forma os clínicos, como sucede en Asturias permiten aos clínicos extraer a sangre e mandala ao laboratorio correspondiente, o cual significaría agilizar enormemente os trámites, co cual entraríamos despois no tema das subvenciones, se poden pedir moito antes e estaríamos dentro dos tempos e así se poderían pagar, cosa que en este momento creo que nos están pagando do ano pasado, ainda creo que estamos en unha lista provisional todavía, ni siquiera hemos chegado a unha lista definitiva de quen se lle vai pagar, independientemente de que, bueno, como sempre, se van a salir beneficiadas as granxas mayoritarias que as granxas minoritarias. Van recibir millor trato unha granxa con 300 vacas que teña un caso positivo que unha granxa que teña 20 vacas e teña 10 positivos. Pero, bueno, independientemente deso, sería moi importante, pois isto, tener os datos canto antes mellor, e os datos canto antes mellor vos pode afectar un clínico. E en este momento, por ahora, nada máis. Gracias. Gracias. Por parte do Grupo Popular ten a palabra Chemi. Bueno, bons días outra vez a todos e a todo o mundo que se incorporará ahora por streaming, a todos os grandeiros que nos podan estar vendo. Vou comezar por Emilio. Por primeira vez e sin que sirva de precedente, estou de acordo en algo contigo e espero que dentro de un pouco estés tú de acordo comigo co que vou a decir. En segundo lugar, como Rafa xa dio os datos, había traído os datos eu por provincias, por anos, por indemnizacións a cada un deles, entonces xa me salto eso e vamos todos máis rápido. Entonces, a emenda ten 3 acordos, o primeiro deles o punto 1A, simplemente dar os datos da Xunta de Galicia. As axudas por animais mortos por EHE son con estes importes. Bovinos son as da Xunta de Galicia. Bovinos menores de 4 meses, 400 euros. Bovinos entre 4 meses e 18 meses, 900 euros. Bovinos entre 18 e 120 meses, 1.600 euros. Bovinos de máis de 120 meses, 1.000 euros. É o que está dando a Xunta de Galicia. E a maiores, nos bovinos xa indemnizados anteriormente, mediante a orde dos programas de erradicación, completáronse as axudas ata acadar os importes establecidos nesta resolución. Con axudas para tratamentos veterinarios dos animais afectados, que son de 100 euros por animal afectado. Señor Emilio, este importe non é arbitrario, senón que resulta das consultas realizadas aos colexios veterinarios e ao persoal veterinario clínico que atendeu numerosos casos desta enfermidade. E, por último, axudas para tratamentos desinfectantes en animais e instalacións, 20 euros por animal censado nas explotacións onde se detectou algún animal positivo, pagándose por todos os animais da explotación, estén ou non contaminados. Por lo tanto, estáse facendo e estamos de acordo con elo. O punto 1B, estaba falando de que sería bon que se vacinasen todos os animais. Entonces, sabe vostede, bastante máis a min que veterinario, que este caso é moi similar ao da lingua azul, na que o Ministerio pon a obligación da vacina. E aquí teño a autorización de uso da primeira vacina frente a enfermidade hemorrágica epizótica EHE en España, que o sacou o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, o 4 de xullo do ano 2024, donde dice claramente: por ello, el empleo de esta vacuna, que se aplicará de forma voluntaria por parte del ganadero, previa prescripción o receta de su veterinario. Entonces, esa é a emenda que metemos, que sexa o Ministerio o que é competente, e os seus compañeiros de viaxe en Madrid e o goberno que apoia, o que poña esta vacina de maneira obligatoria para poder financiala, como así se fai coa da lingua azul.
Entonces pasamos xa ao seguinte punto, que o último, que o un punto C, o do plan de acción. A Xunta de Galicia ten un plan de acción, pero eu neste caso, bueno, nós tamén vamos a votar a favor desto. Eu creo que é necesaria unha coordinación institucional co obxectivo de asegurar unha resposta integrada e eficaz entre a Consellería de Medio Rural, que depende da Xunta de Galicia, o MAPA, como ben dixen antes, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, e o SEPRONA e a Guardia Civil, dependentes estes últimos do Goberno de España. Pero, bueno, isto, como todo, podemos seguir falando e falando, pero eu falei esta semana e a semana pasada cando vin esta moción de Bernardo con bastantes veterinarios e gandeiros. Claro, aquí o problema que hai máis que o custo das vacunas é a disponibilidade das vacunas, que nos estuvemos falando esta semana deste tema. Entón, claro, o problema que nos están transmitindo agora os veterinarios, que como ben dixo Emilio, tens que marcar 2 vacinas, e por a escaseza, agora mesmo estánse pospoñendo as vacunas para ter a segunda dosis garantizada. E isto creo que é un dos problemas que debemos abordar. E simplemente por comparar con outras comunidades autónomas, que ese dato non o tiñas tú, Rafa, en Galicia a morte do animal está subvencionada con entre 400 e 1.600 euros, en Asturias, que citaba vostede, con 500 euros, en Cantabria un baremo de 750 a 1.500 euros, en Castela-A Mancha 0 euros, en Extremadura 0 euros, en Castela e León 0 euros, en Madrid de 500 a 1.000 euros. Os tratamentos veterinarios, a Xunta de Galicia está aportando 100 euros por animal e despois a desinfección de 20 euros a maiores por todos os animais que haya na granxa ata un límite. Por lo tanto, é falso de que diga vostede que se benefician as maiores, porque hai un tope, e entonces este tope que beneficia é as pequenas. Entonces, volvo a repetir, 100 euros por animal, e 20 infectado, e 20 euros por cada un dos animais. En Asturias se está pagando de 10 a 13 euros, o sea, moitísimo menos. Cantabria 25, Castela-A Mancha 34, Extremadura 35, Castela e León 10, en Madrid de 16 a 24. Por lo tanto, a Xunta de Galicia, como sempre, pode facelo mellor, pero a Xunta de Galicia é a que mellor está facendo dentro de España. E despois, como o que falei con Bernardo, esta é unha moción presentada en positivo, tras as demandas que lle dixeron varios gandeiros e con boa vontade. Por lo tanto, o Partido Popular, como sempre que hai nos casos dos gandeiros, vamos a estar a favor desta moción e, como xa dixon que votaban a favor da nosa emenda, tamén engadir que, por favor, presenten vostedes o vosso grupo que apoyades en Madrid o presidente do goberno que temos ahora en España, que por favor poñan obligatoria no mapa esta vacina para que, como se fai no caso da lingua azul, poder bonificar a Xunta de Galicia. Moitas gracias a todos. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, Benega. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio dos grupos a esta moción do Bloque Nacionalista Galego, que ao final é apoiar os gandeiros e gandeiras da nosa provincia. A verdade é que eu, non son veterinario e estudiei algo relacionado con isto, en enxeñaría agrícola, tuve en varias asignaturas ao respecto do que se chamaba a vacinación de rebaño, non? E un dos problemas que hai agora mesmo para os nosos gandeiros e gandeiras é que non saben se exactamente se están enfrentando o serotipo 8 ou non. Ese é un dos maiores problemas que teñen, porque non saben se é algo repetido respecto do ano pasado, exactamente co mismo tipo de virus, ou se é unha variante do mesmo co cual a propia vacina xa non estaría activa, non? E isto tamén ben motivado porque unha das expectativas que había, e de feito en Andalucía, do que me teñen trasladado, xa está acontecendo é que a propia inmunización de rebaño xa facía que incluso os animais que non estaban
vacinados directamente, pero como xa sufriran a enfermidade, xa produciran eles os anticorpos, xa estaban vacinados a nivel real e xa había esa inmunidade de rebaño, non? E a día de hoxe é unha das dúbidas que hai, porque o que sí que non lles comunicaron os servicios veterinarios a aqueles gandeiros que lles sacaron a mostra é se a analítica que se estaba a facer únicamente era a do serotipo 8 ou se era un abano maior de serotipos que efectivamente determinara que non había, neste caso a EHE, a causante da sintomatoloxía, aínda que todo facía indicar que sí, porque a sintomatoloxía, insisto, é moi similar co decaimento dos animales, a hinchación da lingua, que impide que beban, e esta enfermidade, e é algo moi importante tamén, a verdade é que a día de hoxe, cando falas cos gandeiros, están contentos dos prezos, e mira que eso é complicado, pero por primeira vez casi, desde que coñezo o sector, casi a primeira vez que os prezos que se están pagando polos seus xatos, incluso polo gando maior, polas vacas e polos bois, é un prezo que eles consideran xusto, axeitado, non? É un prezo que realmente sí que cubre as súas expectativas. Claro, o que temos que intentar é evitar chegar a ter que darlle esas axudas, porque por moita axuda que lle den vai ser moi inferior ao prezo real que hoxe ten o gando, non? E sobre todo, cando ás veces os daños que se producen son danos difíciles de evaluar, por exemplo, que os animais non empreñen ou que os bois non valgan nas explotacións de extensivo, que é así como se fai o manexo, non? Se o boi non é capaz de empreñar as vacas, pois mal vamos, porque a perda é moi importante e esta enfermidade, unha das derivadas que ten é efectivamente facer estériles a eses animais, non? En conxunto, isto máis que nada, falaba o representante do Partido Popular nesta ocasión, efectivamente en positivo, pero en positivo para que nos fagan caso, porque en setembro do ano pasado xa se tomou este acordo e o que vemos a día de hoxe é que eso non está suficientemente desenvolto e sobre todo na parte esta de información e de prevención. Cando os gandeiros se achegan aos seus veterinarios de referencia, os propios veterinarios, neste caso incluso dos servizos públicos, non teñen claro que trasladarlle e non está habendo esas campañas de información para evitala, xa non para despois tratala, sino para evitala, non? Entón, entendemos que se isto chega directamente á Xunta, efectivamente non fai falta instar a Diputación, sino que vaya directamente á Xunta, pois entendemos que a Xunta, de alguna forma, a través das propias queixas que están recibindo dos gandeiros e gandeiras, pero con este reforzo por parte do Pleno da Diputación Provincial, se porá as pilas para implementar esas campañas de prevención e despois tomar as outras medidas que delas veñen derivadas. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, seguimos co segundo turno de intervencións. Democracia, non. PSOE logo. Vamos a ver, este grupo estaría disposto a que se lle pidira ao Estado español que declarara obligado a vacunación, non hai ningún tipo de problema. Non tendríamos ningún tipo de problema. Ahora, me imagino que eso llevaría como consecuencia que despois a Xunta de Galicia asumiría a historia e vacunaría os animales. Tampouco é malo recordarlle que dentro do diñeiro que a Xunta dice que vai para esta enfermedad, máis da mitad a pon o Estado español a través do Ministerio. O do serotipo 8, que poda estar habendo un serotipo distinto, eso tampouco non evita que unha vacuna sempre teña un certo efecto. Aunque non sea o 100%, sempre terá un efecto. Se vacuna de gripe e se vacuna cada ano e non sempre coa cepa que temos en ese momento. Nada máis, gracias. Perdón, moitas gracias. Pepe. Sí, mira, Emilio, pois a verdad é que claro, se se pon obligatoria, xa está obligatoria a lingua azul e a Xunta financia o 100% da vacina da lingua azul. Entonces, de momento, mentre o apoyen o Bloque e demais socios que tedes, sodes vos que gobernades en Madrid, así que, por favor, facede o antes posible. E dúas cousas moi rápidas. Bernardo está falando de información e prevención, eu teño constancia
de que, como chamo eu, a Armada de Bande, José Antonio Armada, como se chame agora, que cada vez cambian o nome, o de medio rural na provincia de Ourense, estáse reunindo con todos os que así o solicitan. Por lo tanto, se sabe vostede de cualquier colectivo que queira ter unha reunión con el, me avisa e vai o antes posible. Estuvo fai pouco en Monte de Ramo, estuve eu con el, tamén estaba o presidente Luis Menor, en Xunqueira de Espadañedo, cos gandeiros. E xa por último, unha das persoas que nos estaba vendo por streaming e verifiquei a información, están bastante cabreados porque este mes no diario El País sacouse este titular, logo, se queredes, vos informo, vos digo de que vai toda a noticia, no que o titular é Ganadería contra a Salud Pública en Ourense. Dende o Partido Popular sabemos moi claro onde estamos, nos vamos estar sempre cos ganadeiros e me gustaría que todos os grupos políticos estuveran tamén cos ganadeiros e non pola maña cos ganadeiros e a tarde facendo este tipo de intervencións en medios estatais. Perdón, moitas gracias. Turno de peche, Bernardo. Sí. Sí, confeso que leo moito, pero ese titular no País non o vin, non sei cal é. Pero, independentemente, eu creo que a cousa... A ver, do que nos chega dos gandeiros e gandeiras neste caso, eu creo que a vostede tamén lle chegou, o tema é que efectivamente os veterinarios da SOAC non lles están dando esa solución, non? Ou esa información. Entón, aí, a Xunta, ao mellor, máis que reunirse o xefe territorial, que é a figura que vostede mencionaba, máis que reunirse o xefe territorial da Consellería de Medio Rural, o que é importante é que os propios técnicos, neste caso veterinarios, que están a pé de campo, sepan que decir e incluso ás veces adiantarse, non? Facer esa labor de información preventiva para ver que medidas se poden tomar e tratar de evitar, na medida do posible, que a afección desta enfermidade, porque claro, isto é exponencial. Cantos máis rebaños se van contagiando, porque ao final cada vez o vector ten máis circulación. Entón, eso sería moi importante. Pero, bueno, tampouco vou entrar en máis fonduras, eu creo que técnicos ten a propia Consellería, que seguro que a saben aconsellar moito mellor que a min de cara ao tratamento desta situación cos interesados, que son os gandeiros e as gandeiras. Pouco máis que engadir, unha vez estamos todos de acordo en dar este toque de atención. Agradecerlles o apoio e nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, pois temos que votar aquí a emenda, non? A emenda que... É logo a moción. Bueno, pois entón votamos primeiro a emenda e despois a moción. A favor da emenda. E logo, unha vez aprobada a moción de emenda, a favor da moción. Vale, unanimidade. Bueno, vamos co punto 12 do orden do día, que é a moción do Grupo Popular para instar ao Goberno de España a recoñecer e preservar e dotar orzamentariamente os xulgados de paz. Para a defensa e exposición desta moción ten a palabra a portavoz Patricia Torres. Gracias, presidente. A aprobación da Lei Orgánica 1/2025 que afecta aos xulgados de paz é o exemplo perfecto do gran descoñecemento que ten o Goberno central sobre o funcionamento das entidades locais. Pretenden avanzar e o que conseguen é atrasar, burocratizar e alonxar e complicar os trámites de cara á cidadanía. E todo isto, como sempre, lexislando sen o acompañamento correspondente dun orzamento adecuado. Os xulgados de paz fan unha labor fundamental. Actos de conciliación, partidas de nacemento, de función, matrimonio, fes de vida, celebracións de bodas. E que significan estes cambios? Que se antes este tipo de documentos nos concellos pequenos se daban casi no momento, agora hai unha tramitación moito máis complexa que, ademais de implicar espera pola firma do xuíz ou da xuíza titular do partido judicial que non é instantáneo, a tramitación é moito máis complexa. Hai que ter en conta que os xuíces titulares dos xulgados correspondentes moitas veces están en xuizos, están en tomas de declaración, e iso, dende logo, que supón son atrasos
No caso das FES de vida, como sabedes, é vital para o cobro de pensións no estranxeiro. En moitos casos, de non facelo rápido, isto pode conlevar a paralización no pago das pensións perxudicando o cidadán da pé, como sempre. Logo está o de sacar as competencias aos xuíces de paz, por exemplo, a celebración das bodas. Que sí que é certo que os alcaldes podemos celebrar bodas e incluso podemos delegar esa competencia nos concelleiros, pero calquera cidadán pode decidir se quere que os case un alcalde, un político ou un xuiz, neste caso unha persoa civil, porque pode ser que ás veces non queiran que os casemos os alcaldes ou os concelleiros. E, por tanto, perden a opción a poder elixir. E logo está o ninguneo e o menosprecio tanto ás entidades locais como aos secretarios dos xulgados, que neste caso son xeralmente funcionarios e persoal propio municipal. Por qué? Porque hai unha formación insuficiente e, ademais, fíxose en horario de oficina, o que supuxo unha incapacidade para poder levar a cabo esa formación porque, ademais, estaban atendendo as persoas que acudían ás oficinas. Neste caso, foi complicadísimo poder compatibilizar esta formación coas xestións de atención ao público. E, ademais, parece que pensan que eles son funcionarios de xustiza, pero non o son colaboradores. E logo, ademais, de aumentarlle esta carga de traballo, que, ademais, aumentou a súa dificultade, non lle aumentaron, eso sí, a atribución económica. Cobran entre 120 e 140 euros ao mes. Iso é unha miseria, tendo en conta o traballo que levan a cabo e, ademais, é un traballo que non paira de medrar, precisamente, entre outras cousas, por a lei da memoria histórica, que están constantemente chegando, e os que estamos en Concello sabémolo, peticións para que se manden documentos que acrediten a relación, con este caso, de españois para poder obter a documentación necesaria para poder vir a traballar a España e ter a nacionalidade. Coa nova lei, isto que fai é que eses traballadores, para poder levar o seu traballo máis ou menos ao día, teñen que facelo fora do seu horario laboral. En que desencadena todo isto? Pois na renuncia dos secretarios dos xulgados e tamén dos xuíces de paz. E isto deixa os xulgados de paz tan próximos aos cidadáns, sen capacidade e cos asuntos sin resolver. Se non hai máis renuncias, que saibades que é por responsabilidade desas persoas que prefiren perder con tal de que non perdan os veciños, pero eles non son os que teñen que tomar esas decisións, eso teño que facer os que teñen as competencias. E este é o camiño que queremos seguir. Non, claro que non. O camiño é lexislar para facilitarlle a vida aos cidadáns, non para complicarllela máis, e tamén para non precarizar o traballo do persoal dos xulgados, neste caso das oficinas de xustiza, como lle chaman agora. De momento, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Gracias, Sana. Buenos días. Gracias, presidente. Nosotros vamos a apoyar esta moción porque lo vemos claro. Los juzgados de paz son esenciales, sobre todo en los pueblos. La gente los tiene cerca, sabe a dónde ir y se resuelven muchos conflictos mejorando la convivencia con los vecinos. Además, sus funciones están muy por encima de la remuneración que reciben, ya que se requiere de un compromiso de responsabilidad y disponibilidad sumado al tiempo que le dedican. Lo que no puede ser es que se les cargue con más trabajo, con más responsabilidades y luego no se les dé ni formación, ni medios, ni un sueldo acorde. Si el gobierno quiere cambiar las cosas, que lo haga, pero con sentido común y contando con los concellos. Y en ese sentido también vamos a apoyar la enmienda de engádega del BNG, porque la Xunta tiene competencias en esta materia y es justo que se implique, dotando de personal y medios técnicos a estas oficinas para que puedan cumplir con lo que marca la ley. Muchas gracias. Moitas gracias. A ver, como vamos? BNG, perdón, é que xa non sabía quen había proposto. BNG. Moitas grazas, presidente. Bo día de novo. Perdón, Nada, non pasa nada. Aceptamos pez como animal de compañía. Bueno, varias cousas. Neste caso creo que xogamos en campo contrario, porque aquí creo que o experto neste tema é o presidente, se non me equivoco. Os demais somos puros aficionadas, pero bueno, como a lectura é libre,
e a información está aí, pois todos temos o noso recunchiño. Non por o carro diante das vacas, dixo Chemi non está ahora, ao principio deste pleno, falando de outra moción, pero aquí nesta moción do Partido Popular xustamente estamos pondo o carro antes das vacas, porque esta lei, na súa fase 3, a lei 1/2025, na súa fase 3, que sería cando afecta a Galiza, o 31 de decembro do 2025, sería cando temos que pôr en marcha as oficinas xudiciais municipais. A lei o contempla. Entón, aquí o Partido Popular está aproveitando para darlle paus ao Goberno Central, vencidos, tamén é certo, pero aproveitamos esa circunstancia e damoslle un pauciño. Nos adiantamos que pedimos votación por puntos e o Partido Popular o acepta, porque temos dúbidas no punto 2, creo que é o 2, o de que podan celebrar bodas. Estamos nos queixando da cantidad de funcións que ten. Non creemos que isto sea unha función prioritaria nos xulgados de paz. Non temos demasiado problema en aprobar a moción, pero é a única dúbida que temos, non con respecto á moción presentada por o Partido Popular. Fixemos unha emenda que creo que o Partido Popular non vai aceptar, unha emenda que está contemplada na propia lei, que a Xunta de Galiza dote de persoal e medios técnicos as oficinas donde se implanten os xulgados de paz, as oficinas municipais. Eso está contemplado na propia lei, non pedimos nada que sea estrano. E por outro lado, hai que recoñecer que a Xunta de Galiza ten competencias en xusticia, entonces nunca está de máis. É algo lóxico a pedir. Por outra parte, a lei, cousas que nos chirrían da lei. Son oficinas, por o visto, de naturaleza híbrida, administrativa e procesual. Están integrados na organización da Administración de Xustiza. A pregunta que nos facemos é se están integradas na Administración de Xustiza, por que non están atendidos por funcionarios ou funcionarias da Administración de Xustiza e liberan de unha vez os concellos, as administracións locais, de competencias non propias? Esta sería a gran pregunta que nos temos que facer. E reclamar que sea a Administración de Xustiza quen se encargue desta xestión, da xestión da oficina xudicial. Pero, por outro lado, nos dice a lei que a oficina non é xudicial, pero pode prestar servizo á oficina xudicial. É un pouco incongruente. É un pouco incongruente. Non son xudiciais, as administracións locais, efectivamente, non son oficinas xudiciais, pero os servicios que se prestan sí o poden ser, por lo menos aqueles que se refiren a temas como contenciosos, perdón, que se me foi, non é que se me fora un pouco a olla, non me sale la palabra. Bueno, volverei sobre eso, non pasa nada. A lei pretende que os veciños e veciñas non se despracen. Bueno, eso é moi relativo, porque o desplazamento vai a seguir sendo. Falaba Patricio ao principio, e eu concordo plenamente, que non conocen o noso rural. Un rural espallado, un rural donde as cabeceiras de comarca, a cabeceira de concello, ten un número de habitantes limitado, pero realmente o número de habitantes dos concellos está nos núcleos, nas aldeas, co cual o desplazamento vai a seguir sendo necesario. E algo que eu fago referencia un montón de veces, tanto nas comisións como neste pleno, como nestes plenarios, é a falta de transporte no rural. E iso nos vai a acompañar constantemente, e eu vou dar a matraca constantemente. Despois temos un exemplo que é o catastro, as oficinas de catastro, as oficinas municipais. Os concellos, as administracións locais,
Tamén teñen servicios de catastro, e eu non sei se os alcaldes que están aquí o sufriron, pero eu no meu concello sufrino que se bloquean o rexistro de entrada con peticións numerosas de catastro. Chegan veciños que necesitan facer deslindes de fincas propios ou estranos e te solicitan 30 referencias catastrais, sácalle copias, sácalle datos, co que paraliza bastante o funcionamento normal da oficina. Isto vai a suceder o mismo con este servizo, cando, ademais de atender aos veciños residentes, tamén o poderán facer os desprazados. Non quero pensar na poboación flotante que recibimos no verán facendo uso deste servizo. Pode ser catastrófico. Hai concellos, e a maior parte dos que estamos aquí o sabemos, que a cantidade de funcionarios e funcionarias da administración local que a que se conta é reducido. Si un destes funcionarios o destinamos a traballos para a oficina judicial, o Concello pode quedar a mínimos ca traballadora social que vamos a ter que pôr na ventanilla, o traballador social, e coa ADL ou ca ADL facendo o mesmo traballo. E o mellor hasta temos que traer alguén de parques e xardíns, porque non teríamos personal suficiente para atender as demandas das persoas que podan entrar. Xa digo, entre catastro e a oficina xudicial se pode colapsar perfectamente unha oficina do Concello en períodos de verán, cando a población que chega aos nosos povos, que agradecemos que chegue, pero que poden parar o traballo do Concello. Bueno, deixo o seguinte para a seguinte intervención, non quero cargar o contido. Moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Bueno, ben, bo día de novo. Bueno, primeiro, antes de nada, dicir que esta nova lei, que a Lei Orgánica 1/2025 de 2 de xaneiro, de medidas de materia de eficiencia do Servicio Público de Xustiza, dicir que a nova lei, pois, foi benvida incluso onte a Xunta de Galicia, onte ou antes donte, mandou unha nota na que fala e define a lei, bueno, ler para non dicir que se terxiversa. O objetivo é situar a cidadanía no centro dos servicios da Administración de Xustiza cunha atención máis próxima, segura e accesible. E moitos coinciden en que o que se trata é transformar, ter máis servicios adaptados ás necesidades duns tempos que non son os de hai 40 anos. O que se trata, dende logo, é mellorar, e tamén, a parte do que di a Xunta de Galicia, ou de que, neste caso, quen participaba tamén nunha xornada da FEGAN, que era o director xeral de Xustiza, tamén o din conselleiros de comunidades do Partido Popular, como da Andalucía, tamén que a lei está ben, pero, de logo, está claro que hai moitas cousas que se poden mellorar. Se nos metemos xa directamente no que son os puntos de votación que nos presenta a moción do Partido Popular, temos que dicir que, bueno, vamos a desgranar, no punto 1, que manifestar o apoio aos xuíces e secretarios dos xulgados de paz e tamén apoiar as súas funcións no registro civil, así a modo de resume, temos que dicir que nós estamos de acordo, pero tamén que temos que recordar que fora o Partido Popular daquela, cando fixeron unha proposta de eliminación dos xulgados de paz, incluso tamén do registro civil, que fora o Gallardón, o ministro Gallardón, que seguramente o presidente se acorda, que se puxera en guerra todo Dios, os sindicatos, os traballadores, a cidadanía, os xueces e ata os propios registradores da propiedade que lles iban endosar o registro civil. Por eso, nós, neste punto, estamos de acordo, e despois, no punto 2, que fala de modificar a lei orgánica para que poidan volver celebrar os matrimonios e os xueces de paz, xa que nesto está traballando o goberno xa, sabemos que hai varias forzas tamén que están de acordo, están mirando a fórmula máis áxil para mudala, por lo tanto, nós estamos de acordo en que podan volver a celebrar os matrimonios. Tamén votamos de menos porque 7 comunidades do Partido Popular foron na víspera aos pinchos da conferencia sectorial e despois non foron á reunión porque dicindo que eles tamén querían ver a financiación, falar de financiación respecto a esta norma. Hai que dicir
que o goberno dio as explicacións, o goberno ten un estudio que presentaba ali onde afirma que as autonomías van a forrar con esta nova norma 300 millóns de euros en 10 anos e que aparte o Estado ven de invertir 350 millóns de euros nas comunidades con competencias plenas nesta materia para avanzar na aplicación da nova lei, como tamén 25 de euros máis en solucións tecnolóxicas. No punto 3 e 4, onde basicamente se fala de simplificar o proceso e de impartir formación, nós estamos de acordo. Tamén nos hubiera gustado que estas propostas que se traen aquí as huberan debatido, as huberan proposto, as huberan posto encima da mesa na propia conferencia sectorial, como digo, na que non se acudiu. E despois tamén quero recordar que o tema que ven tamén, que presentou BNG, obviamente, nós estamos totalmente de acordo, porque volvemos outra vez á medida. Vostedes aquí non falan para nada do titular das competencias de xustiza nesta materia. Bueno, de xustiza, que é a Xunta de Galicia. Se estamos nun estado das autonomías e a autonomía galega desiste e non quere exercer as súas competencias de forma permanente porque vostedes traen aquí sempre mocións nas que non se fala de quen ten a competencia e non a quere exercer, porque algo terá que ver a Xunta de Galicia en materia de xustiza. Algo terá. E se estamos aquí debatindo que estamos demandando o Estado solo ou en todos os puntos se fai referencia á cuestión económica, primeiro habrá que velo. E de feito dío ben, neste caso o secretario, o director xeral de Xustiza da Xunta de Galicia, dío ben que nós estaremos en contacto cos concellos para coñecer a realidade das necesidades económicas que van a ter. Porque non se saben tampouco. Hai un estudio que di que as autonomías van a aforrar e, polo tanto, ese aforro tamén poden afrontar os custos que se poden derivar da aplicación desta lei en canto que afecta a transformación das oficinas que eran as antigas xulgados de paz. Polo tanto, nós entendemos de que é necesario que a Xunta de Galicia tome cartas no asunto porque é a súa competencia e non podemos obviar como se fora un actor secundario nesta cuestión que non pinte nada. Porque xa digo, para eso, a Xunta de Galicia que diga, non queremos a competencia. Porque estamos de forma reiterada presentando mocións en contra do Estado. E nós xa digo, nós estamos a favor de que se lle demanden, estamos totalmente de acordo en canto a varias cousas que se presentan, como de simplificar os procesos ou a propia formación, etc. E incluso tamén que podan volver á celebración de matrimonios, pero nós entendemos de que é importante tamén de que a Xunta de Galicia que é titular tamén pinte algo na ecuación e, dende logo, pois tamén que sexa o que canalice a financiación as entidades locais neste eido. Nesta primeira intervención nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, perdón, Pepe. Gracias, presidente. Quédame claro que van a votar Democracia Orensana e o que vai votar o BNG, pero PSOE di que está de acordo, pero non sei. Vai votar a favor, vai votar en contra ou... Que ides votar a favor, en contra, propoñedes votar por puntos, non me quedou claro. Non gustou no turno de palabra? Sí, pregúntoche. Bueno, da igual. Eu non sei se realmente vos sempre estades a defender lóxicamente o Estado, por supuesto, claro, en todas as mocións, en todas as intervencións. Pero vos realmente farastes con algún, neste caso, secretario de xulgado, ou secretario de Oficina de Xustiza, como lle chaman agora, para que vos dixera exactamente o que conleva toda esta burocracia e todo este cambio de lei que levou a cabo o goberno, non a Xunta. Foi o goberno quen tomou esta directriz. Non sei se consultastes ou non, porque eu creo que é importantísimo. Están desbordados. Cando presentamos esta moción, que se ibades que no grupo que hai a nivel provincial, no grupo de WhatsApp, a xente aplaudía que polo menos alguén se preocupara deles, porque están totalmente desbordados. Desbordados absolutamente, porque non son capaces de poder levar, e o que dicía a compañeira María do BNG, ten toda a razón do mundo, de cara ao verao,
a maioría dos concellos duplican, triplican e a veces incluso quintuplican a poboación. A xente ven e aproveita para facer todo tipo de trámites que ten pendentes. A xente colle vacacións porque estamos en período veraniego. E como van a levar a cabo este traballo se isto ademais é máis complicado? Antes tú collías unha fotocopia do libro, facías unha serie de sellos, firmabas e a persoa levaba o certificado no momento para a súa casa. Ahora hai que facer un expediente en ordenador, é dicir, complicamos, facemos máis trámites, temos que deixar de facer o que estamos facendo para facer eso e temos que chamar a ver se a xueza ou o xuiz correspondente donde corresponda a área do xulgado do partido xudicial pode ou non firmar e ás veces non está disponible porque está nun xuizo, está tomando unha declaración, está tomando café ou está de vacacións e iso dificulta e retrasa moitísimo o trámite. Pero que ademais é que, decíamos, eles están desbordados. Xa hai varios concellos nos que os secretarios do xulgado renunciaron. Ahora mismo non teñen. E o problema é que nadie quere coller esa competencia, porque quen vai coller esa carga de traballo? Ningún dos compañeiros, tendo que cobrando 120 euros ou 130 dependendo do concello. A verdade é que é unha precariedade brutal e que o goberno non sexa capaz de que se aumenta a carga laboral de, a súa vez, aumentar correspondentemente a atribución económica, a verdade é que é unha broma grande que a xente está tomando moi mal. E os outros, como decía antes, se non están deixando esas funcións, é por un compromiso grandísimo co Concello e cos veciños dos seus concellos. Entón, eu creo que vir aquí dicindo a Xunta ten competencias, pero que esta lei que na fixo foi o Goberno. Por tanto, non temos por que atacar ahora a Xunta cando realmente quen ten que legislar isto correspondentemente e dotar orzamentariamente isto é, neste caso, o Goberno Central. Entonces, nós a emenda non a vamos a aceptar, como yo comentei neste caso a promotora da emenda, e despois o de votar por puntos, o que falamos do tema dos xueces de paz, que casen ou non casen. Eu creo que é un tema dun dereito que pode ter calquer cidadán que se queira casar, que poda decidir se quere que o case un civil ou un político. Entón, eu creo que tampouco pasa nada. Ademais, incluso, hasta agradecemos un pouco porque os alcaldes estamos desbordados, sobre todo en época veraniega, e os que temos locales destos así interesantes a hora de casarse, que votamos todo verao casando, así que se nos botan a mau o xuez ou a xueza de paz, tamén o agradecemos. De momento, nada máis, gracias. Moitas gracias. Democracia, segundo turno, renuncia. BNG. Bueno, para rematar. Sí. É tan incongruente isto que van a existir oficinas de primeira e oficinas de segunda, tal e como o contempla a lei. Tipo 1, aqueles de máis de 7.000 habitantes que na provincia de Ourense son pouquísimos e aí vai haber un funcionario de xustiza que son Ourense, Viana do Bolo, Allariz, Barbadás e Pereiro de Aguiar. Curiosamente todos limítrofes de Ourense, menos Viana do Bolo. Pero o resto son limítrofes de Ourense. Volvemos ao tema dos desplazamentos. Xusto onde menos costa desplazarse é onde hai unha persona da Administración de Xustiza que vai a facer o traballo que nos de tipo 2 vai a facer a Administración local. Entón, hai ciudadanos de primeira e ciudadanos de segunda. A uns podennos atender directamente a Administración de Xustiza, os outros cargámoslle cunha competencia impropia de novo os concellos. E logo existe a figura do idóneo, que unha persona de formación X, normalmente é un posto que está destinado a desaparecer, fai as funcións de secretario, repito, sin formación específica, e estos son os que están en Peroxa, Baños de Molgas, Maceda, Vilar de Barrio e Ríos. É dicir, hai unha persona maiores dentro da administración local que non forma parte do corpo de funcionarios, pero que sí que se encarga da atención destas persoas. É dicir, unha persona maiores. Costa tanto no resto dos concellos de tipo 2 meter unha persona maiores? Esta é a pregunta que fixen ao principio e sigo facendo. Con respecto ás competencias,
A Xunta de Galiza ten competencias en xustiza. Me dice que non hai unha dotación económica para elo. Pois, sinxelo. Fagan vostedes un estudo. Fagan un proxecto. Valórenlo económicamente e pidan ao Goberno Central que lles dote económicamente para poder facer frente a esta nova oficina xudicial. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. PSOE. Sí, bueno, nada, dicir varias cousas, vamos a ver. Unha cuestión xa, simplemente por ver como é a Xunta de Galicia e como leva actuado neste e nos últimos anos. Resulta que hai concellos que teñen convenios que se lle dan 9.500 ou 10.000 euros para afrontar estes gastos. E hai outros que non, que son a maioría. Aquí hai moitos representantes, hai algúns que teñen e outros que non. Iso é como actúa a Xunta de Galicia. Por iso non lles interesa falar a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia faino a dedo. Porque díganme vostedes, porque un concello que limita con outro non pode ter 9.500 euros para sufragar os gastos. É verdade. Vostede sabe que vostede teno. Verdad? Pois os do lado non. Bueno, o que hai un convenio é que teñen uns e outros non. Eso sí que o digo eu, Pero, bueno, en todo caso, o que dicía a compañera Benega atinadamente é que hai que facer un estudio que foi o que propuxo nunha reunión Cafegán o secretario Tronchoni, creo que se chama. Pois foi o que propuxo, que están facendo un estudio para ver realmente o alcance que ten para as arcas municipais dos concellos. Agora ben, o Estado xa fixo unha inversión de 350 millóns, o Estado di que ese estudio na aplicación da nova normativa aforra 300 millóns ás comunidades a 10 anos, e dai se entende tamén que vai haber recursos para poder financiar, se se quere, as administracións locais estes servicios aos concellos. Porque isto non é un tema de pedimos, que nós vémolo ben, pero polo menos pedir os dous, porque se non lle pedimos un esforzo que ten as competencias nin pinta nada na ecuación, aquí cada vez que falamos de cuestións que afectan a competencias, a quen ten as competencias plenas nunha materia, e o sacamos do medio, para que o queremos? Digo, entón que queremos dicir? Aquí levamos unha diputación teño asumido que o Partido Popular non quere exercer as súas competencias. Eu teño asumido. Porque sempre se presentan cuestións que son competencia da Xunta de Galicia e se lle dispara ao Estado e non aparece nin a Xunta, nós estamos de acordo en demandar ao Estado que faga a formación e incluso se fai falta que se o estudio di ou se acaba sendo unha realidade que fai falta máis recursos ou fai falta incluso mellores en tecnoloxía, etcétera, ou en simplificar procedementos, que se faga, nós estamos de acordo. Agora, vostedes non aceptan ninguna emenda do BNG para que a Xunta de Galicia financie o servicio. A mí pareceme fora de lugar. En todo caso, como non quero estenderme máis, porque nós xa deixamos claro o que pensamos, e dende logo, pois que obviamente isto Galicia, igual que o resto de España, se ten que modernizar e hai que ir transformando os diferentes servicios que se prestan para adaptalos aos novos tempos. Isto é un paso importante e neso coinciden moitas persoas, non só do Partido Socialista, senón, como digo, conselleiros de xustiza de varias comunidades do Partido Popular, inda que se levantaran e non foran como dicía, a reunión de sectorial, a conferencia sectorial, onde se debatiu este tema e onde, como digo, era o sitio idóneo para facer estas demandas e non ao mellor neste momento na Diputación. Pero, en todo caso, nós vámonos a abster en caso de que salga a súa proposta, pero nós vamos votar a favor, sin dúbida, vamos a estar entendendo de que hai cousas positivas para outras que non estamos para nada de acordo, pero dende logo que si que vamos votar é a emenda a favor do bloque, porque entendemos que obviamente é a quen lle compete e despois terá que pedir auxilio en caso de que non teña recursos necesarios, pero eso dende logo é a nosa forma de velo e penso que tamén é anormal. Entón, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche. Creo que non vas poder votar a emenda do BNG porque se non aceptamos non hai votación.
Entón, bueno, pois abstendervos, bueno, como sempre. Ou votas en contra ou abstendervos. Ao PSOE, de goberno central, eles nunca lle votades. Contra eles nunca votades a favor. Pero nós sí votamos e reclamamos moitas veces cousas, neste caso, a Xunta de Galicia, como, por exemplo, o tema da mellora do SAF e demais. Así que non nos podedes dar a nos leccións, porque vos debedevos aplicar moitas outras antes. Dices que vai haber máis recursos? Pois, debían xa aplicalos unha vez que poñen en marcha a normativa, porque sí é verdad que melloraron os equipos informáticos, pero o problema non é que melloren os equipos informáticos e despois ainda por riba o que o trámite é máis complexo, é moitísimo máis engorroso. Antes un certificado, tú ibas ali, fotocopiabas, entregábalo e eran 5 minutos, e agora hai que facer un expediente que lle dura tempo e esperar que alguén cho firme que non está nesa oficina e que tampouco ten por que facelo no momento porque estará ocupada con outras cousas. Eso o que nos pedimos, e sí que é algo que podemos perfectamente reclamar aquí porque non somos os representantes a nivel provincial de todos os municipios, é que se faciliten os trámites e que, por suposto, seamos máis cercanos á cidadanía. E con isto que pon o goberno central en marcha, o único que facemos é alonxarnos, burocratizar e dificultar o acceso aos trámites diarios da población. Nada máis e moitas gracias. Gracias aos demais por votar a favor. Bueno, pues moitas gracias. A ver se son capaz de arroxar algunha luz sobre o debate, que eu, brevemente, pero creo que algunhas cousas que creo que Uxías pode aclarar. Primeiro, vamos a ver, estamos no de sempre, estamos nun caso no que hai unha realidade e o goberno crea un problema, por eso decimos, por eso a traemos aquí, crea un problema. Porque o problema é que está funcionando máis ou menos normal a Administración de Xusticia a nivel de xulgados de paz. Ben, ahora aclaramos. Crea un problema. Crea un problema por qué? Porque usted efectivamente di que a Xunta ten competencias en materia de xusticia, pero efectivamente, neste caso, estamos falando dunha normativa estatal que lle impón unhas determinadas obrigas e que debería ir, como outras, dotada da correspondente dotación económica. Porque, claro, se tú agora a un órgano judicial lle encargas unhas funcións maiores que conlevan efectivamente outro tipo de personal, porque aquí que se está dando un tratamento, o de sempre, tratamento para todo o Estado, cando a realidade é moi diferente, e sobre todo en Galicia, e sobre todo en Ourense e Lugo, non? Con concellos moi pequeniños onde está a figura dese profesional do concello que conleva nas súas funcións, históricamente, efectivamente, esas funcións a maiores que son os xulgados de paz, non? Efectivamente, hai unha posibilidade. Nos xulgados de paz están os de máis de 7.000 habitantes que aquí ou que teñan unha carga de traballo que acrediten efectivamente que podían ter un personal directo do que chamamos Ministerio e agora Xunta de Galicia, que no caso de Ourense únicamente é Allariz, Viana do Bolo, porque era xulgado de distrito durante moitísimo tempo e heredou esa condición e acolla para a comarca, e Pereiro de Aguiar, porque, además de estar moi próximo aos 7.000 habitantes, ten ao centro penitenciario no seu término, por tanto, exixe unha cantidad de funcións moi superiores ás que lle corresponde a un xulgado de paz, e, por tanto, ten ese personal. Os demais, efectivamente, é a figura do idóneo que lle chamaban. Esa figura non foi creada por a Xunta de Galicia, esa figura ven da transferencia. Entón, non lle bote a culpa a Xunta de Galicia que fai convenios ad hoc. Esa transferencia... No, pero é que eso viña cunha dotación de cando asumiron as competencias do Estado. Se queren que lle fagamos a todos, que nos digan esas transferencias. Claro, é así tan sencillo. Usted cree que se lle dan a transferencia, se lle dan ese diñeiro para todos, a Xunta de Galicia non vai a coller? Sí. No, pero vamos a ver, pero Diego, non se trata de, o sea, vale, eu non respeto o do estudio económico, pero todavía mo pos millor, porque se aforran 300 millóns de euros, que non sei onde se van a aforrar, pero bueno, se aforran 300 millóns de euros, hai dotación, hai cantidad suficiente para destinalo a eses idóneos, como yo non fan falta nin que sean persoas con dedicación, que sea unha persona, en lugar de pagarlle 120 euros, lle pagas 800 ou lle pagan 1000 euros, en sitios pequenos, lle chegan suficientemente para atender o xulgado de paz. Vale, entonces estamos falando dunha cantidad. Entonces eu, en definitiva, o que penso é despois é que a Xunta ten a obligación de tal. A Xunta ten efectivamente a competencia, pero insisto, se lle crean un problema, tenlle que dar a dotación, porque a Xunta agora está facéndolle frente a atención á Administración de Xusticia nas competencias que ten. Pero se hai unha normativa que lle cambia esa competencia e atribuye máis funcións e atribuye máis tal, terá que vir dotada económicamente, porque senón detraémola do outro lado, é o único que decimos, non decimos outra cousa. E podo dicir unha cousa, con conocimiento de causa. As transferencias que se reciben históricamente en xusticia son deficitarias en todos os gobernos.
E dígolle por que a Xunta colleu, porque a Xunta no seu momento colleu esta competencia porque é unha nacionalidade histórica. E como estaban collendo xa a competencia en nacionalidades que non eran históricas ou autonomías que non eran históricas, e colleuse, pero colleuse cun déficit sempre importante. Eu podo dicir que as transferencias non chegan para cubrir o custo da transferencia, ni moitísimo menos, históricamente. Bueno, de eso, evidentemente, algo sei. Eu, en definitiva, o que digo é que non se trata de ir contra nadie, se trata de que... No, pero a ver, Diego, se trata de que se creamos un problema lle busquemos unha solución. Se agora di, bueno, pois, efectivamente, queremos modernizar os xulgados e queremos facer isto. Hai cousas que sigo sin entender, porque digo, o do xulgado, a min, o que os xueces de paz non podían casar, cando foi unha competencia histórica, os que entramos detrás a casar fomos os alcaldes, Os xueces de paz puderon casar sempre. Entón, agora que os que puderon casar sempre e quitemos a competencia, eu non lle vexo a lógica por ninguna parte. Eu non lle vexo a lógica por ninguna parte porque habrá moitos veciños o que non quere que os case un político. E privas dese dereito. Entón, eu xa non lle vexo lógica por ninguna parte, vale? Pero despois, no resto, é tan sencillo como eso. Vale, queres modernizar unha parte da administración de xusticia que non está modernizada? Perfecto. Pois, invierte cartos, dá formación e ten personal. Non é outra cousa. Non nos salvo isto, que non estamos de acordo completamente no tema do dar bodas, que me parece, vamos, además é que non ten ningún sentido, porque non é atribuirlle, como dicía, é que lle queremos dar máis función. Non. Os xueces de paz sempre puderon casar. Ata agora, que lle vamos a quitar a función. Que iso é xa a última, non? Quitar xa que na tuvo. E xa digo, o resto é unha cuestión, eu creo que de diñeiro e de planificación. Eu creo que aquí volvemos ao de sempre. Creamos un problema, efectivamente, de repente salimos cunha normativa que nos atribuye unhas funcións e que vai entrar dentro de non sei canto tempo, non lle damos formación, non lle damos diñeiro e tal, e poñemos uns problemas a xente que cobra 120 euros que non nos dá soportado, e o máis fácil é, encima, os que son funcionarios do Concello, deixame a min por 120 euros, apártame de aquí este cáliz e que o faga quen queira, eu non vou a fazer por 120 euros. Ademais, eso, son xente son casi todos funcionarios. E, por tanto, pues o que nos vamos a encontrar é que se non hai remedio é que seguramente habrá unha cantidad deles que van a renunciar e que tenemos un problema gordo. Eso é o que queremos decir. Vamos, que me gustaría aclarar, vamos. Nada máis. Dito isto, vamos a proceder a votación. Primeiro temos que votar a emenda, non? Non admitila, non? Bueno, a emenda non admitimos a emenda, non? Vale, entonces se non admitimos a emenda por esa razón, votamos sobre votamos por puntos ou como está, ou non admitir a emenda vai por todo, non? Alguén pediu como? Nos pedimos votación por puntos. Se acepta o Partido Popular a proposta, o punto 2 non o consideramos imprescindible. Pero non hai problema ningún, votamos por puntos, non hai problema ningún. Bueno, venga, vamos logo a votar por puntos. Venga, punto 1, a favor. O PSOE abstense. O primeiro a favor, vale. Primeiro unanimidade, venga. Sí, vale, venga. Repetimos o primeiro, porque é un pouco tal, para que o secretario teña claro. A favor. Vale, todos. Segundo punto, instar ao Goberno de España a promover a lei orgánica tal. Esta, a ver, vamos co punto 2, Venga, a favor. Vale. A favor e os demais abstéñense. Vale. Punto 3. Simplificar o proceso instaurado. A favor. Vale, todo, unanimidade. 4. Instar ao Goberno de España a impartir a formación. A favor tamén. Vale, unanimidade. 5. Instar ao Goberno de España a aumentar retributos do secretario xulgado de paz. Imagínome que aquí non habrá... Hasta uno de esto. No. Bueno, vale, queda aprobado nos términos que dixemos. Nada. Instar ao Goberno español. Queda rematada esta moción. Vamos ca siguiente, que das dúas últimas. Venga, vamos ca siguiente, que é a número 13. A ver,
Vamos a seguir ca seguinte, que é número 13, que é a moción de democracia orensana para o apoio dos bares e tabernas en pequenos núcleos de población da provincia de Ourense. Teñen a palabra para... A ver, quen teña a palabra en democracia orensana? Rafa. Sí, sí, pero vale. Yo sí iba a hacer una propuesta que a lo mejor, a ver, a nosotros no nos importa retirar esta moción si en el próximo pleno nos la ponéis antes, primero porque las cosas van lentas en este mundo y la gente está muy cansada y aún queda un montón de cosas. Entonces, si nos la ponéis de primeras en el próximo pleno, yo la retiro. Pero si no, tiro para adelante. A ver... Pero vamos, intentamos ser breves, sacamos la payante entre todos. Veña, intentamos, que eu creo que hai bastante acordo, por lo tanto, podémosla intentar sacar entre todos, vale? Sí, Famos no intervencións co que tiñamos que dicir, non repetimos e punto. Venga, vamos. Márqueme el tiempo. Unha voluntad, un deseo. Vamos. Vale. Tenemos un problema. Y es un problema que, aunque a lo mejor no os lo creáis, yo lo veo así, que trata de la soledad y de la salud. Y les voy a dar más o menos los datos que tengo. Lo digo porque el señor Rosendo me hizo una crítica a la moción diciendo que pones una iniciativa sin tener la información necesaria. Precisamente por eso, en el primer punto, lo que pedimos es conseguir esa información. Esa información que yo me comprometo, yo y mi partido político nos comprometemos ahora que viene el verano a conseguirla. Y les voy a explicar. Los datos que hemos conseguido tener son estos. En la provincia de Ourense existen aproximadamente 2.367 establecimientos de hostelería, que incluyen bares, cafeterías, restaurantes, según el Instituto Nacional de Estadística de la ciudad. 798 bares y cafeterías están registrados en la ciudad. En el resto de la provincia hay aproximadamente 1.500 locales de este tipo. Pero en los municipios hay una enorme variedad. De la misma forma que hay una alta densidad de bares en algunas zonas como a Teixeira, en Trimo o Pontedeva, hay otros que, aún teniendo muchos habitantes, no tienen ningún sitio. Punxín, con 755 habitantes, actualmente no dispone de ningún bar tras el cierre del único que tenía. Y Gomesende también se encuentra sin bares en funcionamiento, afectando a más de 1.200 vecinos. ¿Abrió ya? ¿Ves? Bueno, pues es un dato que todavía no lo tenemos, que es lo que estamos intentando conseguir. Bien, aunque no disponemos de un número exacto de bares en todos los municipios de menos de 1.000 habitantes en la provincia de Ourense, los ejemplos anteriores ilustran una tendencia que en algunos municipios pequeños mantienen una notable densidad de bares, mientras que en otros ha visto desaparecer los establecimientos. Nosotros hicimos en cierta forma la moción bastante ambigua porque no queríamos poner una cifra exacta. Partíamos probablemente de 1.000 o 1.500 y luego hemos llegado a un acuerdo de poner 1.500. ¿Por qué? Porque de los 26 ayuntamientos que tienen 1.000 habitantes, en el segundo paso, que serían los de 1.500 habitantes, solo habría dos más, que son Arnoia con 1.002 habitantes y Amezquita, 1.007 habitantes. Bien, de todos estos locales, hay muchos pueblos, muchos núcleos de población que prácticamente están desapareciendo los bares. Hablo de bares, pero no sé si conocen ustedes el famoso Corte Inglés de Palmés. Muchos de ellos no son solamente bares, son un montón de locales. Sirven de correos, de socializar, de juntarse, de hacer reuniones, valen para todo. Son multifacetas. Luego también lo que hice primero, como siempre estoy protestando porque muchas de las mociones que se traen aquí no son competencias de la Diputación, me hice un mapa explicando cuáles serían realmente las competencias de la Diputación. Realmente la Diputación, la competencia principal sería de los ayuntamientos, pero como estamos hablando probablemente de ayuntamientos que no tienen ni para caerse muertos, pues habrá que echarle una mano porque el siguiente organismo que tiene las competencias para poder solucionar este grave problema son las diputaciones. Miren, cuando hablo de la salud, era a mí lo que más me importaba. Fíjense, en el país, el 11 de enero de 2003, la soledad, un problema de salud pública que aumenta el riesgo de enfermar y morir. La OMS
el Organismo Mundial de la Salud declara la soledad como un problema de salud pública y mundial. La soledad mata como las enfermedades, el problema de la salud pública que cobra vidas. No sé si saben ustedes lo que es la soledad, probablemente no la hayan padecido nunca. Y cuando hablo de soledad no me refiero a esa de que hoy me gusta estar solo y no tengo que aguantar a gente, como iba a decir como ustedes, pero es el chiste que hago siempre. No, a gente. Muchos de nosotros nos gusta estar solos, pero esa no es la verdadera esencia de la soledad. Y en los pueblos de la comarca de Ourense está sucediendo eso. La gente empieza a sentirse sola y eso a la salud le es tremendamente perjudicial. Hemos traído también esta moción que ni siquiera es original, porque hay otros sitios, como puede ser en Castilla y León. Los bares de los pueblos de menos de 200 habitantes podrán optar a subvenciones de hasta 3.000 euros. Los dueños de los bares en pueblos de menos de 200 habitantes y que sean los únicos que prestan servicio de hostelería en sus municipios podrán acceder a una línea de subvenciones de hasta 3.000 euros. Podemos coger muchísimas ideas que ya están llevándose a la práctica y que funcionan muy bien e intentar solucionar este grave problema. Como les decía, y que rápido pasa el tiempo, por ejemplo, en Quintela de Leirado, el Concello ha puesto hasta un autobús gratuito que recorre todos los pueblos del municipio. Muchos de los vecinos que se montan lo hacen solo para ir al único bar que hay para socializar. Según los últimos datos del Instituto Nacional de Estadística, supone una pérdida de un centenar de negocios desde la pandemia y echando la vista atrás, hay casi 300 negocios menos que hace una década. O una década más y nos vamos a quedar sin ellos. Y es muy importante. Yo, que me encanta, ya sé que os he dicho varias veces que soy andaino, me encanta ir por todos los montes de la provincia, caminando por ahí, y cuando ves un pequeño pueblo dices tú, hombre, pues mira, nos vamos a tomar algo ahí. Y es muy triste que ya no te encuentras nada. Antes llegabas, te metías en el bareto, iba a decir, en el bar ese, y empezabas a hablar con la gente, te preguntaban cosas, tú le dabas otra información y aprendías un montón de cosas. Como dije antes, vamos a ser lo más rápido posible. Gracias. Vale. Bueno, primer turno de intervención, seguimos. Sí. Bloque. Bueno, cando chegou a moción nunha primeira lectura, hasta podíamos, digo, por a parte que me corresponde, tratar de frivolizar ou banalizar sobre a necesidade de que neste organismo puidéramos falar destas cousas, pero lonxe deso, eu creo que si é moi importante. Estamos no país que estamos, durante a mañá estivemos falando da importancia que ten o de manter servizos no medio rural, empezamos falando do tren, despois o tema da EHE, etcétera, etcétera. E isto tamén, porque o contido que teñen estos espazos no medio rural ten un contido máis alá do servicio que poda ter como taberna ou como bar, unha cuestión sociolóxica importante, e que ten moito que ver tamén co declive demográfico, social e económico que, por desgracia, ten esta provincia. Co cal, nós cando valoramos que facer con esta moción, e sobre todo a posición de voto, plantexámonos, teño que decirlo de verdad, porque xa era unha idea que tiñamos de atrás, de retrotraernos a fai 20 anos. Por que digo isto? Porque fai 20 anos, cando houve un goberno bipartito na Xunta de Galiza, no ano 2008 creouse o que se chamou a Rede do Comercio Rural Galego, non? Que servía precisamente para eso e non ca única intención de dotar ou manter os típicos bares ou tabernas, senón que tivera ese outro contido, porque tamén é unha cuestión sanitaria e legal, de que poda venderse alimentación en esos puntos, non? Que había que salvar. Bueno, curiosamente, tuvo un éxito inmediato aquela rede de comercio rural galego, foronse incorporando moitas destas comercios que cumplían esa doble función. Era un local social, non sendo así, porque era unha licencia de café-bar, que ao mesmo tempo servía de café-bar, pero que tiña esa outra parte de alimentación de produtos básicos de alimentación. Que ocorre? Que durou o que durou aquel goberno. Entón, estivemos tentados de facer
unha moción xa hai tempo, pero como só temos posibilidade dunha, foi quedando, e agora aparecenos esta democracia ourensana. E para non deturpar o sentido do que propón democracia ourensana, nós o que fixemos foi unha moción, unha emenda simple, na que tamén, a risco de poder parecer frívola, o que pedimos é que se garantice en esos espazos a cobertura de banda ancha. Por moitas cousas, porque pode servir para que persoas que non teñen acceso a banda ancha, por desgraza, en moitas partes da nosa provincia aínda, podan acudir ali, pois incluso a facer un recado ou incluso facer un pequeno traballo e que poidan utilizalo, porque, insisto, hai xente que vive no medio rural, hoxe que estamos co tema do teletraballo, que non ten boas condicións, bueno, pois isto serviría para eso, ou, insisto, sin intentar frivolizar, pois, por exemplo, si pudera económicamente asumilo o empresario ou empresaria, pois por o tema do fútbol. Diremos que unha trapallada? Non, non é. E máis, seguramente, se houbera algunha intención de plantexarnos un concepto de que servicio dan esos espazos, sería un concepto importante porque permitiría socializar e posiblemente incluso, fixaivos o que digo, ao mellor as propias empresas que teñen os dereitos da emisión de fútbol, esas plataformas, por 400 e pico euros, que é o que costa hoxe en día, porque dá igual telo aquí na Rúa do Paseo que telo en calquera destes núcleos que te referías de poucos habitantes, pois ao mellor o que tiñan era que poñer un precio asequible, non facer eso. Por tanto, volvendo ao tema, non queríamos nin banalizar, nin frivolizar con esta moción, tampouco queríamos deturpala, entonces presentamos esta emenda por que pedimos que se garantice a banda ancha en esos bares e tabernas. Despois, posteriormente, vimos que hai tanto do Partido Socialista como do Partido Popular unhas emendas tamén que prefiro agora agardarme xa por incluso economía de tempo, unha vez que non lo expliquen o motivo e o sentido que eles lle propoñen, pois posicionarémonos sobre elas no segundo turno de intervención. Moitas gracias. PSOE? Bos días de novo. En primer lugar, eu vou-me referir ao portavoz de Democracia Ourensana, ao señor Rafael, para que vexas que, ademais de saberme o teu nome, non son unha persona rencorosa. En primer lugar, me vou a referir a vos felicitándovos, a verdade que felicitándovos honestamente, por os cambios de criterio que tedes tido nestes últimos meses. A verdade é que me alegra moitísimo que despois de 2 anos criticando iniciativas traídas a esta Diputación por o Partido Socialista, igual que por outros partidos, en busca de axudas para empresas que sosteñen o noso rural e que son sectores clave para a nosa provincia, como o caso das gandeirías, como o caso do sector da castaña ou das farmacias rurais, por citar algúns exemplos, vostedes rectifiquen. Estaba recordando, por exemplo, a moción en defensa das farmacias rurais, onde o portavoz de Democracia Ourensana se dirixiu ao público presente dicindo que este tipo de mocións non servían para nada, que a Diputación é un ente que está única exclusivamente para axudar os concellos e que traer este tipo de mocións era populista e non tiña ningún sentido, xa que non estábamos para axudar empresas privadas. Entón, unha de dúas, ou consideran máis importantes os bares que as farmacias rurales, ou están rectificando o cal se considera de sabios, algo que honestamente me alegra moitísimo. Hoxe a verdade é que nos trae unha moción que me parece que xenera un debate moi interesante, que xa está instaurado na nosa sociedade e que pretende buscar axudas para bares e tabernas do rural. Eu estou de acordo co fondo da moción. O certo é que todos nos estamos de acordo co fondo da moción. De feito, no meu caso, por exemplo, a miña familia política ten un bar-restaurante desos de Pobo que se viron abocados ao peche ca apertura da autovía e co proceso de pérdida de población que sufriu o meu pobo, como tantos outros do rural. En o que teño que decir que traballei durante moito tempo en o que sí que vivín esa labor social que realizan os bares, no que os camareros nos convertíamos máis en psicólogos, en traballadores sociales moitas veces que en propios camareros. É certo que moitas veces estes bares se constitúen como único punto de reunión onde a xente se pode socializar un pouco e alixarse do que falabas antes, Rafa, desa soidade non desexada que viven moitos dos nosos maiores. De feito, estou-me acordando de fai moi pouco tempo un caso moi impactante que houve no noso pobo, onde unha persona maior que vivía en completa soidade e que sí que frecuentaba habitualmente o bar do pobo, pois por unha enfermedade que tiña sufriu unha indisposición tremenda, estaba tirado na súa casa, non tiña familia cerca, naide sabía como estaba esa persona,
e precisamente foron os propietarios dun bar o darse conta de que esa persona non volvía a casa os que chamaron os servicios de emerxencia, que tiraron a ventana e se encontraron a persona inconsciente no suelo. É certo que moitas veces para moita desta xente a única posibilidade de acabar con esa soidade é pasarse prácticamente todo o día no bar, é algo que eu vivín desde rapaza precisamente o traballar tamén neste bar familiar. Ahora ben, creo que as peticións de democracia orensana son un pouco escasas e quedan moi limitadas ao ceñirse solo a bares e tabernas. A pregunta sería por que as tabernas e os bares sí e non, por exemplo, as pequenas tendas de primeira necesidade, que son tamén imprescindibles para a supervivencia dos nosos povos, ou que pasa cas tendas de venta ambulante que realizan unha labor vital en localidades moi pequenas, achegando alimentos de primeira necesidade a xente moi maior que non se pode desplazar e que tamén son fundamentales para o noso rural. Nos consideramos que o fondo da moción é interesante, pero que lle falta contido para axustarse ás necesidades reais do rural. Por eso presentamos unha emenda que pretende ampliar ese censo de bares e tabernas do que falábades a establecementos de restauración e a comercios, incluídos tamén esos puntos de venta ambulante que son totalmente fundamentales para estas pequenas localidades. Por outra parte, tamén na nosa proposta pedimos á Diputación que recoñeza expresamente a función de cohesión social e comunitaria que desenvolven os bares, incluindo tamén os locais de restauración, os comercios e as tendas ambulantes en localidades pequenas. Tamén pedimos que no prazo máximo de 3 meses se elaboren unhas bases reguladoras para a convocatoria de subvencións cuyo objetivo sexa o de fomentar o mantemento e a viabilidade dos bares, dos locais de restauración e dos comercios e das tendas. Nos parece fundamental aí concretar un pouco, por eso que dices moitas veces, Rafa, de que quedan todas as mocións quedan en aire, non se se concreta e se non se vai a unha norma específica. Por eso creemos que é fundamental que se concreten un pouco os plazos e cal sería o traballo a realizar por esta Diputación. Tamén solicitamos que a Diputación Provincial de Ourense inste a Xunta de Galicia a promover a apertura e consolidación de bares, locais de restauración, pequenos comercios de produtos básicos e espazos sociais, porque tamén é algo fundamental que moitos destos pequenos bares poden ser transformados en locais tipo teleclubs, en outros tipos de locales que xa se está facendo en algúns concellos. Por exemplo, na Mezquita teñen feito algo por ese estilo. Eu traballei moito na zona tamén da Esculqueira, onde nun local social que lle chamaban o teleclub, facíamos actividades de ximnasia, de mnemotecnia, e ademais de funcionar como bar e como lugar de socialización, tamén servía como lugar de formación. E ademais hai que dicir unha cousa, que é algo que vin que nas comisións decía María e que sí que é certo, non? Que maioritariamente nos bares a maioría da xente que asiste, agora empeza a cambiar un pouco esa tendencia, pero hasta ahora eran solamente homes, e cando se fan actividades nesos bares e se fomenta, por exemplo, actividades relacionadas ca mnemotecnia, ca informática, con tal, pois fai que se implique moito máis todo o conxunto da poboación dese lugar e que as mulleres tamén acudan moito máis, porque sí que é certo que por esas reminiscencias extremadamente machistas que se siguen vivindo en moitas das nosas localidades, non participaban tanto as mulleres en este tipo de locales hasta que se empezaron a facer este tipo de actividades, non? Decíamos que outra das nosas propostas era que a Diputación Provincial de Ourense instara a Xunta de Galicia a promover a apertura e a consolidación de bares, de locais de restauración, de pequenos comercios e de produtos básicos e de espacios sociais, e que se fomenten as axudas, as líneas específicas, sobre todo tamén para a digitalización dos negocios, a adquisición de equipamentos esenciais, a promoción da contratación indefinida do persoal e a bonificación das cuotas sociais correspondentes nestos sitios que precisan ese tipo de axudas. En resumo, creo que este tipo de peticións recollen moito mellor as necesidades do rural e se asemellan moito máis ás iniciativas e propostas que están levando a cabo partidos políticos de todas as cores en diferentes organismos e diputacións de todo o Estado. Logo vos falarei máis sobre o tema, pero creo que o exemplo máis destacado é unha proposición de lei impulsada por Teruel Existe neste momento para convertir bares, comercios, establecementos de restauración e de venta ambulante en entidades de beneficio social que podan beneficiarse así dos incentivos que as empresas de beneficio social teñen recoñecidos. Hai moitos estudios académicos xa que conclúen que nas localidades onde se cerra un bar ou a tenda, a despoblación avanza moitísimo máis rápido. Por exemplo, os estudios que se realizaron en Irlanda co tema dos pubs irlandeses, que aí sí que se demostrou que se aceleraba casi nun 20% a pérdida de población nos locales onde cerraban os bares. O Congreso dos Diputados xa aprobou a toma de consideración da proposta cos votos a favor tanto do Partido Popular como do PSOE, como do BNG, entre outros moitos. Entón, creo que sí que é un tema que está candente ahora mesmo e que pode ser moi importante para o noso rural. Non me estendo máis, que se acabou o tempo. Moitas gracias. Moitas gracias.
Turno de palabra para neste caso, Rosendo. Sí, grazas, presidente. Saudable día, un mediodía. Señoras e señores, vamos a ver, señor Rafa, eu non fixen unha crítica, fixen unha puntualización polo seguinte. Despois de haber registrado, como registraron a iniciativa a moción, pregunteille a cantos núcleos de población ou concellos se refería a población. E me dixo, non sei, tenemos que tener toda a información. E o único que lle dixen é, hombre, se registrou unha iniciativa e non ten toda a información, pois non me parece coherente. Foi unha puntualización. Nada máis. Vamos a ver. Falou vostede moito da soedade, pero se temos que potenciar e crear bares, a potencialos, axudalos, para loitar contra a soedade, apañado vamos, tamén. O bar pode ser un complemento importante, sí, pero hai teleclubs, hai centros sociais, e como non, e os programas da Diputación contra a soedade non desexada, os programas de terrorismo. Ou é só bares? Bueno, puntualicemos. Nos habíamos advertido en comisión que concordamos co sentir, co fondo, como di Marina, da solicitude, pero creíamos que era manifestamente mellorable, incluso máis ambiciosa, e por iso puxemos a emenda que puxemos. O peche dos bares nas áreas rurais, efectivamente, é unha tendencia preocupante que reflite o despoboamento destas zonas. Na última década, a mí me pasan os datos, España perdeu máis de 25.000 establecementos de hostelería. E, sobre todo, bares rurais foron os máis castigados, os máis afectados, non? E este fenómeno se debe a diversos factores que todos coñecemos. Primeiro, a xubilación dos propietarios e a falta de sustitución do relevo xeracional, que conleva a manter a rentabilidade dos negocios en zonas de menos poboación, porque hai menos demanda, efectivamente. Por lo tanto, consecuencias do peche dos bares en zonas rurais? Pois sí, hai un illamiento social. Efectivamente, os bares rurais son lugar de encontro social importante, pero non o deixemos solo contra a soedade non desexada. Hai pérdida de emprego, peche de bares afecta negativamente aos empregos locales, especialmente en zonas rurais, por suposto, e ademais hai unha perda que é importante, que é unha pérdida de identidade cultural. Os bares rurais son reflexo da cultura local. Isto é así. Da zona rural e o reflexo da cultura local. Solucións para evitar o peche dos bares rurais? Moitos. Cada un tendrá os seus, pero non cabe duda co apoio á economía local, promovendo o turismo rural, mellorar as infraestructuras en áreas rurais, como non, tamén é un factor a ter en conta, e debemos incentivar a creación de programas de apoio para os propietarios dos bares rurais. Débese fomentar a colaboración entre municipios rurais, que os concellos non estén independentemente, senón colaboración, coordinación, sobre todo entre concellos rurais limítrofes, para promover unha oferta turística da zona, que ao mellor soamente ou ailladamente un concello non podría ser capaz. En definitiva, o peche dos bares en áreas rurais é un problema complexo, pero que, por ser complexo, nos non debemos esquecer. Efectivamente, tan pronto nos chegou, concretamente, me puxen a ver que pasaba do resto de España e como estaban as cousas. E da Diputación de Palencia, unha diputación que ten 100 concellos máis que os nosos, ten concretamente 191 concellos, pois hai axudas en forma de subvencións, en forma de concurrencia competitiva, dirixida a concellos da provincia de población inferior a 20.000 habitantes, por eso lle preguntaba de que habitantes estábamos falando, pero como ainda non o tiña toda a información, non poden sabelo, destinados a financiar o equipamento en centros socioculturales. Aquí financian, digo por concurrencia competitiva, multiusos e teleclubs, non as bibliotecas que entran por outro apartado. La Junta, leo conforme está, la Junta de Castilla y León. La Junta de Castilla y León, digo en castellano porque así me pasaron a información, ayuda a mantener abiertos los bares de los pequeños pueblos de Castilla y León por su valor para la vida social y bienestar de sus vecinos. Y la Junta de Castilla y León concede ayudas económicas a municipios y pedanías con menos de 200 habitantes destinados al mantenimiento de bares y centros de ocio. En Palencia hay 70 centros de ocio beneficiados con 60 ayuntamientos que si son de 191, pero bueno. En Galicia,
Hombre, en Galicia eu creo que estamos mellor. Despois de cerciorarme o que pasa en Castilla e León, concretamente en Palencia, sobre todo en Teruel e algo en Ávila, en Galicia hai un convenio entre Agader e Turismo de Galicia no que se apoian cantinas e restaurantes no rural galego. Convenio asinado o 31 de marzo, que para aquí da moción ou da iniciativa non se tivo en conta, seguramente porque non tiña toda a información. Os proxectos son financiados a través dos grupos de acción rural, os GDRs. Pero aí, ademais, nos consideramos, e isto efectivamente doi a razón ao señor Puga por unha vez, consideramos o comercio local. Efectivamente, consideramos o comercio local que constituye un elemento clave para a revitalización como elemento de atracción e fixación da población dos concellos rurales. E temos e debemos que favorecer ese comercio local volva ás zonas onde asivo, onde houve actividade para que chegou a desaparecer, pero para que non desaparezca ou para renacer ese pequeno, gran comercio local familiar. Eu creo que é imprescindible ese pequeno comercio local e debemos crear as condicións necesarias para que ese comercio local poida e volva a ser viable. Por tales motivos, se porá en marcha por parte da Conselleira de Emprego, así mo dixeron, fixeron saber e me mandaron a documentación, un programa para incentivar a implantación de comercios en entornos rurais cun componente social na medida en que a través do comercio haxa a posibilidade de acceder a outros servicios adicionais e de interese. Por lo tanto, eu teño aquí o firmado, asinado 31 de marzo de 2025, o acordo de colaboración entre a Axencia de Turismo de Galicia e a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, tal como lles acabo de contar, por se alguén o quer, e teño tamén a memoria económica e de transparencia do que acabo de dicir. Transparencia co obxecto de establecer as condicións pola que se será a colaboración entre a Axencia de Turismo de Galicia e a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. En definitiva, por unha banda, a Consellería de Emprego, Comercio e Migración, a través da Dirección Xeral de Comercio e Consumo, apoia a dotación de espacios de comercios básicos en zonas rurais de baixa poboación, isto hai que ter en conta, que tamén é un componente moi favorable e debemos considerar esa viabilidade. E despois teño aquí, pero por razóns de economía de tempo, o resumo das axudas de Xunta de Galicia. En definitiva, que nos completamos ca iniciativa de DO, tal e como a teñen, engadindo 2 puntos á súa moción, co cal non deturpamos para nada o sentido da moción. Completámola e dámoslle e somos máis ambiciosos. Pero o que non podemos estar de acordo, eu sinto, Marina, é que cado vostedes, porque non é unha emenda, a verdade é que é unha emenda de modificación, non. Isto é unha emenda de sustitución, pero como non hai emenda de sustitución, vostede pon, se yo dice a don Aurentino onte do barco, é unha emenda totalmente que deturpa o sentir da súa moción. É un tal eufemismo, porque, bueno, é máis en letra as súas emendas que a moción propia do grupo propoñente. E despois, tampouco podemos aceptar a emenda de Endádega, pero xa hai por outro motivo, do BNG, porque di vostedes que instar a Xunta de Galicia a que no horizonte de 2 anos os que fican de mandato se garanta a cobertura da banda ancha en todos os bares. Pero eu teño entendido que o da banda ancha é competencia do Estado. Non? Entón estou equivocado. En zonas rurais non. Pois eu tiña que sí, e sei que están traballando en elo. Pois hai un plan, e habrá un plan para eso. Pero en todo caso, se estamos axudando aos bares, tamén o que non vamos a andar é ca banda ancha que son de outras administracións, e instando a outras administracións. Por lo tanto, nós facemos 2 puntos de emenda de Endádega que para nada deturpan, digo, o sentir e o fondo da moción de DO, que creo que con isto é un avance importante e polo que puden ver en Ávila, en Teruel e en Palencia é un avance máis importante que esas provincias que xa empezaron antes. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, neste caso para DO propoñente. Muchas gracias.
A ver, empiezo por las enmiendas. Yo creo que el verdadero espíritu de esta moción, los únicos que la han captado son los del bloque nacionalista. Y es más, me da la sensación que ellos tienen un contacto y un conocimiento del rural mejor que todos vosotros. No sé por qué, lo percibo. Y eso que no soy de vuestro bando. Pero sí, habéis, realmente esta moción bastaba con que fuera: vamos a buscar información de los pequeños bares, tiendas, hostales que hay por ahí y vamos a intentar saber cómo los podemos ayudar. Eso era todo el espíritu de esta moción y realmente es lo único importante. Y luego, a partir de ahí, si la Diputación está interesada en ayudar y se da cuenta de la problemática que esto genera, pues buscar la mejor solución. Yo vuelvo a decir, yo no traemos mociones aquí para traer y soltar el rollo. Nosotros estamos dispuestos a conseguir esa información. Si el señor presidente nos da permiso, nos dice: oye, mira, que yo no voy a gastar el tiempo con mis funcionarios a que hagan este trabajo. Lo hacéis vosotros, que a fin de cuentas también cobramos de la Diputación. En el fondo somos personal de confianza del señor presidente. ¿No es así? No es así, no es usted el que nos... Es así. Bien, entonces, si la moción sale para adelante, nosotros si queréis, nos encargamos de conseguir esa información. Con respecto a Marina, no he rectificado, me equivoco mucho, pero ahora no he rectificado. Mira, lo que siempre intentamos es cuáles son las verdaderas competencias de la Diputación. Entonces, yo le llamo hacer un mapa, no es hacer un mapa, pero le digo, hemos hecho un mapa, mira. Las administraciones competentes y su grado de responsabilidad en esta moción. Administración, ayuntamientos y concellos, competencia directa, alta. Obligación moral e institucional, muy alta. Capacidad de actuación limitada, según tamaño y presupuesto. Lógicamente, los ayuntamientos no tienen esa capacidad que otros organismos podrían hacer. ¿Y cuál es el siguiente? Diputaciones provinciales, competencias directas, alta. Zonas rurales. Obligación moral e institucional, muy alta. Capacidad de actuación, alta. Luego vendría la Xunta de Galicia, medio, rural, empleo, hostelería, alta, muy alta. Y luego el Gobierno de España. Como estamos en la Diputación, nosotros la hemos traído aquí. Y es un problema grave y está ahí. Y lo que quería decir con respecto a las enmiendas es que vamos a aceptar la del bloque, aunque lo que dice el señor Rosendo, algo de razón sí que tiene, la habéis metido ahí a casador, es cierto. Sé que vuestros partidos os obligan a poner algo para que la cosa quede más bonita, no me importa. También vamos a aceptar la del PP, que también va por el mismo ejemplo. Habíamos discutido cuando decíamos, ya lo dije antes, lo de cuántos habitantes había que hacer el estudio. Es que de 1.500 a 1.000, que eran 2, y eran de 1.007 a 1.007. Bueno, es igual, no tiene sentido. Y luego, con respecto a la moción del PSOE, a la enmienda del PSOE, no es una enmienda, es un insulto a todos nosotros, porque ya lo he dicho, es decir, traer una enmienda de sustitución es un insulto político y éticamente no debería de estar permitido, pero claro, como la ética es muy subjetiva y para unos las cosas que cuando le van bien están bien y es éticamente bien y cuando lo está mal y éticamente reprobable. Entonces, vamos a aceptar la enmienda del bloque y la del PP y esperamos que esto vaya adelante y ya sabéis que no solo venimos aquí a hablar, si hay que hacer el trabajo duro y de campo lo hacemos nosotros. Gracias. Ten a palabra polo bloque o señor Puga. Bueno, ir de bares todo brao non é un traballo duro, En fin, levadeiro, Sí, antes facía o señor Rosendo un comentario que me veo á cabeza cando falaba do acervo cultural destos espazos, da importancia que teñen os cantos de taberna que se foron perdendo, verdad? Bueno, a ver, buscar exemplos do que acontece en outros territorios do Estado, bueno, pode servir ou non, porque as diferencias son moi grandes, é dicir, Palencia, Ávila, aquí temos a mitad dos núcleos de población de todos os que hai no Estado, non? Entón, peculiaridades témolas. Xa digo, isto non é un invento que se este executando en outros sitios e que sexan pioneiros. Eu estou dicindo que no ano 2008 xa houbo unhas medidas que precisamente un dos locales que se puxo foi no Concello da Bola, recordas, Teresa, ali en Veiga? Bueno, por lo tanto, eso xa se puxo fai 20 anos en marcha aquí, non? O que pasa é que despois non seguiu.
Por lo tanto, unha vez sabido das emendas a posición que ten Democracia Orensana, un par de matices solamente a que presenta o Partido Popular. A ver, o cuarto punto no que falan do Plan Estratégico do Comercio 2025-2030, que é este, que eu tamén o teño, que miramos, tería contido dentro dunha acción que está prevista, que sería a acción 2.3, consta de 3 accións, a 2.3.1, 2.3.2 e a 2.3.3. Claro, a cuestión é que, sendo un plan a 5 anos, ten unha dotación orzamentaria, bueno, a ver, 3.600.000 euros, e hai que ter en conta que aí as outras dúas accións vanse comer a maior parte dos fondos. Sospeito eu, si é que ainda encima se chega a executar. Pero bueno, en todo caso, nos apoiamos esta emenda, non? E con respecto ao quinto punto, no que fai referencia a publicitar o convenio de Agader de turismo, de Agader con turismo, no que apoian cantinas e restaurantes no rural galego, asinado o 31 de marzo, a ver, se o presidente da Deputación pode falar de xuzgados porque é o seu, desto podo falar eu. Vale? Entón, isto é unha modificación dun que xa había, da modificación dun convenio entre a Agader e a Axencia de Turismo para financiar outros contidos. Por qué? Porque, ao fin de contas, isto que está no programa líder depende da xestión que cada un dos grupos de desenvolvemento rural fan no seu territorio. En Ourense hai 6, e entón non é que os de a Xunta forman parte do cadro financiero, por certo, moi escaso, que se reduxo a mitad nos últimos anos, dos grupos de desenvolvemento rural, e que, por o tanto, do coñecemento que eu teño sin estar agora mesmo actualizado, levo 2 anos un pouco desactualizados, estes días remataba o prazo precisamente para solicitar proxectos nos grupos de desenvolvemento rural, e entre a reducción de fondos que hai e as prioridades que establecen os propios grupos, porque eso non nos establece nin tan siquiera a Xunta, teñen autonomía, sospeito que deste tipo de bares e tabernos, por este concepto, porque van concurrencia competitiva, que van ser ou un ou ningún os que van entrar por esas vías, non? Entón, bueno, independentemente de todo eso, nos apoiamos tamén esta emenda, e en defensa da nosa direi que efectivamente xa fai moitos anos, xa en época de Fraga, se fixera un plan para que chegara a cobertura de telefonía e banda ancha ao territorio todo de Galicia. Eso seguiuse impulsando por Agader tamén no período entre o 2007 ou entre o 2005 e o 2009, e hai un plan para a chegada da banda ancha. Nos o que pedimos é que isto, para focalizalo en canto a moción que nos presenta Democracia Orensana, pois que se poña, que se efectivice con garantías, non? Nada máis. Gracias. PSOE. Hola de nuevo. Bueno, Rafa, si me podes explicar en que diferencia esa cadena de competencias da que nos falabas antes a un bar dunha farmacia, dunha gandeiría ou dun empresario do sector a castaña, porque todas son empresas privadas que están instauradas en concellos moi pequenos. E, polo tanto, non vexo a diferencia nesa cadena de competencias, por exemplo, entre un bar ou calquera destas empresas. Por outra parte, respecto ao que decíades das nosas enmendas, eu non considero para nada que sexan contradictorias ca moción de Democracia Orensana, ao revés. Eu creo que, honestamente, o que fan é complementala e que simplemente amplía as actuacións, pasando de falar solamente de bares e tabernas a falar de comercios, como decía antes tamén o compañeiro do Partido Popular, nas que tamén se inclúe, por exemplo, o que propuña antes tamén o compañeiro do Bloque de volver un pouco a esos bares que tiñan tamén outras actividades, como a actividade da tenda, que é algo que para mí, por exemplo, é moi necesario nos povos pequenos, non? Que complementaría un pouco todo o círculo. E creo que simplemente estamos añadindo e mellorando cousas que ademais o que fan é que esa moción se adecue un pouco máis ao que se está propondo ahora mesmo, por exemplo, que vos decía antes, no Congreso dos Diputados, con esa proposición de lei impulsada por Teruel Existe, que tuvo os votos a favor de prácticamente todos os grupos do Congreso, excepto os nacionalistas catalanes e vascos, tuvo voto a favor do Bloque, como decía antes, do Partido Popular, do Partido Socialista, e o que pretende precisamente convertir estos bares en negocios que entren dentro do beneficio social para poder beneficiarse de todas esas axudas non recoñecidas para as entidades de beneficio social. E tamén se adecuaría bastante máis o que están facendo outras diputacións
e outros organismos, como, por exemplo, as axudas para os bares dos povos de Zamora, que tamén que se entenda, que aí, por exemplo, están destinando 250.000 euros para que esos bares pequenos dos povos podan ser transformados tamén en pequenas tendas de primeira necesidade, e lles dan unhas axudas para todas as que sexan desde menos de 10.000 habitantes, ou, por exemplo, tamén tiña por aí Ávila, a Diputación de Ávila, que vai a dar unhas subvencións de ata 30.000 euros para apertura de bares en localidades con menos de 200 habitantes, nos que tamén se atenda a parte esa de pequena tenda, dan axudas para temas como, por exemplo, refrigeración, adaptación á lei de discapacidade, mobiliario, estanterías e tal, e honestamente non sei onde vedes esa parte de que sustitúe, cando en realidad o que fai é complementar e conseguir que unha moción que pode ter un bo fondo, inda que, por exemplo, na redacción e tal, quedou bastante escasa, pois poda chegar a moita máis xente, poda axudar a moita máis xente que boa falta fai no rural. Moitas gracias. Moitas gracias. Rosendo. Sí, gracias, presidente. Mire, me acaban de pasar o seguinte, por eso non podemos aceptar a emenda do BNG. É competencia do Goberno Central e a demostración é que crearon o Conéctase 35 a través de Ispasá para garantir a conectividade porque incumpliron a chegada da fibra óptica. Entonces, andar instando a Xunta de Galicia en isto, cando hai estos antecedentes, pois, vamos, pero como me dixo tan seguro que era a Xunta de Galicia, parece que non é tan seguro. Vamos a ver, o Plan Estratégico de Comercio, creo que para zonas rurales, pero os pequenos núcleos rurales, concellos, temos que telo en conta, porque apoiar a dotación de espazos comerciais básicos en zonas rurales de baixa poboación, que o punto e a acción 2.3.2, pois hai que aproveitalo, independentemente que teña máis ou menos presuposto, pero é o Plan Estratégico de Comercio e o Plan Estratégico que temos é que fala de comercios básicos en zonas rurais de baixa poboación. Por lo tanto, ven, como diría o meu amigo Neme, como anillo al dedo. Isto hai que aproveitalo, igual que temos que aproveitar o convenio que existe entre Agadera e Turismo de Galicia, que non sei se irá para un concello ou para dous, pero tamén temos que aproveitalo, e por eso son dous puntos que engadimos a moción dos propoñentes que é democracia ourensana. Efectivamente, Palencia, eu teño aquí as bases, incluso, señora Marina, da concesión de subvencións a ayuntamientos para equipamientos en centros socioculturales municipales de personas maiores, que tamén ten a Diputación de Palencia, que está dotado con 70.000 euros, e teño outra páxina que pon 70 bares e centros de ocio de Palencia recibirán 3.000 euros para manter os seus gastos sociales. Las ayudas provienen de la Junta de Castilla y León, que las concede a 734 pequeños pueblos de la comunidad. E tamén teño, como non, unha proposición de lei de Teruel existe, que tamén fala dese sentido. Por lo tanto, digo e repito, me sobra un minuto, para non deturpar, que me gusta moito ese, tiño obviado a esencia e o corpo da moción e iniciativa de democracia ourensana, nos engadimos estes dous puntos que veñen a complementar, non a sustituir, a complementar e ser máis ambiciosos de esa petición que eles demandan. Nada máis, moitas grazas e regalo 1 minuto 20 segundos. Moitas gracias. 26 segundos dan a vida neste momento. Nada, Rafa. Muy brevemente para terminar. Bueno, está demostrado que las mociones prácticamente no sirven para nada. El hecho es que aquí se ganó una moción por mayoría de acabar con el INORDE y el INORDE sigue totalmente vivo. Eso que se lo diga al señor Rosendo. Bien, no sirven para nada. Si queremos ayudar a este colectivo, lo ayudamos. Nosotros estamos dispuestos, si queréis, a hacer el trabajo duro. Y solamente para rematar muy rápidamente, os voy a demostrar, porque vosotros, ninguno de los que estáis aquí, sabe lo que es la soledad. Y yo lo aprendí leyendo un libro hace muchos años de supervivencia. Era un libro que traía la gente que había conseguido sobrevivir en el frío más extremo, en los desiertos más calurosos, náufragos que habían vivido las peores pesadillas que nosotros nos podamos imaginar. Y en el último capítulo me sorprendió porque yo no lo podía entender y trataba de... Hay un caso de
al acabar la Segunda Guerra Mundial en Japón, que es un archipiélago que tiene hasta 14.000 islas, resulta que había soldados que se habían olvidado o no se habían enterado de que la guerra se había terminado. Y el caso de 2 supervivientes en una de esas islas, les voy a contar solamente el final para que les sorprenda esto. Todo el mundo se había olvidado ya de 2 japoneses ocultos en la selva, hasta mayo de 1960, cuando 2 leñadores chamorros se encontraron en medio del bosque con un hombre vestido únicamente con un taparrabos. Era Minawana. Trató de escapar, pero los leñadores le capturaron y le entregaron a las autoridades. Unos días después, al ver que su compañero no regresaba, Ito salió de la selva y se entregó voluntariamente. El miedo a la soledad había podido más que su sentido del deber y su temor al trato que recibirían. Habían comido insectos, habían sobrevivido como habían podido y habían sobrevivido 15 años y 10 meses. Uno de ellos no soportó 2 días de soledad. Nosotros no sabemos lo que es. Muchas gracias. Pois moitas gracias. Bueno, como aquí eu creo que hai un parte de acordo, bueno, pois vamos a xa votación, que eu creo que xa falamos moito, non? Sí, a ver, democracia. Que a emenda do PSOE non acepta a bloque e acepta a nosa, non? A do PSOE non. Non, vale. Quedou claro. Entón votamos conjuntamente, non? Vale. Venga. Entonces vamos, primeiro temos que votar logo a emenda do PP, non? Vale. Entonces, a favor. Segunda emenda do bloque, non? Perdón. Perdón, abstención do PSOE, perdón. Ahora, emenda do BNG. Era a favor, non? Sí, claro. A ver, perdón, que xa nos perdemos un pouco. Do BNG non é competencia, ou sí. Era o da banda ancha, sí. Entonces, nada. Entonces en contra. Perdón. Bueno, despois aclaro tamén, que tiña que falar por que facemos isto. Abstención. Vale. E agora que isto, agora emenda, agora a moción que as emendas, non? A ver, a moción que a emenda, non? Entón, esta emenda está incorporada, venga. Entonces, a favor. E a abstención do PSOE. A ver, unha aclaración por que votamos en contra da emenda. Non porque non queiramos que haxa 5G, perdón, que haxa banda ancha, non? Pero cada un ten que súas competencias. Eu isto tamén yo digo mismo porque tamén como alcalde teño estas peticións todos os días e sobre todo ao principio do mandato tiña moitísimas máis peticións. Agora vais estendendo o plan de banda ancha e o plan de banda ancha efectivamente vai chegando aos sitios e xa vai habendo menos peticións. Pero a cuestión é a implantación ISES Plan teñen unha financiación fundamentalmente europea e ten a gestión do 80% o Estado e o 20% a Xunta a través da Antega. E, por lo tanto, a competencia, evidentemente, e, desde logo, a financiación fundamental que o 80% ten o Estado. Por eso creo que se debe requerir o Estado en calquera desas cuestións, non? Pero, bueno, por eso, aclarar eso. Bueno, pasamos a última das mocións para o día de hoxe. Moción do Grupo Socialista para o rexitamento dos gastos de realización das probas de avaliación de bachillerato para o acceso á Universidade de Abao no Concello de A Rúa. Vamos, ten a palabra Valentino. Gracias, presidente. Boa tarde de novo a todas e a todos. Bueno, non vou ler a moción porque a moción xa todo o mundo a ten na súa... foi recibida xa con suficiente antelación e outro día comentámola na propia comisión, pero sí que vou a explicar un pouco en que consiste esta moción para que sobre todo aqueles e aquelas que nos siguen por fora e incluso os propios medios que están por aquí que non teñen moi claro o tema, de que vai isto. O próximo día 2 empezan as probas da ABAU, de antigua ABAU, que agora é Pau, María, é certo, agora son Pau, outra vez, probas de acceso á universidade, en toda Galicia, 2, 3 e 4, 3 días nos que se celebran esas probas de acceso para os mozos e mozas de
que rematan o segundo de bacharelato e que xustamente hoxe nos medios de comunicación saliu a cantidad de mozos e mozas da provincia de Ourense que van a facer esta primeira fase, que é a de xuño, porque hai que recordar que logo ven en xullo a segunda fase das probas de ABAU para aqueles que non aprobaron todo no mes de maio. Antes era en setembro, agora pasouse a xullo. E son 1.246 alumnos e alumnas, dos cales 123 van a facer estas probas no Instituto no IES Cosme López da Rúa. Recientemente, fai un mes e pico, pois asinouse un convenio entre o Concello da Rúa e o representante, neste caso o rector, Ricardo Cao Abad, rector da Universidade da Coruña, como presidente e representante legal do Consorcio Interuniversitario de Galicia, CISUGA, que ampara as tres universidades, máis a Xunta de Galicia, que tamén está nese consorcio. Bien, que significa esta firma deste convenio? Pois implica que os concellos afectados, é dicir, os concellos que teñen institutos no marco territorial do Instituto da Rúa onde se van a celebrar estas probas, que son os de Tribes, Viana do Bolo, o Instituto da Rúa, máis os dous institutos que hai no Barco, e o Instituto de Quiroga, que mandan os seus alumnos a facer as probas ali á Rúa, van a ter que pagar, como levan pagando moitos anos atrás, desde moitos anos atrás, teñen que pagar. Antes era a Gudiña, agora xa non está a Gudiña nese listado. Antes estaba, sí. Me imagino que irán a Verín, supoño. Non, a Verín non, que virán a Ourense. Antes estaba. Bueno, van os alumnos da Gudiña, claro, evidentemente, pero eu nomeei os institutos, claro, evidentemente, sí, os concellos afectados son moitísimos máis. Entón, todos eses alumnos que van a facer estas probas ali á Rúa, os concellos que están afectados, pagamos religiosamente unha cantidad en función do número de alumnos que mandamos ou que están censados nos nosos concellos e que van a facer as probas neste caso ao Instituto da Rúa. Hasta o ano pasado eran 11.137,40 euros o que supoñía o convenio, que se pagaba religiosamente prorrateando entre todos os institutos. Desde o ano pasado, este ano, o convenio que mandaron son 21.875 euros, creo recordar. Esta anomalía, porque isto non é máis que unha anomalía, é dicir, o resto dos concellos de Galicia non teñen que firmar ningún convenio nin coas universidades, nin con CIUGA, nin con CISUGA, para que os seus alumnos vayan a facer esas probas. Esta anomalía en Galicia afectanos a tres zonas. Afecta a C, a zona de C, a zona de Viveiro e a zona da Rúa. Entón, bueno, pois levamos pagando, eu teño aquí un listado desde o ano 2013, hasta o ano pasado, 134.000 euros. Así dito así, parece... e é unha cantidad moi importante. Eu repito, isto é unha anomalía moi grande, é unha injusticia que se está cometendo cos territorios máis alonxados das capitales, pero claro, evidentemente, nos temos que seguir firmando ese convenio mentres alguén, probablemente desde a Xunta de Galicia, dice que hasta aquí chegamos, para evitar que os nosos alumnos e alumnas teñan que desplazarse durante eses 3 días, porque hai que recordar que a maior parte dos alumnos teñen que asistir os 3 días ás probas, porque cada día teñen distintas asignaturas das que examinarse, e, pois, imaginade o que significaría por os alumnos da LADE, pois, vindo desde a zona de Viana ou vindo desde a zona da Veiga, de Carballeda, de Valdeorras, etc., con seus papás ou con quen sea, vindo os 3 días aquí a Ourense a examinarse ou quedándose aquí nun hotel, en fin, o gasto que suporía. Isto, repito, é unha anomalía. Pero aparte, estes alumnos, aparte de que os concellos estemos pagando esta cantidad, os alumnos teñen que matricularse igual e pagar os 63,67 euros que costan as
vale, decir que é a tasa, é o coste da tasa. Entonces, bueno, eu non sei se a parte a maiores, a Ciuga e a Cisuga, a parte do que recaudan dos concellos, pois tamén lle suman, supoño que sí, eses 63,67 euros por alumno, e ao final, pois, o que estamos é pois, o de sempre. Cuanto máis desfavorecidos, pois peor, non? Entón, leo as propostas de acordo, tampouco vimos aquí a Diputación, xa viron todos que non vimos a pedir diñeiro, senón vimos a pedir o amparo da Diputación neste caso. Primeiro, requerir a Ciuga a retirada inmediata de todos os gastos incluídos nos convenios asignados cos concellos para a celebración. Aí puñamos a Sabau, hai que cambiar o de Abau por Pau, por consideralos injustificados e discriminatorios entre territorios de Galicia. Segundo, instar a Deputación Provincial de Ourense a que actúe como mediadora entre os concellos afectados e a Administración Autonómica para buscar solucións conxuntas que garantan a continuidade das actuais sedes de celebración das probas de acceso á universidade sin sobrecargar económicamente os mesmos. E terceiro, manifestar o apoio institucional da Deputación de Ourense aos concellos do Oriente Ourensán na súa posición contraria a estes custos, recoñecendo o seu esforzo en favor da educación pública e accesible para toda a poboación da comarca da provincia. En esta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Vamos, turno de palabra, democracia. Señor Aurentino, señor Aurentino, qué pena que esta moción venga al final, porque yo mentalmente ya no estoy en condiciones, pero tienen ustedes toda la razón. Al menos yo cuando usted contó el problema, que no lo conocía, me sentí indignado, y cuando tienen razón, tienen razón. Y es otro caso más de discriminación, de cómo nos están tratando, de que luego venden la moto de hay que potenciar y ayudar a la España vaciada, leches. Entonces siento que venga a estas horas en que no estoy en mi mejor momento mental. Muchas gracias. Gracias. Bénega. Bueno, a verdade é que o que quedou perfectamente trasladado isto por parte do voceiro do Partido Socialista. Eu sí que sabía que acontecía isto, pero non tiña clara magnitude. Outro día, cando falei con María, que a alcaldesa da BOE, me trasladou que este ano eran 21.000 euros. E que despois o tema do pago entre concellos, pois a veces é complicado, porque non todos... O barco constame que sí que paga, pero outros, ao mellor, non son tan espléndidos na liquidación e acaba asumindo o concello que asina, que neste caso a BOA, non? Que non lle fai especial gracia o tema. Evidentemente, sería unha barbaridade facer desplazar, xa non incluso polos custes, sino pola sensibilidade neses momentos que os propios rapaces e rapazas están pois xa nunha situación de tensión, non? Porque a verdade é que eu estou da pau que o que eu vivirei o ano que ven con meu fillo e bueno, xa no noso momento a selectividade era tremendo, pero que agora isto das notas que se exixen para según que carreiras é unha barbaridade, vamos, é casi inalcanzable. Entón, non ten ningún sentido, eu creo que concordamos todos que non ten ningún sentido que se faga pagar a uns concellos por esa discriminación física de onde están situados e, home, a solución está doada, neste caso a Xunta de Galiza, que ten as competencias plenas en educación, e tampouco parece que para a Xunta vaya a ser un problema asumir 63.000 euros que o dos tres concellos neste caso implicados, non as tres zonas onde se dá esta situación. Por lo tanto, o noso apoio é absoluto e eu creo que é unha reclamación máis que xusta, pouco máis que engadir. Pois moitas gracias. Creo que estamos de acordo canto máis menos argumentemos que aquí creo que estamos todos. César. Moi ben, moitas grazas, señor presidente, bo día, señores e señores deputados. Sí, estamos basicamente todos de acordo, simplemente, ademais, apuntaba Bernardo unha cuestión tamén importante, que ao final quen asume a responsabilidade última e a carga financiera é realmente o Concello que asina o convenio. Despois podese repartir entre concellos, pero veremos a vontade de cada quen a hora de pagar ou non, que quen asume e quen ten o compromiso que a Ciuga é o Concello que asina. Simplemente sinalar, evidentemente nos vamos a votar a favor tamén, porque entendemos que isto é unha cuestión a corrixir,
simplemente poñer en riba da mesa tamén que eso, bueno, cando se asinan estes convenios entre Concello e Ciuga, que é un organismo independente, no convenio, vostedes estou seguro de que o viron tamén, aparece relacionado a que obedecen eses gastos, que son uns costes de mantemento, o sea, exactamente, costes de aloxamento, de manutención e de desplazamento dos 11 membros dos tribunais e personal administrativo e demais que fai as probas. Eu tamén son dos que pensa que creo que os concellos ao mellor non teñen que asumir esa carga e hai que buscar outras maneiras de liberalos. Por lo tanto, xa digo, nosa Deputación está disposta a colaborar, a mediar e a trasladar tamén esta posición a donde sexa necesario e buscar corrixir o que todos coincidimos que é unha eiva que se debe corrixir. Moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Nada, simplemente apuntalar todo o que aquí se dixo. A Xunta de Galicia transfire ás universidades 500 millóns de euros. Quero dicir que 64.000 euros que máis ou menos vai a costar isto ás tres territorios extremos, a Rúa, a C e a Viveiro, pois, vamos. Sí que é verdad, Bernardo, que hai concellos que oso comento a alcaldesa que algún ainda tendo 2 ou 3 ou 5 alumnos, pois é remolón a hora de pagar esa pequena cantidade. E nada máis con respecto aos custes, é verdad, aquí está o desglose que nos mandan, pero na cidade tamén, os tribunales que vai haber nas cidades, nas 7 cidades, ou nos 7 campus onde se celebran o resto das probas, tamén vai haber que pagar dietas. Por lo tanto, nunos sí e noutros non. Marchou o alcalde do aquí de Ourense, pero me imagino que aquí o Concello non paga absolutamente nada porque se celebren as probas na cidade. E nada máis, moitas gracias. E agradecer a todos o apoio porque eu creo que é de xusticia. Gracias. Ben, democracia. Como tienes toda la razón y además estamos indignados, yo propongo, aparte de ir a lo de Madrid por lo del tren, y pago los cafés, podemos ir a Santiago, que también pago los cafés. Pero a protestar, a lo que quieras. Gracias. Nega, ya non sei. Bernardo, estamos ya tan despistados un pouco. No, pola nosa banda xa está aclarado da primeira volta, vamos. Vale. Está claro, non hai máis. Vale, perfecto, moitas gracias. E non, César, tampouco. Vale. Algúnha cousa de turno de peche? Non. Vale, pois entonces votamos. Vale. A favor? Vale, aprobada por unanimidade. Bueno, pois vamos rematar. Vamos a ver, asuntos de urxencia non hai. E vou a dar contestación ás preguntas que teño e algún rogo. Bueno, todo elo teño algunhas que bastante desarrolladas, entonces ya mandaremos por escrito, fago un resumen efectivamente aquí para que teñan o sentido da contestación e despois pois se chega por escrito toda porque en algún caso é extensa. Empezamos por as por orden que teño aquí, eu non teño, tamén dame igual. Empezamos por do PSOE, concretamente esta que é doña Elvira Lama, que fai unha serie de preguntas respecto ás taquillas intelixentes. Se quere... Gracias, presidente. Hai 3 meses que se instalaron en Xinzo, que supoño que noutros concellos da provincia, unhas taquillas intelixentes como espacios destinados ao comercio rural de Ourense nas comarcas de Allariz, Maceda, A Limia, Baixa Limia e Carballiño, no marco do proxecto CROW Digital, Verde Social, executado con cargo ao Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea Next Generation. Pasado este tempo, non se ten levado a cabo ningunha acción positiva a prol do comercio do rural agás eses armarios taquillas sin aparente utilidade. Na mentras, a modo de exemplo, non se ten posto en marcha ningún plan formativo ou xornadas informativas sobre os beneficios que este instrumento pode aportar para os comerciantes, os compradores e usuarios. As preguntas, señor presidente, son as seguintes. Qual é o horizonte deste proxecto e para canto tempo está deseñado? Que número de comercios poden utilizalo? Cando está previsto que se poñan a funcionar? Segunda, que tipo de formación van a recibir os comercios do rural para a posta en marcha deste servicio?
Terceira, van a promover algún tipo de campaña de divulgación entre a poboación das comarcas concernidas. Como está deseñada esta campaña, se o está, e a quen foi adxudicada, a que empresa. Unha número 4, que qual foi o importe da subvención recibida por esta Diputación no marco do demandito proxecto CROU Digital Verde Social para cada unha das comarcas, qual foi o importe final ou qual é o importe final que se vai a destinar a cada unha das comarcas tanto para a instalación da infraestructura como para as campañas de información e divulgación. Esta é a primeira. Pois moi ben, bueno, insisto, hai un informe bastante amplio que lle faremos chegar e non nos vamos a cansar. Aquí a idea, resumidamente, a primeira fase da implantación que tiña data de realización prevista po primeiro semestre deste ano 2025. Bueno, os afectados son Allariz, Bande, Carballiño e Xinzo. Houve algún retraso, fundamentalmente aí se enumera, porque algún dos concellos cambiou a ubicación prevista inicialmente e ese cambio de ubicación primeiro retrasou e segundo, en algún caso, bueno, pues incluso dificultou a súa implantación. E no terceiro trimestre deste ano podería incluso adiantarse a planificación, poderase en funcionamento o aplicativo que integra as taquillas de Maker Plus, que permitirá a todas as comarcas detallistas, así como que consideren realizar vendas online e entregar os pedidos a través das taquillas, permitindo acceso aos mesmos nas 24 horas do día. Está nese terceiro trimestre, evidentemente, están previsto manter encontros a través das asociacións de comerciantes e concellos para poñer en conocimiento e a disposición dos comerciantes esta ferramenta. Terceiro trimestre, estas taquillas poderán ser empregadas por todos aqueles comerciantes locais nos que se lle expoñerá o sistema de compra e depósito e darse de alta como tal. En principio non hai un número limitado de comerciantes, vale? E por último, os datos económicos non están desagregados por comarcas. Siguiente pregunta é a relativa á Casa Museo de Antón Tobar. Bueno, no pleno do 29 de novembro do 24, esta deputada do Grupo Provincial Socialista preguntaba sobre ese expediente da Casa de Antón Tobar, sabendo que, con posterioridade, porque así o confirmou vostede, presidente, mantivo unha xuntanza cos herdeiros aos que lle manifestou a disponibilidade da Diputación para interesarse e facerse cargo da demandita casa a fin de convertela en residencia literaria e museo. Aquela pregunta en sesión plenaria incluía unha solicitude e era a demanda de unha copia do informe de urbanismo redactado, que sabemos que existe, sobre o estado da casa familiar de Antón Tobar e a súa idoneidade para convertela en ese museo ou residencia literaria. Reiteramos, ten pensado o señor presidente Luís Menor e o grupo de goberno facerse cargo desa casa e crear ese museo no lugar da Pereira? En caso afirmativo, teñen pensado facelo a través de que fórmula? Adquisición directa ou convenio con algunha das consellerías da Xunta de Galicia? E terceiro, cales son os termos que a Diputación, os tempos que a Diputación de Ourense manexa para facer o mencionado museo e residencia? Bueno, efectivamente, mantivemos un encontro con a familia, con parte da familia, porque aí hai varios herdeiros e hai unha parte da casa que pertence a unha rama da familia e outra parte que pertence a outra. Efectivamente, hai unha parte desa familia que ten que titular da casa, dunha parte da casa, perdón por a redundancia, e además acceso a un patio e demais, que non quere saber nada deste proxecto. E máis, non autoriza o proxecto. Entonces, eso é unha dificultade que, efectivamente, primeiro nos habían dito xa a parte que sí quería, que tiñamos que falar, nos lle trasladamos, e esa parte non quere absolutamente nada que ver e non está involucrado no proxecto, co cual, evidentemente, pois tendo unha parte da casa que non se pode utilizar e además que ten dereito a acceso a zonas comuns como a patio interior, eso todo que dificultaría e que non quere que se use públicamente, pois nestes momentos estamos nese punto. É dicir, non temos un acordo referido, fundamentado, porque non hai, por unha parte da familia non quere ese acceso. Concretamente, temos que ir a Madrid. Que nos han chegado a copia do informe. Sí, está aí que o informe, xa lle faremos chegar toda a documentación que hai aquí sin ningún problema. De acordo? Bueno, por parte do PSOE non teño ninguna máis. Despois teño aquí a ver, vamos a empezar do bloque. Teño unha pregunta, non? Cales son, bueno, pagan ustedes.
Sí, temos dúas, porque despois a miña compañeira María ten outra que nos surdiu onte a última hora. As que presentamos por escrito, a pregunta concreta é se se ten avanzado nos horarios do punto limpo do Carballiño co fin de facelos máis accesibles e aceitados para a veciñanza, daquilo que xa falaramos en outra ocasión. Bueno, como comentamos xa sobre este punto, evidentemente co personal que temos ahora mesmo non podemos dar un maior servicio aí. Entonces o que se está traballando nun programa, bueno, saben que no recollida de lixos houve moitísimos cambios, e bueno, creo que as cousas van razonablemente ben, o número de concellos a que se aderen é cada vez maior, e por lo tanto eu creo que eso é un punto importante, non? Pero concretamente no que se refiere ao tema da recollida ou atención ao punto limpo, bueno, pois o que se opta efectivamente neste plan é por externalizar este servicio, pero cuidado, externalizarlo con empresas de economía social, non con ninguna empresa, para poder rescatar parte deste personal, bueno, para poder prestar un maior servicio, un servicio máis amplio, evidentemente moito máis amplio, e ao mesmo tempo pois este persoal que está aquí reforzar o servicio de recollida de lixo. Vale? É dicir, en definitiva, o que aspiramos é a que os puntos limpos teñan un servicio máis amplio con estas empresas cas que se está contactando, para que nos fagan aportacións dos seus modelos de xestión e logo se integren nesta licitación que se faga, evidentemente, e por outra parte, pois efectivamente con este personal reforzar todo o que é o servicio de recollida de lixo que se verá beneficiada. Isto é o que temos directamente. O horizonte temporal non... Non sei, non temos agora mesmo, non? Agora mesmo non temos... Proceso. Sí. No pliego. Vale. Ben, e despois ten un rogo... Un rogo, sí. Bueno, o de Nature, bueno. Sí, a ver, tendo en conta o contido do pleno de hoxe, non, que foi moi interesante, sobre todo o que ten que ver co desenvolvemento rural e a situación da provincia, pois isto redunda, non? O rogo que facemos é que, tendo en conta o recente peche da empresa Naturgy en Celanova, para a atención ao público, non só de Celanova, sino tamén de toda a Baixa Limia, o rogo concreto é pedir que a Diputación inste á empresa a manter os servicios de atención presencial na vila e reabrir a oficina física de atención ao público en Celanova. Xa sabemos que aí había unha xestión tamén externalizada por parte da empresa, pero a xente dalle igual, a xente que quere ter cerca a posibilidade de poder presencialmente ir ali a facer as queixas ou as tramitacións que sexa conveniente. E xa non digamos a xente da Baixa Limia que ainda encima ten que ter ali 2 encoros dos cales está beneficiando económicamente a empresa, non? Perfecto, pois recollemos este rogo, evidentemente o trasladaremos como mellora do servicio aos veciños dentro do que é unha empresa privada e as facultades que temos sobre ela, non? Pero bueno, sí, efectivamente, pues todo o que podía redundar no mellor servicio aos veciños lo trasladamos. Gracias. Unha cousa máis? E unha pregunta que non está pasada por escrito e que a remitiremos. Vou a intentar resumir porque o contexto é un pouco longo. E é sobre a Escola Obradoiro Escola da Diputación que creou Manuel Brañas no 82 e que se dedicou sobre todo á reconstrucción dos instrumentos que aparecen no Pórtico do Paraíso, non dos 24 anciáns que aparecen nesta obra, aparecen tocando instrumentos medievais tales como violas, ovais, frautas, salteiros e incluso un elemento importante que é o organistrum. Ademais destas actividades formativas, este obradoiro tamén se dedicou á construcción de zanfonas medievais, así como a construcción de gaitas, requintas, pitos galego e chirimías. Pero desde a xubilación de Manuel Brañas, este obradoiro paralizou a súa actividade e realmente non sabemos absolutamente nada de como está na actualidade. As preguntas son as seguintes. Vais a voltar a convocar o obradoiro Escola de Instrumentos Musicais Tradicionais da Diputación? Primeira pregunta. Segunda pregunta, hai un espacio novo para a súa realización? E por último, a derradeira pregunta deste apartado, o material desta escola obradoiro está localizado e debidamente almacenado?
Bueno, eu sei que non está abandonado ahora mesmo. Teño algunha información que non teño perfectamente clara, vou recabar a información e lle contestamos por escrito. Pero Vale, non está abandonado. Pasámola por escrito e nos contesta. Sí. Vale. Agradecelle. Tamén lle pido outra cousa. Vamos a ver, eu pido máis que nada dos traballadores da Diputación. As preguntas que fagan procuren, son 24 horas, pero que non se pode fazer todas o viernes anterior ao jueves anterior ás 12 a 1 da tarde, non? Porque se presentan varias preguntas o viernes con menos de 24 horas, nos podíamos non contestalas. Intentamos fazer ese esforzo, pero tamén nos parte xusto que non se fagan todas esa hora, vale? Sí, somos conscientes de eso, Digo por os traballadores que oye, aos que lle pedimos ese esforzo, creo que se poden contestar. Disculpas aos traballadores. No, tranquilo, simplemente é un comentario que creo que un rogo tamén que faguemos nós desde a presidencia. Vale. Bueno, a última cousa que me queda é por lo menos por escrito, é un rogo ao pleno que tamén nos fai Democracia Orensana sobre, bueno, explican ustedes mellor, porque son os que fan o rogo, así que Esperaba que lo leyera usted, pero bueno, no me importa. No, si quiere leo. Nada, se pide que se corrijan, ya sea en la página web o en otros medios de comunicación, que el verdadero fundador de la banda de gaitas de la Diputación y de la Escuela de Gaitas es precisamente Manuel Brañas. Entonces, como la persona que no sé si se lo ha puesto él adrede o lo que sea, pues va vendiendo la moto de que él fue el fundador, pues no es verdad. Porque ya en 1982 ya existía y este señor todavía estaba en Barcelona o en Cataluña allí, él. Bueno, nada más, muchas gracias, es un ruego. Tamén efectivamente presentaron con pouco tempo e entonces nós o que fixemos é un informe, que a verdade é que é un informe extenso con unha cantidad de datas, no que lle damos contestación, vale, dámoslle contestación por escrito, vale, pero agora me acaban de pasar agora mismo e por lo tanto lle damos contestación escrita, vale? Veña, non hai ninguna cousa máis? Non, venga, pois boas tardes a todos e moitas gracias.